Moi bo día a todos e a todas. Vamos a comenzar a sesión do pleno desta Diputación preordinario mensual, fixado po día da data, e sen máis, pois, estando debidamente constituído, vamos a desenvolver o orden do día. Como é habitual, no primeiro dos puntos da mesma, do orde do día, está a aprobación da ata da sesión anterior, correspondiente á ordinaria do 26 de setembro do 25, que lle foi remitida a todos e que se non hai ningunha novidade, pois, ou ningunha alegación, a damos por aprobada. Entendo que non hai ningunha alegación e, por lo tanto, queda aprobada, entendo que por unanimidade. No segundo punto do orden do día, temos a aprobación da modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa pola prestación dos servicios de xestión, inspección e recadación pola Diputación Provincial de Ourense. Ten a palabra para a súa exposición Marta Novo, vicepresidenta. Ola, bo día a todos e a todas. Pois isto trátase de modificar para adaptar, non, a seguridade, darlle maior seguridade xurídica, adaptar a nosa ordenanza á lei xeral tributaria. Non se modifica ningunha cuantía, siguen sendo os mesmos a mesma parte económica, pero sí que se modifica para adaptala xurídicamente á lei xeral tributaria. Así que, se tedes algunha dúbida, pois a comentamos. Moi ben. Turno de intervencións para os grupos. Democracia non, BNG non, PSOE non. Bueno, pois entonces, a vista de que non hai debate, procedemos á votación da mesma. A favor? Moi ben. Queda aprobada por unanimidade. O punto 3 é a delegación na Deputación Provincial do exercicio das competencias de xestión, liquidación e recadación en voluntaria e en executiva e revisión dos actos de tributos e outros ingresos de dereito público do Concello de Cortegada. Igualmente ten a palabra Marta Novo. Pois isto, igual que con outros, se fixo anteriormente con outros concellos, trátase de aceptar a delegación voluntaria e involuntaria en executiva da recaudación de distintos impostos, tasas e cánones, neste caso o imposto de bens inmobles, o de tracción mecánica, actividades económicas e as tasas do suministro da auga, sumidoiros, entrada de vehículos e o canon da auga do Concello de Cortegada. Turno de intervención grupos. Democracia non. Non. Vale. Pois entonces votamos tamén a favor da aceptación e queda aprobada por unanimidade. Bueno, no punto 4 é o expediente de modificación número 1/2025 do orzamento do Consorcio Provincial de Ourense para a prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento integrado no orzamento xeral da Diputación Provincial de Ourense. Ten a palabra para a exposición do mismo Plácido Álvarez. Gracias, presidente, pois non se moviu. Moi ben. Bo día, señores diputados, señoras diputadas, medios de comunicación e demais persoas que nos acompañan neste pleno. E vanme a permitir que antes de decir nada con respecto ao asunto, en nome propio e do meu grupo, deixe constancia expresa do noso recoñecemento, por suposto agradecemento, aos efectivos dos 4 parques de bombeiros do Consorcio Provincial, do Parque de Bombeiros de San Cibrao e tamén da Mancomunidade de Celanova, que incluso facendo voluntariado, e insisto, facendo voluntariado moitos días, fixeron un especial traballo durante os graves incendios que sufrimos o pasado verán na maioría da nosa provincia, desgraciadamente. Tamén o noso agradecemento aos parques de bombeiros da Coruña, Lugo e Pontevedra, que, como non, aos das outras provincias do resto de España, que non vou alargarme aquí demasiado e non paso a detallalos. Repito, moitas gracias a todos e, por suposto, non quero olvidarme do xerente do Consorcio Provincial, do jefe de sección de emerxencias desta Diputación, polo seu esforzo e polas moitas horas de dedicación que, sin nada a cambio, repito, sin nada a cambio, lle dedicaron a vaga de lumes que tuvemos que padecer no pasado verán. Así me consta e así o teño que decir. E dito isto,
dado que este expediente xa foi aprobado por unanimidade no pleno do Consorcio pasado 10 de outubro, como vostedes saben, e dictaminado tamén pola Comisión Informativa de Facenda desta Diputación, serei moi breve e tan solo uns breves apuntes para a información de todas aquelas persoas que están seguindo este pleno e tamén daqueles diputados e diputadas que por algunha razón non tuveran tempo de mirar a documentación. E así, pois, enterámonos todos. Xa vexo que hai algunha sonrisa que pode que acertara eu no tema. Eu tamén o fago, tampouco se sintan mal. Trátase do primeiro expediente de modificación de créditos do presente exercicio por un importe de 505.000 euros e vai destinado a dar resposta no posible, repito, no posible, as propostas que nos fixo chegar o xerente do consorcio, o xefe de sección de emerxencias desta Diputación e, por suposto, escoitados tamén os efectivos dos 4 parques do consorcio. En atención a todas esas propostas, e repito, na medida do posible, suplementase a partida para pago de horas extraordinarias aos traballadores do consorcio por importe de 150.000 euros, consecuencia do que xa dixen dos incendios do pasado verán, e habilitanse créditos extraordinarios por importe de 355.000 euros para dotar as seguintes partidas. Espero non cansarlos, xa digo, vou a ser breve, pero considero que é bon informar a que se dedican os fondos do consorcio. E un primeiro capítulo de investimentos é destinado a edificios e outras construcións por importe de 136.000 euros co seguinte detalle. O cambio da cuberta do Parque de Valdeorras por 120.000 euros, partida importante, pero, debido á entrada de filtracións de auga por defectos estruturais na construción do edificio, en reiteradas ocasións actuouse facendo pequenos arranxos que non resolveron o problema. Faise preciso ese investimento e canto antes. Reducción de zoas ou espazos verdes nos 4 parques, 10.000 euros. E isto por qué? Pois simplemente que, dado que o persoal dos parques entenden que dentro das súas tarefas non está a limpeza e mantemento da contorna dos parques, así é, estas zoas énchese de maleza para o cal estímase conveniente eliminalos definitivamente. Perdóname a expresión, perdí no meu pueblo, morto can acabou a rabia, pero que non lle encontramos outra solución. Creación dunha nova dependencia de uso almacén para a centralización de EPIs e vestuario de persoal activo, 6.000 euros, unha partida pequena, pero entendemos que é suficiente para o seguinte, dado a incorporación do persoal da Bolsa, que, como ustedes saben, se resolveu recentemente, e a previsión e incorporación de novos efectivos que está en marcha, faise necesario ter a disposición un almacén para ter o vestuario de reposición e outras cousas. Con respecto a maquinaria, instalacións técnicas e utillaxe, unha partida importante, 176.000 euros, que a seguinte distribución. Utillaxe de distinto uso nas sedes dos 4 parques, 20.000 euros. Material de loita contra a velutina, 12.000 euros. E unha partida tamén moi importante de equipos varios de uso de intervención por importe de 144.000 euros, tales como a adquisición de equipos polo final da súa vida útil, e cito algúns, coxíns de alta e baixa presión, botellas de aire, cámaras de visión térmica, lanzas específicas, ventiladores autónomos, espaldeiras de equipos de respiración, etc. E todo isto faise necesario licitar o antes posible, eu diría que a máxima urxencia, para cubrir necesidades do servicio e prestalo axeitadamente, que deso se trata. Habilítase tamén crédito para mobiliario, 8.000 euros. E isto por qué? Porque debido á previsión dos 17 novos bombeiros, que, como saben, así se acordou nas negociacións cos representantes sindicais durante moitísimo tempo, pero ao final houve fumata blanca, pois digo que, debido á previsión dos 17 novos bombeiros, o consorcio ten que dotar os parques de mobiliario como taquillas, cama, menaxe, etc., para poder albergalos. E, por último, algo que eu considero moi importante e sobre todo, o que eu considero non ten maior relevancia, senón os efectivos e os directivos do consorcio, tanto o xerente como o xefe de sección de emerxencias desta casa, que é un programa informático de xestión de emerxencias por importe de 35.000 euros coas correspondentes licencias para todo o personal adscrito ao consorcio. E a necesidade principal da incorporación desta ferramenta informática ben dada
e isto é importante pola subrogación do personal, como vostedes saben. O consorcio pasa a xestionar a cerca de 100 traballadores, o cal fai indispensable a coordinación dos mesmos, así como dos partes de traballo das averías, taxas por intervención, solicitudes, permisos, etc. Este programa fará posible esta coordinación e facilitará enormemente a interacción entre o persoal e a propia administración do consorcio. Para a posta en funcionamento da citada ferramenta se ten previsto a incorporación dos correspondentes equipos informáticos e isto faremos ca maior celeridade posible. E nada máis, moitas gracias pola súa atención. Moitas gracias. Vamos, seguimos co turno de intervencións. Democracia, renuncia, bloque. Sí. Ola, moi bo día a todas e a todos. Bueno, pois sí, o noso grupo provincial non vai ser obstáculo para que estas melloras que se necesitan nos parques non se produzan. Algunhas das cuestións que tiña que preguntar xa me respondeu na súa intervención, pero unha cuestión previa a todo eso, no informe que se emite desde intervención, deixa claro de que todo isto ten que ser con cargo a esta anualidade para evitar ter problemas despois do incumplimento do plan económico financiero. Supoño que esas contas que se votaron é que se pode facer perfectamente o gasto nesta anualidade. Despois, isto tamén é que como nos incitou nos examina de se nos limos ou non nos limos o expediente, pois entón agora iba a ser máis rápido, agora teño que pararme un pouquiño máis para que se vexa que o limos, non? Nestes dous últimos anos, claro, como houve todo o proceso de integración dos parques na propia Diputación, eu imagino que todo isto parte do que xa no ano 2023, no mes de febreiro, estaba previsto, había un plan xa de investimentos, eu por o que interpreto do custe do que ali se propuña, que eran 45.000 e pico euros, e agora van 144, é porque hai máis investimentos incluso cos que están previstos, entre os cales perfectamente decía algúns deles, o das cámaras térmicas, os coxíns, non sei se estaban incluídos os detectores de gases e os tapafugas, estos tamén están incluído todo eso. Vale, pois nada, aclarado. Despois, simplemente, tamén unha observación, naquela altura do 2023, tamén xa se plantexaron da reducción dos espazos e zonas verdes estas, basicamente por o que vostede decía antes, non? Por o que vin eu en aquel informe, basicamente, ou fundamentalmente, eran en dous parques, ainda que había algunha actuación máis, un no Parque de Valdeorras e outro, creo recordar, que era o do Carballiño, onde había máis espazos verdes. Nada, bueno, eliminar espazos verdes nunca é bo, non? Nunca é bo. En todo caso, cando se fagan esas eliminacións desas zonas verdes, que teñan en conta que houve por parte da xente do consorcio que estiveron plantando algunhas froiteiras, non vayamos ser que chimpemos as froiteiras e que se nos vayan a cabrear, non? Entón, bueno, pois nada, simplemente que estamos de acordo con isto e que votaremos a favor. Perfecto, moitas gracias. Moitas gracias. Soe non. Vale, algunha cuestión? Nada máis. Vale. Pois entonces logo procedemos a votar. Venga, a favor. Vale, queda aprobado por unanimidade. Bueno, pasamos ao punto seguinte, que é a aprobación do expediente número 1025 de modificación de créditos consistente na concesión de suplemento de créditos e da modificación do anexo 4 das bases de execución do orzamento vixente con cargo a maiores ingresos recadados. De acordo. Ten a palabra Marta Novoa. Bo día de novo a todos e a todas. Bueno, pois hoxe traemos esta aprobación do Pleno a modificación de crédito correspondente a este mes de outubro por un montante de 6.249.377 euros, que non é a modificación que nos gustaría traerose aquí. A modificación que nos gustaría traerose aquí sería a modificación podendo utilizar pois a maior parte do crédito que ten nas arcas a Deputación agora mesmo, que é alrededor de 23 millóns de euros a raíz da liquidación do ano 23
e da maior entrega, da maior recaudación por as entregas á conta que foron actualizadas polo Goberno. Non o podemos traer porque, como saben todos vostedes, pois temos un plan económico financiero en vigor, aprobado por unha consecuencia a raíz dunha causa fundamental que é pois non ter que o Goberno do Estado non teña aprobadas as inversións financieramente sostibles e entón pois todo o que se gastou, digamos, no ano 24, pois foi a parar á regla de gasto, a contabilizar para a regla de gasto. Polo tanto, traemos unha modificación de crédito de 6,2 millóns de euros, que é unha modificación prudente, que creemos que non vai a poñer en risco pois a estabilidade económica que por outro lado temos nesta Deputación, que só incumplimos a regla de gasto, temos estabilidade presupuestaria, non temos débeda e non podemos utilizar, como todos saben, pois os aforros que temos, nin na Deputación, nin en todos os concellos de España, non? Porque hai un goberno que non permite gastar por encima dun 3% dun 3,2% do que se gastou do teito do gasto do ano anterior. Polo tanto, pois con isto temos que xogar. O que fixemos? A realidade é que incumplimos ese plan económico financiero que tuvemos que traer este pleno a aprobalo, porque sí, porque nese plan económico financiero decíamos que non incorporaríamos máis extra do que incorporamos, diñeiro extra, non? Ben sexa de remanente de tesorería ou a cargo, como neste caso, por maiores ingresos, e que podemos poñer en risco, e así o din os informes de intervención, pois a estabilidade presupuestaria do ano que ven, porque está claro que esta modificación que incorporamos agora non se vai a dar executado no ano 25 e vai a ter que pasar toda para o ano 26. Entón, cando teremos que dar conta desta modificación será o próximo ano, non? Está claro que este ano non vai a contar porque non vai a chegar a executarse. Entón, é unha modificación prudente que se fixou con uns criterios fundamentalmente para poder axudar aos concellos que, como todos saben, neste verano pois sufriron un importante problema a causa dos incendios e o criterio que se utilizou e o que máis pesou para adxudicar os cartos por concello pois foron a superficie queimada por concello e por esos concellos que máis hectáreas ardidas tuveron pois levan eses 100.000 euros. Despois se trata de axudar a todos os concellos da provincia porque todos temos problemas económicos e é obvio, non? Porque ao final de ano todos temos pois necesitamos cartos, non, para facer as nosas obras ou os nosos gastos. E por eso esta Deputación de forma responsable pois pon en distribución estes 6,2 millóns de euros que basicamente se distribúen en dous capítulos, en capítulo 4 non, para transferencias corrente para amortización da débeda para o Concello dos Blancos e para as expropiacións provinciais, eses 60.000 euros, e despois a maior parte en cooperación no capítulo de transferencias de capital para cooperación con concellos, que son eses 5,7 millóns de euros, aproveitando tamén para meter aquí a cofinanciación para moitos concellos que tiñan pendiente para poder invertir en residencias. Se fai tamén unha modificación que non é cuantitativa, senón cualitativa para o Concello de Ourense, que é unha modificación para incluir ese plan de obras por 140.000 euros, que non vai nestes 6,2 millóns de euros, solamente unha modificación para, digamos, definir ese título de plan de obras. E o que lles decía, creo que é unha modificación prudente, responsable, que unha vez máis non se pon de manifesto que a Deputación colabora con quen máis non necesita, este caso cos concellos que sufriron incendios. Todos sabemos que a Xunta de Galicia pois xa pagou as vivendas que arderon, moitas delas están en tramitación, pero xa pagou moitas delas. Estes días nos están chegando os concellos a aprobación dos convenios que todos pasamos, todos os concellos que tuvemos incendios pasamos un convenio e están sendo aprobados estes días e todos seguimos agardando que o Goberno do Estado pois axude, porque todavía non aprobou ningunha sola medida en relación cos incendios, cos concellos que sufriron incendios neste verán. Pasaron xa uns cuantos meses, tempo tuveron, e de momento non hai nada aprobado. Polo tanto, eu creo que a Deputación de Ourense unha vez máis está ao lado dos concellos de que non necesita. Aproveito unha vez máis para reclamar dende aquí que o Goberno do Estado exima
as inversións financieramente sostibles da regla de gasto, xa que non quere eliminar a regla de gasto, que sospeitamos que non vai a ser, que non van a cambiar as reglas fiscais, pero por o menos que pois poña esta exención que estivo en vigor desde o ano 2014, que en 2024, cando activou as reglas fiscais, non a puso. Faríanos un gran favor, porque a Deputación podería poñer a disposición dos concellos eses 16 millóns que quedan aproximadamente para, pois, aínda que non se sean todos unha boa parte, para poder colaborar cos concellos, que como seguramente todos coincidirán conmigo, os concellos ou con nós os concellos o necesitan, así que eu agardo que voten a favor esta modificación de crédito, que é prudente, responsable e que só busca un fin, que é axudar os concellos. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Turno de intervención para os grupos. Democracia Orensana. Muchas gracias, señor presidente. Buenos días a todos. Y he estado escuchando muy atentamente a la vicepresidenta Marta. Y qué raro porque hace poco hicimos nosotros también una modificación de crédito en nuestro concello, en el concello de Ourense, 1/3 de los orensanos, y que yo sepa no teníamos ningún tipo de problema económico, ninguno, que yo sepa. Siempre me sorprendió que los medios de comunicación a nosotros nos estén siempre criticando en los problemas económicos, y luego resulta que la Diputación, que está para mí muchísimo peor, desde que estoy aquí en este mandato nunca ha habido ni una sola crítica negativa en ningún aspecto, como se nota quién paga la tinta. Pero bueno, en nuestra modificación de crédito en el concello de Ourense, pues llevábamos unas modificaciones muy importantes, porque eran unas rampas para el barrio de La Cuña y para otras rampas para el barrio del Couto. Teníamos que renovar 40 parques infantiles, queríamos renovar todos los contenedores de basura porque están estropeados desde hace muchísimos años. Proyectos trascendentales para nuestra ciudad y para la provincia de Ourense, como son la calle Vasco Díaz Tanco y las rampas del SAS. Y ustedes votaron que no a una modificación de crédito, que además saben que mucho del dinero viene de subvenciones difíciles de conseguir y que nosotros conseguimos. Y ustedes votaron que no. Ustedes no votaron contra nosotros, votaron contra los orensanos. Y hay que tener una cara dura para venir aquí y ponerse a llorar. Y es que nosotros, pues por supuesto que nosotros no somos como ustedes. No hace falta que nos dijeran nada, íbamos a votar a conseguir que estas modificaciones de la Diputación de Ourense salgan adelante, no por ustedes, por los orensanos, por los de la provincia de Ourense, porque sabemos que son necesarias, porque estamos de acuerdo totalmente de que el dinero no tiene que estar en el banco, sino que se tiene que estar gastando para beneficio de los orensanos, y no somos como ustedes, porque a mí me dolió. Bueno, la verdad es que me dolió mucho cierta traición, pero también reconozco que fue uno de los días en que más me lo pasé bien viendo el careto de los del PP, que los tengo enfrente, y me reí relativamente, porque me recuerda a un chiste de Gila que decía: me habéis matado al marido, pero lo que me he reído, y yo pensando en mí, nos han traicionado, pero lo que nos hemos reído. En fin, vamos a lo que importa. Ustedes votan en contra de los orensanos en las modificaciones de crédito, les importa 3 pitos. Ustedes los del PP, incluso el presidente. El presidente estaba de acuerdo con todo lo que pasó. Y vamos a explicar por qué nos vamos a abstener en estas modificaciones de crédito. Si fuera necesario, incluso votaríamos a favor, pero como no hace falta para que salgan adelante abstenernos, nos vamos a abstener. ¿Por qué? Pues miren, en el pleno de abril, la señora Marta dijo, era una modificación de crédito de la Diputación de Ourense de 41,5 millones de euros. Dijo la señora Marta. Voy a utilizar siempre sus palabras porque sé que a mí no me van a creer, pero espero que crean sus propias palabras. A nosa esperanza es que el Estado apruebe las inversiones financieramente sostibles, porque si no, va a ser muy complicado, con estas modificaciones, volver a mantener un cumplimiento de la regla fiscal. ¿Se acuerda? ¿Y qué les dije yo? En fin, nos vamos a basar todo en la esperanza. Esperanza Aguirre no, por Dios. En la esperanza. ¿Y qué pasó? Pues pasó que no le pusieron velas a San Antonio y estamos como estamos.
Pero en estas últimas modificaciones, lo que dice la señora Marta es, llevamos estas modificaciones de crédito pese al riesgo que eso conlleva. Y ahí están los informes desfavorables de intervención, porque se incumplen dos premisas fundamentales. Incumplimos el plan económico financiero, el PEF, y dos, incumplimos la regla de gasto. Es un riesgo muy alto, muy elevado. Sí, señor. Por eso están como están, medio acojonados. Y dice el señor presidente Luis Menor, entre no hacer nada, que es lo que nos recomendaba estrictamente la normativa técnica, y hacer algo con riesgo controlado, es decir, que casi con total seguridad incumplimos el plan económico financiero, que no pasa nada. Y lo que no cumplimos es la regla de gasto y previsiblemente la vamos a incumplir por segundo año. Por eso hacemos este ajuste. Yo estoy bastante agobiado con este tema. En cuanto a Diputación, técnicamente incumplimos. Estas son sus palabras, no me las estoy inventando yo. Entonces, nos vamos a abstener. Vuelvo a decir lo mismo, si tuviéramos que votar a favor, votaríamos a favor. Votamos a favor de todo lo que sea bueno para los orensanos. Incluso, yo sé que tal vez sea un poco exagerado, pero me gustaría que los medios de comunicación también tomaran en cuenta estas palabras. La acción de dictar una resolución arbitraria, saltarse la regla de gasto, a sabiendas de su ilegalidad, para un fin concreto, podría constituir un delito de prevaricación administrativa según el Código Penal Español, artículo 404. Este delito castiga a la autoridad, funcionario público, que dicta una resolución injusta o arbitraria a sabiendas de su ilegalidad, aunque su intención sea beneficiar a terceros, que es lo que vamos a hacer, beneficiar a los orensanos. Todos estamos en contra de la famosa ley Montoro. Y como yo dije aquí un montón de veces, y usted creo que nunca me entendió, señor presidente, hay 67.000 concejales, alcaldes y miembros de las diputaciones provinciales. Y 350 congresistas en el Congreso de los Diputados, que se puede, digo yo. Y no se ha cambiado desde el 2012. Y es lo que le dije yo. ¿Quién carajo manda en este país? Porque si todos, la mayoría, estamos a favor de que se cambie una norma, y no, una ley, perdón, y no se cambia, parece que aquí hay intereses más que oscuros. Muchas gracias. Moitas gracias. Bloque. Bueno, acabo de quedar un pouco co culebrón fora de punto respecto á intervención, pero indo un pouco ao fondo do asunto, non? Bueno, hoxe é verdad que a señora vicepresidenta non viña tan dramática como foi nas comisións ao respecto do que nos podía pasar por aprobar, pero hoxe ven o señor Rafa a poñer aí o punto ese dramático de que vamos a ir todos á cadea si damos a favor. Nos vamos a votar a favor, que non quepa duda que vamos a votar a favor, porque entendemos que efectivamente estes fondos están para aproveitamento dos veciños e veciñas da provincia a través dos seus concellos. Aínda que saben que, bueno, xa temos manifestado así en unha ocasión, bueno, en múltiples ocasións, diría eu, por exemplo, o tema das residencias é unha pelexa que teño incluso cos alcaldes do Bloque Nacionalista Galego no sentido de que entendemos que esa competencia é da administración autonómica e ao final nos acaban metendo un calote importante porque a xestión despois deses espazos é moi complexa, non debería ser outra administración, neste caso superior, a que tirara por ese tipo de residencias tan necesarias, por certo, no rural da nosa provincia. Por outra banda, non podo máis que concordar ca señora vicepresidenta nas dificultades económicas que temos os concellos ao rematar o ano, e ao longo do mesmo. E aí o que cabería preguntarse é o porqué. E aí coincido con Rafa en que se todos estamos de acordo, mellor teñamos que decirlo ao Estado que, aparte de repartir entre el e as comunidades autónomas como mellor lles parece, as entidades locais en algún momento deberíamos de ter ese recoñecemento a todas aquelas funcións que facemos e, por suposto, acadar unha maior financiación dos orzamentos xerais do Estado, porque ao final son os nosos veciños e veciñas os que os pagan, non? E as empresas que están situadas nos nosos territorios. E tamén, ao respecto deso, eu a verdade é que estes días teño feito distintas reflexións, non? Porque os concellos, onte falaba co alcalde de Carballiño nun acto que coincidimos e falábamos do tema do SAF.
E claro, acaban de licitar vostedes por 1.200.000 euros, me parece que me comentou. No caso de Viana do Bolo vanse a 900.000 euros este ano, máis de 1 millón ano que ven. É algo que é insostible, o sea, estamos falando de 1/3 do orzamento municipal. E eu é que non entendo como non estamos os concellos, do que sei, outro día comunicouse a FEGAN que un concello xa lle mandaba a Xunta que eles non van a dar ese servizo, porque é absolutamente inviable, o sea, o nivel de afogamento por esa parte, porque de verdade, non o digo xa por un ataque, daríame exactamente igual que estuve na Xunta de Galiza ou outro partido político, digo como municipalismo, teríamos que decir que non pode ser, que é absolutamente inviable que os concellos cheguemos a máis dun tercio do noso orzamento destinado a algo que eu sigo entendendo que non é que non sea alleo, que por suposto que todo, nada desto, e moito menos na atención ás nosas persoas maiores, que tantas temos, non sexa alleo, pero dende logo sí que é algo que hai que plantexarse que así é inviable, porque ou deixamos de dar todos estes servizos, ou a ver como chegamos a facer. Sobre todo porque ahora entrou, plantexouse un protocolo por parte da Xunta a raíz do triste falecemento desta traballadora do SAF, e, claro, co protocolo que plantexa a Xunta, eu botei un ollo por enriba, e iso xa fai absolutamente inviable que un concello poda asumir ese tipo de servizos. Absolutamente inviable. O bon é que a Xunta pon na carátula a Xunta de Galicia e despois da primeira folla pa diante é concello, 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 concello. E iso é que non é normal, non pode ser. Eu creo que como administración local o temos que reivindicar. No resto, benvidos sexan os 6 millóns de euros. Nós xa saben que a nosa premisa sería incrementar en todo o posible o plan de cooperación provincial por aquelo de ter os fondos xa predeterminados de principios de ano. E digo isto, e fíxense, polo menos aquí, agora temos un plan de cooperación provincial e o recoñezo, porque temos outro problema, e que a Xunta de Galicia non sei se xa acontece, pero ao principio de ano non temos idea máis que do fondo de cooperación e a partir de aí a pedir subvencións. Subvencións que en moitos casos non sabes nin sobre que che van salir, que as vas pillando a medio camiño, a medio ano, resulta que cando xa sacan o mellor é xaneiro, pero non as resolven hasta xullo, e despois che dicen a ti que en 3 meses que resolvas, e que executes e que pagues. Se non hai nin empresas en moitos casos para executar. Entón, a ver, temos un problema serio como administración local, efectivamente, porque resulta que non temos fondos propios, en moitos casos, temos que recurrir os fondos das outras administracións, e iso vai al albur de Dios. E despois que nos temos que buscarnos a vida somos os propios concellos para dar rematado esas obras e esas justificacións en tempo e forma. Tamén o digo ao respecto do Estado, co tema dos fondos Next Generation, etc., que tamén temos debatido aquí amplio debate ao respecto de como é o reparto, que despois chega, que despois non chega, despois tes que pasar toda esta tramitación que parece un salto de obstáculos, non ir pasando fichas de os distintos programas que necesitas abrir e que acaba sendo tamén realmente a nivel administrativo un afogo para os concellos. Bueno, pois aproveitando o punto, que seguramente non era exactamente ese o fondo do debate, pero, ou sí, mellor dito, é o fondo do debate, o que non era exactamente este punto, non? Porque, ao final, temos un problema de financiamento, benvidos sexan estes 6 millóns de euros, pero non deixa de ser un pequeno parche para as inmensas necesidades que temos os concellos da nosa provincia, sendo ademais concellos pequenos, cun infrafinanciamento bestial, tamén por o noso propio problema de dispersión poboacional, que eso encarece muitísimo todos e cada un dos servizos que damos. Entón, nada, por parte do Bloque Nacionalista Galego non nos queda máis que agardar que para o próximo ano sí que esas famosas reglas fiscais decaian, que se podan empregar eses outros fondos que quedan aí, máis os que se xeneren, porque seguramente se xeneran máis fondos, porque é verdad que o Estado está recadando, pero que despois non lo permitan empregar de forma razonada e razonable os concellos que ao final somos os que temos que dar os servizos máis próximos á cidadanía. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor Bernardo. Non van a intervenir no... Vale. Pois segundo turno. Gracias, presidente. Bueno, a ver, señor Cachafeiro, alégrome de que transcriba as miñas palabras, ese interese por volver a... porque o mellor fan algún ben no seu
no seu haber, e sin acritude, que non, eu aquí non veño a falar do Concello de Ourense, vostede sí, solo fala do Concello de Ourense, e nós aquí, na Deputación de Ourense, falamos para todos os concellos de Ourense, non solo para o Concello de Ourense. Pero se quere comparar esta Deputación co Concello de Ourense, por fraco favor me fai, porque non. Non, por aí non lle paso, nin eu, nin todo o grupo que está ao frente ou que goberna nesta Deputación, porque, mire, a Deputación de Ourense ten débeda cero, cumple a estabilidade, e o único que non cumpliu foi a regla de gasto, porque hai unha regla de gasto que é injusta, que vostedes tamén incumplen, pero que vostedes incumplen a regla de gasto, a estabilidade, incumplen, e son capaces hasta de incumplir con non entregar a información ao Consello de Contas. Indo habíamos outro día en prensa, e o sabemos todos, vostedes non son capaces de mandar a información económica ao Consello de Contas, nunca. Incumpren sistemáticamente eso. Cero transparencia e, ademais, se me ven vostede a falar de informes negativos do interventor, é que moi fácil mo pon, como decía o seu xefe. Moi fácil mo pon, señor Cachafeiro. Se que vostedes, todos os informes que teñen do interventor son negativos, desfavorables, e aproban todo con informes desfavorables. Pero como me ven a falar vostede aquí de informes de intervención que, por outro lado, son avisos? Porque, obviamente, estes informes de intervención, o do Plan Económico Financiero, sí, pero do incumplimento do ano que ven xa veremos o que ocurre. Porque todos sabemos que hai que pechar o ano para saber se cumplimos ou non a regla de gasto. Nós este ano agardamos cumplir a regla de gasto. Temos un Plan Económico Financiero que di que temos que cumplir a regla de gasto e agardamos cumplila. Nos fixemos os nosos cálculos para poder traer esta modificación aquí, que por outro lado vai a contar para o ano que ven, porque se vai a executar o ano que ven e na regla de gasto, por si vostede non o sabe, entra o que se execute este ano, e estes cuartos, evidentemente, non se van a executar este ano, se van a pasar para o ano que ven e nos van a perjudicar o ano que ven en cualquera caso, que xa veremos como pechamos este e como avanzamos no ano que ven. Pero que vostede me veña a decir aquí incumplimento ou comparar a xestión económica desta Deputación co Concello de Ourense, mire, nós non temos sin pagar varios millóns de euros a proveedores. Non nos temos. Non é esa a realidade da Deputación de Ourense. A realidade do Concello de Ourense é outra. Pero que a min, insisto, falo porque vostede sacou o tema, porque non é o tema o xeto deste debate para nada. É unha modificación de crédito responsable de 6 millóns de euros dun orzamento de 105 millóns de euros, se traemos unha modificación de crédito para todos os concellos de Ourense, por outra parte, para inversións que se estuveran en vigor as inversións financieramente sostibles, non teríamos ningún problema, porque como vostedes viron, si ven o que presentou cada un dos concellos, son inversións financieramente sostibles. Todas, porque os concellos están invertindo en cousas que son eficientes, obviamente, son responsables, e o que mandan aquí a maior parte dos concellos, por non decir o 100%, son inversións que entrarían perfectamente en inversións financieramente sostibles. Aproveito tamén para decir que hai unha emenda que antes non o dixen do Concello de Villamartín de Valdeorras para cambiar os conceptos das súas inversións e que, obviamente, pois están incluídas e que se terán en conta, por supostísimo. Agradezco o voto responsable do BNG, entendo que o do Partido Socialista será responsable igualmente, porque, xa lles digo, non é unha modificación desorbitada que poderíamos coller e traer aquí os 20 millóns de euros, non o facemos, traemos unha modificación de crédito prudente para axudar os concellos e sin meternos, insisto, con ningún concello. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno. Gracias. Muchas gracias, señor presidente. Voy a empezar por el principio, con el señor Bernardo, con el que casi siempre estoy de acuerdo. Parece mentira que seas del bloque. Lo llevamos aquí defendiendo. Creo que siempre hemos estado de acuerdo con las cuestiones de las competencias que pertenecen a cada organismo. Y es cierto, el SAF está hundiendo a muchos concellos y le impide hacer otro tipo de competencias propias. Y lo llevamos diciendo, no nos hacen ni caso, y es otra prueba más de que los que estamos aquí en la Diputación y en la mayor parte de los concellos somos unos pringaos, no pintamos nada, y es una democracia donde mandan muy poquitos. Entonces yo siempre he defendido que en las democracias debería de mandar la mayoría, si puede ser, y aquí esta democracia más bien es, lo que digo yo, una partitocracia. Mandan 3 o 4 de cada partido y los demás obedecen. Y lo triste de todo esto, y perdona que me vaya un poco por ahí, lo triste de todo esto es que no tenemos ninguna fuerza. Y luego lo vamos a ver con lo del tren.
por eso voy a ir ya directamente a lo que me dijo la señora Marta. Mira, Marta, yo hablo mucho de mi concello porque ya lo he explicado aquí 40.000 veces, es porque yo trabajo con las comparativas. Entonces, yo para saber cómo se hacen las cosas en la Diputación, también tengo que saber cómo se hacen en otros concellos. Y además, el concello de Ourense es 1/3 de toda la provincia de Ourense. Y cuando vemos cualquier problema en la provincia de Ourense, pues hablamos de la provincia de Ourense, que yo tengo 2 aldeas. Una en la provincia de Ourense y otra en la provincia de Pontevedra. Pero mira, cuando hables de cómo está económicamente el concello de Ourense, no te puedes fiar nada de la prensa. Porque la prensa, que está totalmente pagada por vosotros, y cuando digo por vosotros me refiero a la Diputación, a la Xunta de Galicia y sabe Dios que otros organismos, ¿vale? Siempre os van a poner bien. Yo sé una cosa que ya lo dije antes. Es sorprendente. No sé si conocéis alguna crítica que haya hecho a la prensa. La prensa a la Diputación desde que hemos empezado este mandato. Ni una. ¿Creéis que no se merecen al menos una pequeña crítica? Pues no. Y esa es también parte de nuestra democracia. Los medios de comunicación que están totalmente comprados. Y María siempre me dice, pues vosotros que tenéis una televisión que nos la pagamos nosotros. Con todo el derecho del mundo. Igual que cuando tienes tus redes sociales, te montas tus redes sociales. Es que eso es distinto. Mientras que el otro se paga con todo el dinero público. Pero bueno, está claro que cada uno ve las cosas como le gusta verlas. Allá vosotros. Entonces no te fíes demasiado. Si quieres, un día vas al concello de Ourense y hablas con el interventor nuestro. Que, por cierto, todos los partidos políticos que han pasado allí y han estado con él, todos tienen la misma idea. Así que no me voy aquí a poner a hablar de cosas personales, pero cuando quieras, siempre lo he dicho, os cambiaríamos nuestro interventor por vuestra interventora a mayores pagando dinero, todo lo que fuera necesario. Pero bueno, tenéis mucha suerte teniendo una interventora como la que tenéis. ¿Y qué más? ¿Qué puedo decir? Pues yo solamente he dicho lo que vosotros habéis dicho sobre estas modificaciones de crédito. Sois vosotros los que estáis asustados. Sois vosotros los que digo, y ojalá no pase nada, es otra de tus expresiones. Es que no sabéis lo que puede pasar. Sí, hombre, que para eso me trago yo después los plenos un par de veces. Pues sí, es esto. Entonces estáis al límite de la legalidad. Sí, lo que más me dolió de todo fue que cuando vosotros votasteis en contra de las modificaciones en el concello de Ourense para hacer unas obras esenciales, vuestra excusa es que no hablamos demasiado, no estamos de acuerdo con esto o con las otras. Hay muchísimas cosas. Nosotros estamos muy en desacuerdo con cosas que vosotros hacéis, pero sabemos que es mejor hacer algo que no hacer nada. Y por eso siempre os estamos apoyando. En fin, bueno, ya habrá tiempo para hablar. Muchas gracias. Gracias. Bloque. Non iba a intervir na segunda, pero para defender unhas verbas que dixo Rafa, cada un fala da feira según lle vai e como lle interesa. Eso está ben na súa boca dito, porque efectivamente tal cual. Pero bueno, aparte deso, eu, por exemplo, respecto ao que decías na primeira intervención, non? Por deixar así un pouco o tema. Nos aquí aprobamos, fíxate o que vou comentar, non? Nos aquí aprobamos a modificación del crédito e que vaya pos concellos en función do que o concello determina. E, sin embargo, ao mellor, nese concello, os nosos concelleiros alí votan en contra. É un xogo normal, no sentido de que nós, o que decimos aquí é, sí, deselle cartos aos concellos, pero, efectivamente, ao mellor no concello, a xente que está ali entende que a prioridade que marca quen está xestionando o Concello non é a prioridade que debería de ser para eses fondos, non? Eu refirome á dicotomía que existe entre, por exemplo, o Concello e Deputación. E a inversa tamén, pode ser que no Concello de Allariz, onde nós decimos que se deben de invertir os 50.000 euros que vai para esta modificación, ao chegar ali, o Partido Popular no propio Concello está en todo o seu dereito a decir, mire, pero por que gastan vostedes, ou por que invirten, mellor dito, que gastan eses 50.000 euros neso, se nós entendemos que a prioridade debería ser esta outra. E algo lóxico, non é algo que entra perfectamente no marco da política e dos intereses de xestión que cada un podamos ter. A partir de aí, nada, eu sí que sigo, bueno, non sei se tendo esperanza, que antes de retirarme da política, que tampouco agardo que sexa moi lonxe, porque xa 22 anos xa dan para unha vida,
ter a oportunidade efectivamente de que a administración local como tal se vexa respetada por parte das outras administracións, non? E non o digo xa somente pola parte económica, digo tamén pola parte legislativa e de atribución de funcións. Aí temos un exemplo moi interesante en Euskadi. Claro, porque en Euskadi saben que quen recada os cartos é as diputacións, que ao final non deixa de ser os concellos. Entón, muda totalmente o modelo. Pasa en Portugal tamén, que as cámaras non teñen un sistema tamén totalmente distinto do noso. Unha cámara recibe máis ou menos o 30% dos orzamentos xerais do Estado. Fíxense vostedes, nós aquí estamos que non chegamos nin ao 12% agora mesmo das administracións locais dos orzamentos totais do Estado. Bueno, pois en Euskadi o propio Parlamento Vasco determinou que cando hai unha atribución a unha administración local, de competencias, ten que ir acompañada obrigatoriamente da cobertura do 100% dos custes que ten esa competencia que se lle atribúe. Aquí, eu non sei se alguén recibiu o 100% dos fondos que teñen de custe, por exemplo, o tema da lei de cuidado dos animais, o que falábamos antes, de servicios sociais, etc. Aquí o que fan é que legislan tanto en Madrid como en Santiago, tanto Xunta como tanto o Parlamento Galego como o Parlamento Español legislan e nos din os concellos, e aí che vai. E despois ti habilidades a ver como demo podes sacar adiante eso que che din, porque despois os veciños veñen e dicen, oiga, non, pero que usted ten competencias, que o pon a lei. Ah, sí, efectivamente, competencias teño, pero e os fondos para cubrir esas competencias de onde os saco? Nada máis, quería trasladar esta reflexión. Moitas grazas. Moitas gracias. Non? Quéreme, si, tu último turno. Nada, para pechar xa, señor Cachafeira, a verdade é que nos non fai falta ver a prensa para saber o que pasa no Concello de Ourense. Obviamente, nos temos uns concelleiros cos que falamos e que nos explican e saben perfectamente o que está ocurrindo e votan conscientemente do que fan en función do que se leva nesa modificación de crédito, porque aquí, como ben decía o señor Bernardo, pois se fala cos concellos e pasan as súas necesidades. Vostedes queren que só sexan as necesidades de DEO. Entón, bueno, pois a veces cando pasa eso, pois non se pode votar ni siquiera abstención unha modificación de crédito, que non é o que se fai habitualmente, porque, obviamente, se pensa en todos os ourensáns. E despois, o relacionado ca prensa sempre é o mismo. Vostedes a prensa fan vostedes, non? Con diñeiro que todos sabemos como. O sea que, a ver, que non me parece sempre está co mismo, e eu creo que poñer en cuestionamento a labor da prensa pois é un error máis que seguen facendo e que nós, dende logo, non vamos a entrar. Eu creo que, insisto, pecho xa, agradezco o voto a abstención se o vai a facer Democracia Orensana, o favor o BNG, e non sei o que vai a facer o Partido Socialista porque non quixeron intervir neste debate, se van a abster, van a votar en contra ou van a votar a favor, todavía segue en dúbida. Eu agradezco o voto de todos porque creo que é unha modificación necesaria que, insisto, se non houbera regla de gasto sería moito maior. A Deputación non ten ningún tipo de problema financiero. A regla de gasto saben vostede o que incumplir un número que puso aí o Goberno do Estado e que incumplen casi todos os concellos, incluído o Concello de Ourense, e que non debería existir. Eu creo que é unha modificación prudente, necesaria para os concellos, para axudar os que tiveron incendios e os que non na súa situación económica. Outra cousa é abordar a financiación local, que creo que é necesaria, igual que está en mente a financiación autonómica, a financiación local sería incluso máis urxente para ver a súa modificación, porque creo que, obviamente, está moi infrautilizada ou apoiada. Non temos recursos suficientes e cada vez temos que dar máis servicios. Así que eu agradezco a colaboración de todos e, sen máis, moitísimas gracias. Moitas gracias. Bueno, antes da votación, no turno de presidencia, quería aclarar dúas ou tres cousas. En primeiro lugar, pois, efectivamente, esta modificación xa se explicou por que ven, era a cuantía que ven, creo que xo falamos amplamente nas comisións, e nos gustaría traela de outro xeito con maior cantidad de diñeiro, pero non foi posible por as reglas de gasto,
bueno, fixemos todo o que estaba, todo o que foi posible. Eso creo que está aclarado e non fai falta decir. Eu quero tamén significar que está porque hai algunhas comparativas a que me referirei, pero non vou entrar en debates entre institucións, vou entrar en realmente no que é, eu creo que gobernar en minoría. E gobernar en minoría significa falar. E que lles fala, que está acostumbrado a gobernar en minoría en maioría como alcalde, cando ten que gobernar en minoría como presidente da Diputación, fala desde o principio, porque sabe que se non se fala non se pode chegar a acordos. E non fai propostas unilaterales. Efectivamente, aquí eu sempre que se fai unha modificación, sempre se fala con todos os grupos, con vostedes tamén. Antes de traer calquera convocatoria se falou con vostedes. Con vostedes, co Bloque, co PSOE, se lles dixo, estes son os criterios, que opinades, levámolos, nos manejamos en 6.200.000, etc. E ustedes levan incorporado unha partida dentro deste orzamento que foron as que ustedes pediron, a que ustedes necesitaban para ese plan de obras, para ter un maior tempo para a execución das obras. Como se di que non se fala? Como se me pode dicir que non se fala? Sí, no, pero agora estou no turno de palabra. Entón, a mí sorpréndeme moitísimo que se nos veña aquí achacando, chamándonos traidores de que votamos en contra de tal. Non, mire. Sí, deixolle falar, non se preocupe, que se sabe que isto é que hai debate, que sempre que sea correcto, e aquí ten sido debate sempre correcto, non hai ningún problema en falar con eso. Mire, nós estamos nunha posición constructiva, onde estamos ustedes, e cando plantean, nós escoitámolos, normalmente sempre plantean unilateralmente, non o fan antes da convocatoria. E iso é xa unha diferencia importante, porque antes de calquera convocatoria se falou con todos os grupos. Antes da convocatoria, bastante antes da convocatoria, para explicarlle canto era a modificación. Neste caso tampouco se vai a explicar as obras porque son as que deciden o Concello. Non facemos nada para a Diputación. Todo isto que se reparte aquí, reparte nos concellos conforme les queren. Conforme les determina, nos recollemos as súas peticións. O único que lle dicimos é a cantidade que lle corresponde conforme aos criterios que pactamos e punto. Non hai outra historia. Entonces, isto é claro, pero falamos cos grupos, falamos, dixemos, oye, vamos a darlle por incendios e tal, vamos a darlle por poboación para que haxa un reparto igualitario e todo o mundo teña, falamos con eso. O que non se pode facer é, estando en minoría, chegar cunha convocatoria cerrada, pechada, e despois non ter a flexibilidade para negociar, porque a mellor parte se lle dixo, ou me consta que os compañeros lle dixeron, hai cousas, hai inmensa cantidad de cousas da modificación que foran obras, se podían haber aprobado, sin ningún problema. Eu aquí tuven que retirar se quixen aprobar un RPT, pois determinadas plazas, porque senón non máis aprobaban. E a retirei, eu creo, na segunda votación para poder aprobalas, e a retiro. Me entende? Porque senón non máis aprobaban, porque estou en minoría e prefiero salvar a maior parte da xente antes que por unha ou dúas plazas se queden perjudicados todos. De acordo? Antes que se queden perjudicados todos. E, por tanto, creo que esa é a diferencia. A diferencia é que falar, insisto, falar, e non hai ninguna traición, porque traición é dicir unha cousa e votar outra. Nós deixamos antes do pleno que vamos votar en contra. Iso non é ser traidores. Traidores é dicirlle que vou votar a favor e chegar ao pleno e levantar a mão en contra. E iso nunca se fixo. Cando dicimos que sí, é que sí, cando dicimos é abstención, e cando dicimos que non, é que non. Se non se fan as cousas, de acordo? Por lo tanto, non confunda. Primeiro, dialoguen, e segundo, non chame traidores a quen lle advertiu de antemao que se non cambiaban as cousas íbamos a votar en contra. Creo que fomos bastante leales. Nós, agora só non sabemos o que vai a votar. Ustedes sabían o que íbamos a votar no Concello de Ourense nesa modificación. De acordo? Sabían o que íbamos a votar no Concello de Ourense nesa modificación. Vale. E despois do resto, simplemente xa, porque creo que explicou moi claramente a vicepresidenta, comparar a situación de orden nas contas que ten a Diputación co Concello de Ourense a tenor de como están salindo as cousas creo que simplemente obscena. É dicir, é que non ten nada que ver, pero bueno, se ustedes pensan que son a ortodoxia da xestión financiera e presupostaria, bueno, pues algún día seguro que os poñen como exemplo nas principales universidades do mundo. Si ten a palabra, se quere intervenir. Pues muchas gracias, señor presidente.
Vamos a ver. Plan A y plan B. Es decir, yo tengo que pensar dos cosas. Una, o que usted no se entera de nada porque la gente que tiene allí en el concello de Ourense no le dice la verdad, o usted, con su mente maquiavélica, tiene un plan que, por ejemplo, yo aquí leo que lo mismo ocurre con el presidente del PP orensano, Luis Menor, que respalda la decisión del Grupo Popular de votar en contra de obras esenciales. No había ninguna que ustedes pudieran decir, igual que nosotros estamos totalmente de acuerdo con todas las obras de los concellos, no estamos por eso. Pero usted votó en contra de obras esenciales. Ya veo que aquí lo respalda. Entonces, o su gente del concello de Ourense le está engañando, mintiendo, o si no, no se entera de nada. Porque le vuelvo a decir lo mismo. No, yo personalmente no, pero allí se dialogó, se buscaron consensos, se explicó todo 40.000 veces. Si la persona con la que se habla luego no se entera de nada, no es culpa nuestra. Y estoy pensando bien, porque si pienso mal, podría pensar que usted, creyendo que nos tenía cogido por las gónadas, dice, uy, a estos les voy a dar una lección y les voy a decir lo que se apruebe y lo que no se aprueba porque soy yo aquí el que manda. Usted tal vez sabíamos que usted iba a votar en contra, usted y su grupo, sabíamos que iba a votar en contra, lo que usted no sabía era lo que iba a votar el PSOE. Por eso me divirtió tanto ver el careto de los del PP allí. Se llevó usted un buen chasco, usted y todos los del PP. Entonces, nosotros claro que sabemos dialogar y dialogamos con el PP, dialogaríamos con el bloque si quisieran ellos con nosotros y dialogamos también con usted, que esto tampoco se está cerrando ninguna puerta. Nuestro partido nunca cierra una puerta. Es más, yo siempre les digo a estos individuos, los del bloque y los del PSOE, que vamos a hacer un triunvirato, es decir, para ir a la Xunta, que es la única forma de cambiar la provincia de Ourense, para ir a la Xunta nos vamos a necesitar. Y por eso los trato con tanto cariño, que me caen fatal, pero los trato con cariño para disimular. Entonces, les lo vuelvo a decir, o usted tiene ahí una persona que no se entera de nada, o es usted un pensamiento moi maquiavélico. Non, pois, por alusións. Entérome a persona, dende logo, eu creo que se entera, e me fío do que me di, va de acordo? E me fío do que me di, e sabe perfectamente que desde o principio había unha proposta, unha contraproposta, había un segundo plan B que era sacar algunha cousiña de obras e demais para poder aprobala, e había hasta un aplazamento, había un plan C. Si un aplazamento, non lle pediron acaso o aplazamento no pleno? Pois pedironlle por 2 veces, Pedironlle por 2 veces. Pero eu non tuve que facer. Pedironlle por 2 veces, por lo tanto, que problema? E mire, nós votamos en conciencia e dixémoslle claramente o que había, con independencia, cando votamos a favor e todo o mundo nos di que lle votamos a favor todo, non temos ningún problema. Cando unha vez votamos en contra, votamos en conciencia e non nos importa o que fagan os demais grupos, votamos conforme a nosa conciencia. De acordo? Votamos conforme a nosa conciencia, así que non veña con outras cuestións, vale? Bueno, xa falamos moito do Concello de Ourense, non é o foro, sí? Non, simplemente estaban preocupados por un voto do Partido Socialista. O Partido Socialista vai fazer o mesmo que fixo nos orzamentos do ano 2024, o mesmo que fixo na modificación de febrero ou marzo de 2025, o mesmo que fixo na modificación de outubro de 2025 e o mesmo que fixo nos orzamentos do ano 2025, ni máis ni menos. Moi ben, pois este presidente tuvo o diálogo que tuvo nes todos eses momentos tamén, e, por lo tanto, eu alegrome que, por que intuyo, voten a favor ou se absteñan, porque tamén a condición, o procedimento desta presidencia con respecto dese grupo foi o mismo en todos os momentos. Bueno, dito isto, vamos a votar. A favor? No, da igual, home. A ver, votas a favor ou que? Abstención, vale. Bloque tal, os demais entendo que abstención. Sí, vale. Moitas gracias.
Bueno, vamos co punto 6, que é a modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa provincial de prestación do Servicio Intermunicipal Delegado de Recollida, Transporte e Tratamento de Residuos de competencia local. Ten a palabra José María Lago. Moi bons días a todos. Como xa falamos e determinou nas comisións, traemos a modificación por motivos técnicos da ordenanza fiscal. Non é unha modificación na que se incrementa o custe do servicio, senón da operatividade. Primeiro é incluir o ámbito no artigo 1, ampliamos e incluyes o Concello de Cortegada, co cual pasaríamos a ser 60 concellos no servicio de reseu da Diputación de Ourense, chegando ahora mesmo xa a máis do 75% do territorio. Cambiamos no artigo 6 as liquidacións, que hasta ahora eran trimestrales, farase de carácter anual para ter operatividade. No artigo 9 tamén, polo mismo, que son a aplicación da reducción sobre a cuota trimestral, será unha reducción sobre a cuota anual. No artigo 10.5, que a liquidación realizarase trimestralmente, modificamos a liquidación da tasa realizarase anualmente. No apartado 2 do artigo 12, tamén o cobro da taxa será de carácter anual. No apartado 3 do artigo 12 é a modificación dos supostos de produción dos suxeitos pasivos con orientabilidade que hasta ahora era de carácter trimestral, pasa a ser anual. No artigo 6, no referido a reduccións das cuotas de vivenda, van a ser agora, hasta ahora era estaba acreditado, hai que acreditar o compostaxe por vivenda nos composteiros comunitarios. No artigo 6 tamén, no reducido as cuotas en viviendas por o uso dos puntos limpios serán as pertenecentes á rede provincial dos puntos limpios da Deputación de Ourense, porque estábamos atopando o caso que se usaban outros puntos limpios de outras administracións, co cual non nos computarían despois a nós. E no capítulo 3, relativo ás taxas por residuos comerciais, farase unha reducción optando as fórmulas de xestión de proximidade ou se adiran a recollida de grandes produtores. No artigo 6 tamén, no seu párrafo onde dice cotas tributarias aplicables, hasta ahora eran as reducións, había que demostrarlas antes do 1 de marzo do ano vixente, agora realizarase a 31 de decembro do ano anterior, tendo unha disposición transitoria para que no ano 2026 entre, sea todavía a 1 de marzo do ano 2026 a solicitude das reducións, en este caso pasará a ser entrar a vigor o 1 de xaneiro do 2027. Moitas gracias. Moitas gracias. Turno de palabra... Non, democracia non. Bloque? Tampouco. PSOE? Sí, Diego. Bueno, nada, bo día a todos e a todas. Vou ser bastante rápido porque xa falamos na comisión de seguimento pois un poquinho desta modificación. Dicir que nós vamos votar a favor, por suposto, tamén os nosos alcaldes manifestaron tamén pois, que estaban de acordo co que se plantexaba. De forma rápida dicir que sí é certo que tanto o Concello de Carballiño como eu mesmo pois, pensamos que pasar de 4 a 1 recibo non era convinte, senón a 2. É certo de que se pode fraccionar igualmente o recibo, pero non é o mesmo, sobre todo para a xente maior que non sabe moitas veces como solicitar, porque tamén entendemos que hai un pouco de falta de información en canto a esta bonificación, a esta ordenanza e as bonificacións, que o que persiguen efectivamente esas bonificacións, aparte de abaratar o custe do recibo, dende logo, pois é a reducción en orixe, tanto no que é a compostaxe como é o uso do punto limpo, pois o que se trata tamén é de fomentalo. Por iso creo que hai que dar a coñecer esta ordenanza, que entendemos que é unha boa ordenanza, un documento vivo que ano a ano terá que ir mudando como se fai agora mesmo, pero que tamén entendemos que deste traballo que se realiza tamén entendemos que non se fixeron outras cuestións que se derivan, como é, por exemplo, o fomento da compostaxe, tanto comunitaria como doméstica, que neste ano pensamos que non se fixo ou se fixo pouco, creemos que fan falta recursos e accións, como tamén no punto limpo, que aí na Comisión de Seguimento se falaba de que
a xente estaba usando outros puntos limpos, non os que forman parte da rede provincial, e nós creemos que obviamente a xente se ve obrigada a usar outros puntos limpos debido a que non se facilita o horario. No caso do Carballiño, que abre de 12 a 2, dende logo pois a xente non pode usar o punto limpo dunha forma pois cómoda, e sobre todo consideramos que o horario non é útil para os usuarios. Tamén, para non alongarme, pero dende logo si quería falar, bueno, aparte de fomentar as boas prácticas, tamén creo que por parte desta casa urxe facer unha renovación dos contenedores. Iba a decir despois, tiñamos pensado dicilo despois en rogos e preguntas, pero como este punto xa está, vámonos a forrar ese punto. É simplemente dicir que urxe cambiar tanto os verdes, os azuis, os amarelos, incluso os de aceite tamén que están en mal estado, porque a verdade é que están moi deteriorados, hai moitas queixas, dende logo, por exemplo, no caso do Carballiño, que somos a vila referente, a maior vila de recepción de turistas, pois tamén, dende logo, tamén é unha cuestión que é recurrente, onde hai moitas queixas, tanto por parte de visitantes como de veciños. Por lo tanto, pois sí que nos gustaría pois que se teña en conta, igual que no caso do vidrio, que tamén os hosteleiros nos queixan que moitas veces non hai ese elemento que facilita que podan tirar as botellas todo de golpe, teñen que ir unha a unha, e dende logo pois ali hai locais moi grandes que tamén estaría ben poderlle facilitar esta cuestión. Por o resto, pois nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Sí, segundo turno. Bos días de novo. Voulle facer algunha do que está vostede dicindo, voulle facer algunhas aclaracións. Farase unha campaña, farase un modelo de bando que se mandará a todos os concellos, aparte de facer campañas en redes sociales para dar a conocer esta nova ordenanza. O modelo de facelo en dous, volveríamos a ter o problema, un dos grandes problemas tributarios que ten esta casa se se fai en dous o recibo de menos de 50 euros e despois, se hai en pagamentos, non hai forma de recaudarlo. É de 44, co cual sería inútil de todo. Non teríamos. Por eso, pero está a reducción a posibilidade de pedir o fraccionamento. O dos puntos limpios, como vostede xa sabe, desde fai tempo, estamos nunha licitación para externalizar os puntos limpios en economía social, desde fai moito tempo, saiu o concurso para que empresas de economía social podan coller esos puntos limpios e se amplíen os horarios. Hasta ahora quedou deserta e estás estudiando outras fórmulas para que empresas de economía social podan coller os puntos limpios da rede da provincia. Non se poden usar outros puntos limpios porque se vostede deposita en outros puntos limpios que non son os da rede provincial, non podemos facer as deduccións en Sogama, que é o obxecto da tasa. O cambio dos contenedores fanse todos os anos paulatinamente. Todos os anos vanse cambiando miles de contenedores, pero a provincia de Ourense ten 22.000 contenedores. Só o cambio de contenedores a un custo medio de entre 40 e 70 euros vai un orzamento moi alto. Tamén hai que cambiar a 46 camións de basura, 44 lavacontenedores, etcétera. Entonces vaise facendo paulatinamente. O vidrio que estaba reclamando dos hosteleiros desde fai un ano e medio, estamos en ecovidrio. As reclamacións terán que facer ecovidrio porque a xestión do vidrio non é da Diputación actualmente, senón é de ecovidrio. E o de aceites saliu o concurso fará menos dun mes, fará 3 semanas para a recollida de aceites usados. Están ahora mesmo estudiándose as licitacións e os pregos que se presentaron e algunha das melloras que se pediron foi precisamente a ampliación de puntos e a mellora dos contenedores. Moitas gracias. Moitas gracias por as aclaracións. Segundo turno de intervencións. Democracia, non? Bloque. É unha dúbida que me xurde. Bueno, por un lado, aí quizás o sistema máis doado por o tema do vídeo é directamente poñerse en contacto ca sección Oreca de Ecovidrio e a verdade é que a mí fago eu directamente e funciona ben, o sea, enseguida che poñen os contenedores de sistema Oreca que precises ou entreganlles a eles o sistema de Bacli, ou, bueno, a verdade é que eso con Ecovidrio funciona directamente bastante ben. Pero unha aclaración do que comentaba o señor do Partido Popular, porque
eu a ver, que non é solamente pola aclaración, é pola curiosidade que me surdiu agora, porque nós temos punto ver, pero eso que ten que ver esa minoración, o sea, a entrega no punto ver, que ten que ver ca minoración en Sogama, porque eu, ata onde tale, ahora mismo, a final de ano, nos o que temos é o compromiso para que nos coben os 92, ou non os 108, que se nos coben os 108, meu Deus, a ver de onde nos saen as contas, non? Reventannos a bolsa. Temos aí, por un lado, o compromiso de o ben incrementar en máis de 2% ecoembes, recollida só de envases, ademais, non entrega cartón, envases, ou incrementar a recollida da entrega de materia orgánica que ten que ser a Sogama, que non vale tampouco outro sistema, solamente tal. Pero o dos puntos limpos non me dou conta, non sei. É pola reducción total de recollida selectiva e separada. O ter unha menor entrega a Sogama, pagas menos, simple e llanamente. Se cho levan a outro concello tampouco tes, xa. PSOE. Nada, rapidamente para rematar, dúas cuestións. Unha, o que me refería é que pasou un ano dende que aprobamos esta ordenanza onde se incluíron xa bonificacións entre de compostaxe e uso de punto limpo, e tanto o uso o punto limpo siga a presentar unha problemática moi grande para o seu uso, por eso dicía que, ainda que sea de forma temporal, se habilite, pois, intente ampliar o horario de recepción, fora de que se prosiga, pois, intentando, pois, que cambie a xestión. E despois, respecto ao tema da compostaxe, nós en Carballiño, por exemplo, temos o compostaxe comunitario, se repartiron caldeiros a unha formación á xente, meses e meses despois sigue sen funcionar. O que quero é que urxir de que isto ten que mudar, porque se eran proxectos piloto, pois deberían poñerse en marcha, igual que a compostaxe doméstica, que na última reparto de composteiros creo que fixemos a través de Sogama, a través da solicitude dos propios concellos. Non é necesario tampouco ter un composteiro físico, porque, dende logo, se pode facer un composteiro, pois, ainda que sea doméstico de forma artesanal, pero, dende logo, sí que creo que afondar na formación, se pretendemos reducir en orixe, eu penso que é moi necesario, dende logo, pois, creo que a curto prazo debería se tomar medidas, porque aí atrás falábamos un pouco dos datos, e é significativo, pois, que na provincia de Ourense, que sí que seguramente a compostaxe é unha das grandes saídas para a reducción, pois que se siga quizáis a descoñecer en moitos casos, sobre todo por xente que fai mobilidade do ámbito urbano ou rural, que hoxe é quen está moitas veces pois abrindo as casas. Entón, nada, con ese ánimo de que melloren estas circunstancias, pois é por o que facemos esta proposta, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Pois, efectivamente, simplemente para terminar, nos dous apuntamentos. É claro que o cambio foi moi importante e aí nese cambio non sempre se acerta, ou mellor se fai ca mellor vontade, como era dos 4 recibos, e ao final pois terminase dificultando a xestión e hai que volver hai que darle unha volta. Eu creo que voltar a un recibo ca posibilidade de fraccionamento, bueno, pode darse a circunstancia que dicía vostede de que xente maior non sepa facelo e tal, pero bueno, nos concellos temos, nos por menos tamén o temos noutros impostos ou noutras tasas, e a verdade é que a xente sí que o pide, non? O pide bastante, ademais, bastante, non? E despois sí que hai algunha cuestión que a mellor neste maremán non de cousas quedou como plan de compostaxe comunitario que foi piloto e non se desenvolveu en poucos sitios, 3 sitios se non recordo, trataremos de axilizalo, pero tamén o que creo que é a mostra de que o sistema funciona é que pois cada vez máis concellos se piden a unión a este sistema, evidentemente, o cual entendo que tanto por o seu custe como por o servicio que se presta, pois é satisfactorio, porque, insisto, non se deron de baixa, senón que cada vez se van sumando máis concellos, configurando un servicio que xustifica a existencia da Diputación. Para moitos concellos, evidentemente, a prestación directa sería imposible, sobre todo os pequenos, e co sistema da Diputación se lle fai económicamente viable e técnicamente posible. Bueno, con estes axustes, e máis que virán, no seu caso, con ánimo de favorecer a prestación do servicio, pois vamos a votar a modificación esta. Venga, votos a favor? Unanimidade. Moi ben.
Bueno, pois remata aquí a parte de debate e vamos á parte de mocións. Empezamos neste caso por o punto 7, a moción do Grupo Popular relativa á reprobación do ministro de Transporte e Mobilidade Sostible e instar ao Goberno de España a reposición das paradas da estación da Gudiña, que promove o Grupo Popular e que defende ou ten a palabra para a súa exposición a nosa portavoz, Patricia Torres. José María Lago. José María Lago, ai, perdón, pensei que era a nosa portavoz. Sí, José María Lago, por ser o da zona. Vale, gracias. Moitas gracias. Bo día de Gracias, novo. perdón. A maioría de vostedes estuveron na manifestación que se fixo na comarca e no pueblo da Gudiña no mes de agosto. Aquela manifestación, a máis multitudinaria que hubo na comarca, que uniu a todas as forzas e forzas de outras comunidades, incluso xente dos países veciños, non foi oída. Non só non foi oída, que incluso acrementase a situación. O tema da vaga dos incendios e a substitución. Entonces, nós traemos esta moción e exiximos que o señor ministro rectifique a súa decisión de suspender as frecuencias pasando das 56 anteriores a 41 semanais reconocidas por el mesmo no Senado. Desde o Grupo Provincial Popular exiximos que non siga dicindo que a situación é mellor agora, como fai en todos os titulares, xa o aumento de número de prazas de tren débese ao aumento dos convoios novos que están dotados de máis asentos. Antes, moita xente non podía viaxar porque non había plazas suficientes. Todavía sigue sendo insuficientes cando é o precio altísimo. Ahora mismo é de 111 euros. Titular da Voz de Galicia, e este non é un titular que hayamos pagado nós, Rafa. Este feito non implica un mellor servicio, senón un empobrecemento da situación, dado que se eliminaron as paradas máis efectivas e importantes para o desenvolvemento da comarca. Estas paradas eran as que máis movimento de viaxeros captaban, repercutindo negativamente nas comarcas afectadas en todos os sensos, xa que permitían a unha gran parte da cidadanía acceder a un medio de transporte de calidade cuns horarios axeitados ás súas necesidades. A súa responsabilidade nesta problemática é ineludible, dado que nunca asumiu a súa responsabilidade política ao non presentar a súa admisión ante as evidencias dunha xestión nefasta e deficiente neste tema, agravada polas súas declaracións. O ministro de Transportes e Mobilidade Sostible, Óscar Puente, declarou que a de alta velocidade é unha ferramenta para a cohesión territorial, aínda que aclarou que non se pode cometer o erro de asegurar que é un elemento de vertebración da España beleirada e que a supresión de frecuencias do tren que une Madrid e Galicia incrementou o viaxeiro, cando despois chega a Extremadura e todavía a semana pasada o propio Óscar Puente, acompañando o presidente do goberno, Pedro Sánchez, dice nas súas declaracións nun tuit ou nunha reseña que sacan, dice o contrario, dice que invertir en infraestructuras es reforzar la cohesión social y territorial de nuestro país. O sea, ali pan e aquí auga. O ministro tamén declarou que lembrando que a alta velocidade é un servicio comercial, non un servicio público nin de interese público, e que réxese polas reglas do mercado, e que tiñamos uns tres a Galicia, en concreto a Coruña e a Vigo, que son os dous polos entre os que hai que mover o maior número de persoas, xa que estes están a tardar demasiado. Unha reducción de 15 minutos vai a pôr en Vigo en dúbida a estabilidade do servicio, empregando uns tempos pouco competitivos, o que o tren mañaneiro non o collía a xente. Non o collía a xente na Gudiña porque solía estar cheo, pero bueno. Ante esta realidade é necesario saber que os fondos de cohesión da Unión Europea son para reducir disparidades económicas entre territorios e os fondos europeos de desenvolvemento regional, os FEDER, son para a creación de infraestructuras e reducción de desigualdades, xerando oportunidades nas rexións con máis dificultades. A cargo destes fondos de vertebración, principio fundamental da Unión Europea, España obtivo aproximadamente unha cifra superior aos 470 millóns de euros para a liña de alta velocidade a Galicia, sendo agora, sen as declaracións do señor ministro, un servicio comercial. Sendo isto de todo punto erróneo, xa que non é unha empresa nin total nin parcialmente privada, senón pública na súa totalidade, non como outras empresas do Estado, e cuns orzamentos que deben ser aprobados no Congreso dentro dos orzamentos xerais do Estado, que levan sin aprobar varios anos. Orzamentos que hai anos que non se presentan nin aproban, o que compromete a sustentabilidade do servicio que presta Renfe nas estruturas do ADIF, ambas públicas.
segundo o artigo 3 do Real Decreto 2396 do 2004 do 30 de decembro, no que se aproba o Estatuto de Entidade Pública Empresarial Renfe Operadora, o obxecto da entidade pública é a prestación de servizo de transporte ferroviario, tanto de viaxeiros como de mercadorías, que incluirá o mantemento do material rodante e de outros servizos ou actividades complementarias ou vinculadas ao transporte ferroviario, nos termos establecidos na Lei do Sector Ferroviario e nas normas que o desenvolven. O señor ministro tenta tapar esta xestión manipulando datos e ocultando que os actuais horarios son totalmente ineficientes para o uso do tren nas comarcas afectadas e dicindo en varias declaracións que o tren, un servicio público como operadora de titularidade pública, non un medio para vertebrar España, cando este é o principal argumento exixido ante a Unión Europea na obtención de fondos para a construción de infraestructura e a compra de trens, de material rodante, que operan a Renfe. Tal vez, se en lugar de tanta propaganda e autobombo se dedicar a investir e xestionar a mellora da rede de ferrocarrís en xeral e o do meu mantenimento e seguridade en particular, as cousas podrían ser de outra maneira e non estarían a sufrir tantos e tan penosos contratempos. Contratempos que se producirán por ausencia de medios para evitalos. Ante todo isto, exiximos que o Pleno de Deputación repobre o ministro de Transporte e Mobilidade Sostible, don Óscar Puente, pola súa acreditada e manifesta incapacidade en frente do Ministerio. Co Pleno da Diputación e que teña respecto dun ministro respecto á provincia de Ourense. O Pleno da Diputación acorde exixir tamén reverter de forma inmediata os actuais horarios e volver á situación anterior ao mes de xuño e elaborar de maneira inmediata un plan de atención urxente aos viaxeiros na Gudiña, dado a súa estación de todos os servizos e infraestructuras necesarias para o seu óptimo funcionamento, no que se articularán medidas de actuación con atención inmediata a persoas vulnerables e as que desespracen por motivos de atención sanitaria, tal como repetiu en varias ocasións a Asociación contra o Cancro, por a dificultade de poder acceder a tratamentos ou aumentar o custo de desplazamento e aloxamento para persoas con poucos recursos e a molestia de ter que permanecer longo tempo fora dos seus lugares, que reduce nunha menor eficacia de tratamentos. Isto todo, como decía antes o señor Cachafeiro, parece dunha mente maquiavélica, porque non é só os servicios ferroviarios. Esta semana coincidíamos, non este caso era a do presidente, senón estamos referíndonos a Óscar Puente, porque tamén esta semana, e o goberno en xeral, acabámonos de enterar que tamén van a cerrar os xulgados de violencia de xénero que había nas vilas e que se vai a gestionar todo desde a capitalidade. Volvendo a atacar o rural. Atácase, como tamén se ataca ca Guardia Civil, como se ataca con todos. O rural non lles importa. O rural solo vale para pedir fondos para Europa, solo vale para a despoboación e decir, es que necesitamos fondos en Europa porque somos os máis despoblados. Hai que usar las soluciones e esta gente, pero despois nunca invierte no rural e nas comarcas afectadas. Moitas gracias. Moitas gracias. Vamos, turno de intervencións por grupos Democracia. Muchas gracias, señor presidente. Antes de nada, un inciso. Es verdad que utilicé a Maquiavelo, un personaje, Nicolás Maquiavelo, un personaje que yo admiro mucho, siempre ha sido mal interpretado. Y que incluso, para que veáis mi forma de entender la política, yo entiendo perfectamente que los enemigos o los que están en los otros grupos nos traicionen, porque es parte de la política, está ahí. Peor lo lleváis vosotros, que vuestros principales enemigos los tenéis en vuestro partido político. Y no lo digo por el PP, lo digo por el PSOE, por el Bloque, y ya sabéis que yo, que estoy aquí y además estoy solo, en cuanto pueda... En fin, la política no es un buen sitio para hacer amigos. Y a partir de esto entramos en la moción, que es el tren otra vez. En fin, creo que ya se habló aquí lo suficiente. La única novedad que tenemos es que no nos han hecho caso a todas las movilizaciones y cosas que hemos hecho, ni puñetero caso. Y ahora lo que tenemos que hacer es reprobar al ministro de Transportes, Movilidad y Sostenibilidad. Entonces aprovecho para recordaros un poco de la historia y la discriminación que han tenido siempre con nosotros. Frases para la historia como, por ejemplo, si los gallegos querían el tren, que se lo paguen ellos. Es una frase atribuida al ministro de Fomento de la época, en alusión al alto coste de las obras. Finalmente se completó en 1883. Si los gallegos querían tren, que se lo paguen ellos. Pues hace poco
en un medio de comunicación salió una frase muy parecida, que Renfe solo dejará los AVE matinales en Agudiña si lo pagan Ourense y Zamora. No ha cambiado nada, seguimos siendo los mismos pringaos de siempre. No pintamos nada, venimos aquí a hablar, a soltar el rollo y me gustó también una frase muy buena que se utilizaba allí en Madrid que decía, viajeros al tren, personas y gallegos también. El desprecio que han tenido las Cortes Generales, los gobiernos nacionales que hemos tenido es increíble. Pero lo más sorprendente de todo es que la mayor parte de los grandes políticos eran gallegos. No sé qué tenéis, los gallegos que cuando vais a gobernar España siempre nos jodéis más a los gallegos que al resto de España. En fin, la historia es paradójica. Y también me he quedado con una duda, porque yo soy una persona que, aunque parezca que me gusta hablar, no me gusta hablar y me gusta actuar. Y habíamos quedado en que si no nos hacían caso íbamos a ir a Madrid a protestar. Y yo aún estoy esperando. ¿O fue solo de esas cosas de aquí hablamos mucho, vendemos la moto, ganamos votos y luego no hacemos nada? En fin, es cierto que estamos discriminados por el tren. Hoy salía que el tren de Madrid-Galicia en Navidades va a costar 111 euros. La mayor parte de esta gente son estudiantes, trabajadores y tienen que venir aquí y gastarse un pastón. Yo no lo veo muy normal, pero bueno. Y también me hizo gracia otro titular que decía que los catalanes no querían ciertos trenes y que se queden los gallegos con ellos. Aparte de todo esto, que estoy hablando más que nada para decir algo, porque ya hemos hablado y hemos dicho todo lo que había que decir, les diré que hay que reprobar al ministro este. Por supuesto que sí. Yo soy un defensor de la reprobación, del verbo reprobar. Yo repruebo a este puñetero ministro, reprobaba también a todos los ministros del gobierno español, reprobaba también a todos los diputados del Congreso de los Diputados y reprobaba también a la Xunta de Galicia y, si me dejáis, también reprobaba a una persona muy importante en este problema, que es Abel Caballero. ¿Por qué? Porque yo puedo entender, como dije antes, fijaros lo paradójico de empezar una cosa sin saber a dónde te lleva. Lo paradójico de esto es que nos traicionen los de fuera, es decir, los del resto de España, lo puedo entender, porque van a lo suyo. Pero que nos traicionen los propios gallegos, como Abel Caballero, que es del PSOE, me parece asqueroso. Y también reprobaría también a toda la Xunta de Galicia. ¿Por qué? Pues porque también nos discriminan. Y ahora viene lo que más me ha fastidiado de toda la semana, que parece que es un especial Luis Menor, pero no le tengo en rabia, ¿eh? ¿Dónde lo tengo yo por aquí? Tengo yo esto, que me dolió mucho, mucho. Una frase que usted dijo. Y es, Luis Menor cree que Ourense deixa de ser a Cenicienta. ¿Usted realmente piensa que hemos dejado de ser la Cenicienta? Es decir, si la persona más importante a la hora de defender a los orensanos de la provincia de Ourense piensa que ya no estamos discriminados, apaga y vámonos. Porque usted puede coger y decir, ay, Rafa, me tienes manía. Sabe usted que no. Pero en el mismo día y en distinto medio de comunicación, pone esto. Le pongo esto solo de ejemplo, pero si un día quiere que le traiga el historial completo de la discriminación de la Xunta de Galicia con respecto a todos los orensanos, se lo traigo. Se lo pongo yo porque esto me hizo gracia porque es en el mismo día. Y dice así, 35 millones para paliar el retraso de la ampliación del CHUO, el hospital, lo más importante de todos nosotros, que es la salud. Como una frase mía digo, señor, dame salud, y a mis enemigos dales dinero, ¿vale? Yo cambio todo por un poco más de salud. El costo de las obras sería de 55 millones de euros y las obras del nuevo edificio del hospital ya tenían que estar terminadas. Una inversión que no será suficiente para rematar el edificio que lleva más de 2 años en obras. Nos cuesta 55 millones y nos dan 35. No estamos discriminados, ¿eh? Además, sabiendo cómo se gastan los hospitales del resto de Galicia. Pero bueno, del materno solo se utilizará la planta baja tras determinar los técnicos que había riesgo de derrumbe de todos los falsos techos. Suerte que no hubo ninguna calamidad. Lo cierto es que ni desde la Consellería de Sanidad ni desde la Xunta se atreven a dar un plazo para ver rematada una obra que Alberto Núñez Feijóo presentó en junio del 2021. Otra obra que sufre retrasos es la reconversión del Novo a Santos de la Ciudad, un centro integral de salud. 12 meses después de que la Xunta lo declarase
proyecto público de urgencia y excepcional interés para poder agilizar las obras, lo cierto es que ni siquiera hay fecha de traslado de los servicios. No se prevén grandes avances el próximo año, más allá de la demolición del edificio actual, a tenor que los presupuestos de la Xunta reservan solo una partida de 1 millón de euros. En los presupuestos del 2025 aparecían 5 millones, pero no se gastaron. Y esto es lo más importante. A mí, sus presupuestos de la Xunta de Galicia me la refanfinflan. Primero gástenlo, porque muchas veces vamos a invertir todo esto y luego no se gasta nada. Y esto lo tienen que saber todos los ciudadanos de Ourense. Nos engañan, hacen unos presupuestos, no os preocupéis, esto vamos a invertir aquí, allí, y no se gastan ni un duro. Y dice usted que no somos la Cenicienta, que no estamos discriminados. Señor Luis Menor, usted es el principal persona que nos tiene que defender en la Xunta de Galicia. Por favor, y que conste con cariño. Bloque. Eu viña aquí a reprobar punto, pero non, algún exercicio de reflexión quero facer, porque o primeiro que se me ven á cabeza, así como reflexión, é que curiosamente eu levo pouco tempo nesto da representación institucional desde este mandato, non? Curiosamente, levo vivido 2 episodios similares por estes tempos. Xusto o mes antes do pleno de orzamentos da Diputación aparece ruido de sables. Curiosamente. Despois quedan nada. Vainan os sables e acabouse o problema, non? Despois, outra cuestión, así como sentimento que observei nestas intervencións do portavoz do Partido Popular e de Democracia Ourensana é que sempre tamén, con respecto a isto, vivimos o momento Calimeros, que vamos tendo unha edad, acordámonos daqueles dibuixos animados do Calimero que decía nadie me quiere, non? E digo, pois sí, efectivamente temos un problema. Todo iso que acabas de decir non o traía preparado, pero despois na acta eu suscribo exactamente todas esas agravios comparativos que temos contra Ourense. Pero claro, esténdese a Galiza, esténdese a todo o país e, por tanto, benvidos a ese pequeno espacio do nacionalismo no que o Bloque Nacionalista Galego levamos desde sempre, non? Despois un par de matices. A ver, señor portavoz do Partido Popular, falou en términos de que fora a movilización máis grande da comarca. Os que temos algunha memoria, a movilización máis grande da comarca que nos lembremos foi contra un goberno do Partido Popular. Foi por o tema do paritorio. Non recordo eu, verdad? Non recordo eu que se reprobara conselleiro ou presidente da Xunta en aquel momento. Benvido foi tamén a rectificación. Tamén benvida foi a rectificación. Non por ganas, sino por presión. O que pasa é que en aquel momento a presión surtiu efecto nesto, por un momento parece que non. E tamén sabemos que este domingo, pola mañá, ás 11 da mañá, estamos convocados en Merín a unha nova concentración por o tema dos lumes. Ao mellor tamén se convirte en unha movilización importante, ou tanto polo menos como a que se produxo no seu día na Gudiña, non? E despois, outra reflexión sobre o tema dos fondos europeos, de que os fondos europeos non se destinan ao rural. Home, benvidos, entonen a mea culpa. Por que no próximo período orzamentario da Unión Europea do ano 28 ao ano 2034 se está plantexando precisamente por parte da presidenta da Comisión Europea, que é do Partido Popular, e por parte do comisario europeo de Agricultura, Christoph Hansen, que tamén é do Partido Popular, por que se presentan uns orzamentos que reducen a política agraria común, a PAC, especialmente no que se chama segundo piar, é dicir, o desenvolvemento rural, prácticamente nun 30% para destinalo a empresas armamentísticas. Entón, fagamos esa reflexión, non veñamos aquí só a soltar desideratos. Do ano 22 ao ano 34, os orzamentos presentados por a señora von der Leyen supoñen unha reducción drástica da política agraria común que van destinadas ás zonas rurales. Para gastalos en que? En armas. E iso que non está facendo o Partido Popular Europeo. De acordo? Entón, logo, despois destas reflexións, teño que dicir que, efectivamente, nós non temos ningún problema en reprobar o ministro Óscar Puente. Tamén non coñezo a ese señor, pero dá má sensación de que lle vai dar exactamente igual, non? Pero sí, nós o reprobámoslo hai un ano tamén por cousas como esta, por exemplo, non? No Parlamento de Galiza non temos ningún problema.
E, pois, con respecto á iniciativa que se nos propón e a esa discriminación que temos con respecto á provincia de Ourense no tema concreto dos trens, pois temos unha absoluta coincidencia. Aí non teña dúbida ninguna. Temos unha absoluta coincidencia. De feito, temos presentado, xa non solamente no Parlamento de Galiza, senón no Parlamento do Estado e no Senado, infinidade de propostas desde o Bloque Nacionalista Galega exixindo de que non vai adiante isto que creo que foi desde o 9 de xuño que se constatou esta reducción de frecuencias. De feito, a última que teño aquí foi presentada recentemente o día 20 de outubro deste mesmo ano polo noso deputado no Parlamento, Néstor Rego, no que pedimos pois o mesmo que plantexamos aquí, que se revirta a decisión tomada por parte do Goberno do Estado ao respecto da marxinación que hai con respecto á supresión, o que supón a supresión destas frecuencias para a provincia de Ourense, non só para a provincia de Ourense, xa o falamos aquí, a zona do Bierzo, a zona de Portugal, por tanto, ten unha importancia que vai moito máis alá de todo eso, non? Co cal, o único que teño que decir é que, efectivamente, por parte do Bloque Nacionalista Galego non temos ningún problema en reprobar o señor ministro. Agora ben, recordaba tamén o portavoz de Democracia Ourensana, que foi daquela plantexamento que fixemos de que se non nos facían caso que iríamos a Madrid. Que foi daquela proposta que menos creo recordar que fora máis proposta por Bernardo Varela, o noso portavoz, ao respecto de pedir unha reunión co presidente de Renfe para plantexarlle esta cuestión directamente, non? Bueno, pois ao mellor o que temos que facer é pedir esta semana que ven, xuntarnos, que se xunten os portavoces desta Deputación e plantexar algún tipo de iniciativa concreta para non permitir que isto pase así. E, por tanto, se temos que ir a Madrid, somos os primeiros, o do Bloque Nacionalista Galego, que non temos ningún problema en ir ao Ministerio non sei se é de mobilidade ou a manifestarnos. Non temos absolutamente ningún problema, pero fagámolo. Non temos ningún problema, non? Moitas gracias. PSOE. Bueno, nada, antes de comezar a miña intervención quixera aclarar que dentro do Grupo Provincial Socialista xa é unha cousa que temos clara que defendemos con firmeza foi esta cuestión. Nós, dende logo, no primeiro momento nos manifestamos en contra dos recortes, fixemos numerosos comunicados, numerosas reunións, acudimos a manifestacións, pero dende logo tamén unha cousa que temos clara é que temos que traballar para revertir esta situación. E esta situación só se revirte sobre todo con diálogo, non dende logo con división. E hai unha cuestión que está clara tamén, que por parte da delegación, por parte da subdelegación do Goberno de Ourense tamén, e por parte do propio Partido Socialista, estamos a traballar e agardamos recoller os froitos que haxa unha solución satisfactoria para que, dende logo, estas comarcas afectadas non sufran este recorte. Dito isto, a verdad que me sorprendeu no primeiro momento que puden ler a moción, dende logo, non para ben. Cando traemos unha moción, cando pretendemos abrir un debate, un diálogo, dende logo, temos que partir dunha base. Dende logo, a base que parte esta moción, dende logo, é aterradora, porque aquí, entre outras cousas, afirma e se queixa de que o ministro de Transportes e Mobilidade, Óscar Puente, dixo que é un servicio comercial, que non é un servicio público nin de interese público e rexese polas regras do mercado. E se queixan desto. Isto, o que di o ministro, é certo. Porque no ano 2012, cando se comezou o proceso de liberación do transporte ferroviario de viaxeiros, naquel momento Ana Pastor, que seguramente creo que é zamorana, ainda que a temos por galega, pois ela tomou, se comezaron os pasos, e o que se fixo foi dividir. Por un lado, saliu os servicios comerciais, co que fan é rexirse polas regras do mercado de oferta-demanda, de custos-beneficios, que aparte non son subvencionados, polo tanto teñen que estar sustentados pola propia acción comercial, e que ademais, por estar liberalizados e por formar parte dun mercado aberto, non poden ter intervención pública e teñen que poñer eles as tarifas fronte aos servicios, por exemplo, públicos obrigatorios, como poden ser o cercanías ou media distancia, que quen pon as tarifas é a propia administración titular, ben sexa o Estado
ou no algún caso de algunha comunidade autónoma, non? Polo tanto, sí que poden sí que levan subvencións. Polo tanto, no caso do AVE, do ABLO e do Albia, pois ten razón o ministro que é un servicio comercial, co cal esta moción xa parte dunha premisa errónea, é dicir, pois, dunha mentira, e creo que era bo aclaralo. Non digo que estemos de acordo con isto, pero, dende logo, isto é a normativa na que nos movemos. Dicir tamén que os servicios públicos, dende logo, pois sempre persiguen os beneficios sociais medioambientais ou, por exemplo, contribuyen á cohesión territorial, igual que neste caso tamén podemos entender que o AVE tamén o fai, pero, dende logo, temos que saber no marco no que nos movemos. Despois tamén se fala de que o ministro tenta tapar unha xestión errónea ou que oculta cousas, de que é un desastre, pero se nos vamos aos datos, vemos como durante o 2023 e 2024 que estuvo este ministro ao fronte, pois se invertiu en estes 2 anos o que o Partido Popular invertirá en 7. Por exemplo, no ano 2029 se van a entregar 403, cando chegamos os 3 estaban todos desfasados. Tamén quero recordar que foi con este ministro onde se chegou a cifra récord de viaxeiros do transporte do tren. Se fora tan desastroso a súa xestión, non creo que a xente usara un transporte que é erróneo. Todos reconocemos os problemas que hai moitas veces, pero, dende logo, o que hai que mirar son as solucións. É que sí é certo de que moitas cousas están facendo ben e que hai moitas por mellorar. Que eso merece unha reprobación? Non o vexo. Porque se nos vamos aquí aos puntos onde o primer punto se busca reprobar a un ministro, que, por certo, nesta Diputación é un honor que te reproben, quero recordalo, porque aquí históricamente a quen se reprobou? A xente que lle facía oposición ao goberno. Se reprobou ao noso compañeiro querido exalcalde do Barco Alfredo, se reprobou ao noso querido compañeiro Rafa, se intentou tamén reprobar, tamén se lle puxo un título bastante que non o vou repetir, ao noso compañeiro e querido Nacho, ben conocido, e, dende logo, pois, ahora tocou a Óscar Puente. Pero, bueno, se nos tocara calquera de nós, a verdade é que sería, pois, unha ferida desas de guerra que levas con orgullo, porque para nós, para nada, dende logo, o vemos como un elemento negativo, parece que volvemos a etapas atrás nesta casa. Isto, dende logo, non é buscar diálogo, nin creo que as veciños das comarcas pois agarden que desta reprobación vai a salir algo positivo, como se nós pensamos que debe salir dos contactos que se están a manter para revertir esta situación. Se falamos de reprobar, tamén, como se di nesta moción, que faríamos entón co señor conselleiro Diego Calvo, que é quen ten as competencias de mobilidade? Que isto é unha situación puntual e que vamos a intentar arranxar, pero que pasa con este home que a xestión que leva arrastrando a Xunta e o abandono da área metropolitana de Ourense? Que pasa? Que aquí na área metropolitana de Ourense pasan anos e anos e anos e seguimos olvidados. Que pasa cas conexións entre os concellos e as comarcas? Falamos do rural, quen ten a competencia? A Xunta de Galicia. Non falamos nunca, nin o vamos a reprobar. Tampouco creo que aportara nada a reprobar a este home. Aí atrás, vostedes se queixaban do cambio do mapa de transportes intercomunitario, cando nós lle explicábamos que quen ten que vertebrar e quen ten as competencias, que isto é para unir comunidades, non, dende logo, para facer o servicio entre concellos en Galicia, porque quen ten a competencia, quen ten. E aí recordaba aquel rapacer do barco que o seu pai tiña que ir 50 km a Ponferrada para ir a Santiago a estudiar, de Ponferrada tiñan que ir a Lugo, de Lugo a Coruña e de Coruña a Santiago. E esas son as conexións que temos aquí na nosa provincia de Ourense e que non defendemos, porque esos rapaces seguramente ou casi chegaban antes en bicicleta. Pero deso non nos acordamos. Igual que non nos acordamos de reprobar o conselleiro de Sanidade despois do desastre que ano a ano vimos acumulando neste eido, igual que non reprobamos a conselleira de Medio Rural despois de todo o que pasou, e aquí non se fala nin no propuxemos. Aquí o único que falamos foi de buscar solucións. Eu creo que eso é, señor presidente,
pola nosa parte, por parte da maioría dos grupos, penso que estar á altura é non ir ca mangueirita e non facer certas cuestións como esta, que non creo que vayan traer ou aportar ningún tipo de solución, que o único que fan é dividir e, dende logo, pois nós seguiremos a traballar, en todo caso, en revertir esta situación dende o diálogo e dende o respeto institucional e, dende logo, non con este tipo de mocións que o único que buscan é un titular, pero, dende logo, ningún froito. Nada máis nesta primeira intervención e moitas gracias. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións para os grupos. José María. Buenas. Muchas cosas que comentar. Empezamos por Rafa. Eu entendo que son adversarios, non enemigos. Eu con os enemigos non vou a tomar nin café. Vale, eu entendo que son adversarios, que podes discrepar e ter outra opinión, pero despois podes tomarte unha caña con eles. O de ir a Madrid, eu estou de acordo, e levo moito tempo dicindo, pero estou esperando que nos estamos esperando que o faga tamén a plataforma, non nos queremos por diante da ciudadanía. Se a ciudadanía non está todavía traballando, eles están facendo organizacións, e temos que ir a Madrid, e temos que ir a Vigo, desde logo que temos que ir a Vigo. E a miña idea, se fora por min, iría o día da inauguración das luces. Xa verías que ruido facíamos, e como íbamos a salir. Pero bueno, hai que estar co que faga a plataforma, porque son os representantes da ciudadanía neste caso. Os trenes que decía, que comentaba dos 400 trenes que van a traer, sí, van a traer 400 trenes para Cataluña. Como dixo outro día este señor que ahora ya dice que ya no les apoya, pero que les apoya, que desde Waterloo determina la política ferroviaria también, ¿cómo es? Ah, sí, que los trenes de mierda, esos Alvia, se vayan para Galicia. Que los nuevos se vayan para Cataluña, porque el culo de los catalanes es más blando que el nuestro. Bueno, eso es aportación mía. Muchas gracias a don Néstor Rego. Muchísimas gracias por ya sumarse, después de mucho tiempo, sumarse a estas iniciativas y este apoyo. Sí. Y una cosa que me ha dolido precisamente y especialmente. Nosotros no somos de Verín. Nosotros somos la comarca de Viana. Nunca fomos de Verín e nunca seremos de Verín. Porque máis que os de Verín pa baixo lle espete. Nós somos da comarca de Viana, que é a Gudiña, a Mezquita, Vilariño de Conso e Viana do Bolo. Esa é a comarca de Viana. Non somos de Verín. Nunca o seremos. Vale. Despois, cando estemos ali, cando volva a estar usted con don Néstor Rego, dígalle que non só faga de vez en cuando alguna moción, senón que cando haya outras, como as que presenta o Grupo Popular, non vote en contra. Porque tamén é un voto indispensable para que o goberno permanezca. Ustedes teñen a chave e poden usala moitas veces. Non é. O da política europea, home, non protestamos en Madrid, vamos ir a protestar a Bruselas. Cando o reparto das inversións e dos fondos europeos faise despois de Madrid, que non, ojalá foran desde Bruselas directamente, como fan en Portugal, e veñen os fondos sen pasar por Lisboa. Verdad, don Bernardo, que estaba reclamando un sistema como el portugués? Vale, pero allí os fondos non van a Madrid, van a Lisboa. No van a Lisboa, van a las cámaras directamente. Pues entonces empezaremos a protestar en Madrid. Esto sí, sabemos que non vai a valer de nada. Isto vai a valer como mutuo se temos sorte para salir nun tuit do ministro, que lle vai entrar por unha orella e lle vai a salir por outra. Pero faremos ruido, e ao facer ruido farase como pasou na outra manifestación da comarca de Verín, da do paritorio da comarca de Verín, na que estábamos todos, tamén nós e tamén eu. E máis, quen abriu o paritorio, a primeira persona co paritorio foi unha persona que vai nunha lista e concelleira do Partido Popular, o primeiro parto cubo. Sí, Nuria, a concelleira na Gudiña, que enfermeira no hospital. Ah, no. Despois hubo máis, pero a primeira. Vale. E despois desviamos a atención, xa saliu transporte de carretera hasta la Manguerita. Para todo sale la Manguerita. Claro, para todo. Os problemas todos non teñen problemas, faino moi ben, é unha maravilla. Sí, aumentou porque empuxaron as inversións, en funcionamento a maioría das inversións, pero o número, o billete, o precio do billete
é cada vez máis alto e as paradas que nos fan falta na comarca non están, desapareceron. E a xente que ten que ir a facer un tratamento contra o cancro a Madrid, ora non pode. E non o digo eu, dice a Asociación Española contra o Cancro. Non son palabras nosas. Nos estamos recollendo un sentimento da provincia. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Turno dos grupos, seguimos. Muchas gracias, señor presidente. Bueno, a mí hay cosas en las que no me gusta meterme. Y, la enfermedad es una de ellas. Lo triste no es que tengan que ir a Madrid a curarse. Lo lógico es que se curaran en Galicia, que tuviéramos aquí los mejores sistemas sanitarios que se pudieran tener. Tener que irse fuera de Galicia es muy triste. Pero aparte de eso, y por decir algo, me gustó mucho lo que dijo Diego, porque me entraron ganas. Ya saben que yo soy así un poco no sé qué. Y me gustaría irme de este mandato, de este pleno de la Diputación, siendo reprobado. Y bueno, ¿cómo se diga? Reprobado, o que sea. Quiero serlo, me han entrado ganas, ¿sabes? Me parece una buena, como dices tú, un buen currículum político. Pero yo si fuera vosotros, los del PSOE, yo aceptaría esta moción. Y te voy a explicar por qué. Porque realmente lo único que se busca y lo que se pide es que el tren pare en la Gudiña. Y si nosotros no podemos conseguir que un tren pare en la Gudiña, somos una buena mierda. Perdona que hable así y tal. Es decir, porque a mí lo que más rabia me da es que aquí el que manda en el PSOE es Abel Caballero. Y vosotros no pintáis nada. Yo soy vosotros y le digo yo, mira, yo no pintaré nada, pero a mí nadie me quita la voz. A mí, yo estoy aquí con mi amigo Toño y con Gonzalo y nunca me dijeron, di esto, di lo otro, no puedes decir esto, no. Y a vosotros os parece que sí. Tenéis un miedo terrible de reprobar a un ministro que se lo merece. A un ministro, a él y a todos los demás. Si yo por reprobar, reprobo a todo el mundo. Otra demostración de que no sirve de nada reprobar. Que yo creo que a Óscar Puente le dicen, oye, en Orense te reprobaron. Y dice, sí, ¿y eso dónde queda? Pues... eso, es una pena que no tengamos la más mínima capacidad ni siquiera para que reflexionen y digan, oigan, ¿hay alguna forma de solucionar este problema? Porque para ellos no somos ni siquiera un problema, somos una mierda. Estas paradas así espontáneas, pues sí que iba a volver a arrancar. Bueno, seguimos. Bloque. A ver, o primeiro que, dende logo, no Bloque Nacionalista Galego temos claro é que isto non vai dunha confrontación entre cidadáns nin de territorios. Nós non imos ir a Vigo a protestar os de Vigo porque os de Vigo nos quiten as paradas da Gudiña. Non, non. Nin tan xiquera con Madrid, nin tan xiquera e, por suposto, moito menos con Cataluña. É dicir, os territorios e as sociedades buscarán o que mellor consideren para sí. Por lo tanto, isto non vai dunha confrontación, vai de pedir o que nos debe corresponder por sí propios, é dicir, por nós. Por lo tanto, nós consideramos que esas paradas deben volver a executarse porque necesitamos, porque son boas e porque as merecemos, e porque axudan a vertebrar territorio, non por confrontar con ninguén. Despois, con respecto ás iniciativas, eu cando facía referencia a esta última que se presentou por parte do noso diputado Néstor Rego o 20 de outubro, claro, pero teño varias máis empezando xa desde o mes de maio, que decir, dixen que era a última. E desde logo, cando o noso voto é un voto decisivo en Madrid, intentamos que veña en beneficio de Galiza. E cando é, porque os equilibrios numéricos que hai que facer, por desgracia, non sempre se dá esa circunstancia. Moito mellor lle iría a Galicia se realmente, como din vostedes, o voto do Bloque Nacionalista Galego no Congreso fora sempre definitivo. Houve un momento no que se o foi, e foi algo no que debatemos aquí, precisamente tamén sobre o tema do transporte fai uns meses. Recordan aquel tema das paradas de bus que falamos aquí, no que se pretendían en esa nova lei de mobilidade suprimir moitas das paradas? Bueno, pois fíxense, se o noso voto, neste caso, como era decisivo, fixemos no Congreso, introduxemos unha emenda a lei esta de mobilidade sustentable e, por lo tanto, entérrase, sale o titular estes días, o goberno enterra o mapa de autobuses que suprimía as paradas rurales. Por lo tanto, é unha boa noticia. Foi unha boa noticia, favorecida precisamente porque o noso voto, en este caso, foi determinante, non?
para velo en términos positivos, a ver, o tema do AVE é fundamental. Axudou a mobilidade, lóxicamente, supoño, tanto para as persoas que queren desplazarse cara a Madrid ou a outras zonas, como de todas aquelas persoas que queren achegarse até Galiza, non? Especialmente en Ourense. Pero non todo acaba co AVE, No tema de mobilidade hai temas moi importantes e eu diría que para a vertebración territorial do noso país o tema das cercanías ou o tema das conexións do autobús, que esas sí, as de buses, son competencia da Xunta de Galiza, ou, por exemplo, o tema da AP9, son temas tan importantes ou fundamentais como do que estamos falando. E iso sí que facilita e axuda na mobilidade interna e vertebra o noso país. E iso axuda e beneficia moitísimos servizos que pode haber nas zonas rurales. Por tanto, non nos obcequemos solamente co tema do AVE, hai outras cousas, unhas de ámbito e de competencia estatal, pero outras fundamentalmente de ámbito e de competencia da Xunta de Galiza, que están paradas ou que van minguando e que esas sí que axudan realmente a vertebrar o noso país. E, por tanto, neso, creo que o que deberíamos é remar todos na mesma dirección por a conta que nos ten e traer propostas claras, concretas e concisas ao respecto da necesaria vertebración do noso territorio, tanto deses mapas de cercanías que están absolutamente abandonados no tema do tren, como das conexións por autobús, como pode ser o tema do transporte metropolitano, do que, por certo, ao rematar este pleno nos rogos e preguntas falaremos un momentiño sobre o asunto. Moitas gracias. PSOE. Bueno, non quería personificar no deputado José María pois esta moción, porque a verdad, pois non sei que na fixo, pero dende logo, pois como digo, o que parte dunha mentira, de non entender como funciona dende logo pois a liña do AVE, porque, pero bueno, en todo caso vou dicir tres cousiñas rápidas, despois xa me poño un pouco ca moción. Unha, vostede non é da comarca de Verín, pero vostede dá a sanitaria de Verín. Entendo que antes, cando falábamos da manifestación, falábamos deso. Dicir tamén de que as tarifas que vostede volveu reincidir, as tarifas se marcan en base a un estudio económico de oferta e demanda, de custos e beneficios. Porque o día si a lei, e a lei a puxo a desenvolver o Partido Popular. Está nunha economía de mercado, de libre mercado, e así tamén o marcan as directivas europeas. Dicir tamén que non quería falar, pero que é verdade, que son superiores, sabe? No punto 2, no punto 1 é a reprobación ao ministro, no punto 2, métese a Asociación contra o Cancro. Algo increíble, meter na demanda do tren a Asociación contra o Cancro. Vamos a ver, a Asociación contra o Cancro sabe onde está, onde leva prácticamente un mes, manifestándose contra o Partido Popular e contra os seus presidentes autonómicos por non facilitar os datos escribados. E non vou dicir as palabras que utilizan para calificalos. Entón, que facemos cos presidentes das comunidades autónomas como o señor Rueda? Vimos aquí tamén a berrar e a montar e a dicir que o temos que reprobar. Mire, falan de achegar, dende logo nós estamos de acordo. Estamos de acordo que hai que facilitar a todo o mundo pois a accesibilidade e, dende logo, tamén o desplazamento. Pero é que, se falamos agora, por exemplo, de bicos de papel, unha asociación que ten como objetivo dar cobertura ás familias que se desplazan ao Cunqueiro, que son das áreas sanitarias de Verín, Ourense e Valdeorras, porque aquí non hai oncoloxía pediátrica. Como fai esa xente? A administración pensou neles. Hai pais que, debido a que se teñen que desplazar, teñen que incluso deixar o seu traballo para un tratamento de longa duración. Digo, se queren falar desas cousas, como axudamos a esa xente? Non sei se vostedes mezclan as cousas. Eu creo que aquí estamos actuando bastante respetuosos. Creo que traer elementos que dividen non axudan, porque o único que fan é desmarcar o Partido Popular do diálogo, e eu creo que nada vai aportar isto ás comarcas, e si vai aportar, como dicía antes, a xente que está traballando dentro da propia plataforma, os propios grupos que podan ter representación parlamentaria, e dende logo, pois tamén, neste caso, quero facer referencia ao subdelegado e ao delegado do goberno, que teñen unha fonda de preocupación e que están a traballar. E ao Gallá, mire, ao Gallá se revirta a situación. E cando se revirta a situación, verase quen aportou e quen non. De logo,
En todo caso, quero aclarar que nós votaríamos a favor desta moción do punto 2, non temos ningún problema, a pesar de que hai cousas que non teñen ningún tipo de relación, pero, dende logo, o punto 1 nós non o votaríamos nunca, porque entendemos que isto non é a praxe que debe ter unha institución que pretende arranxar un problema tan importante para a nosa provincia. Por lo tanto, nós, se se permite a votación por puntos, señor presidente, nós nos gustaría que así fora, votaríamos a favor do punto 2 e, dende logo, do punto primeiro da reprobación. Entendemos que isto non é o camiño a seguir nesta casa, nin pensamos nunca que se volvería atrás, pero, dende logo, en aras a facilitar, ya que haxa unha unidade que penso que sería bo demostrar, pois ou que se retire o punto 1, que creemos que é o convinte, ou polo menos que se permita a votación por puntos para que quede claro, dende logo, pois que nós non estamos de acordo. E sí, adianto que votaremos a favor do punto 2, no que, como sempre, pois vamos a estar naquelas demandas que son boas para a nosa provincia, ainda que sexa pois unha cuestión que pertence ao Estado, como naquelas outras cuestións que demandamos de quen ten deixado de funcións, que neste caso, en cuestión de mobilidade, porque sí, ven ao caso falando deste tema, como é o caso da Xunta de Galicia. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Sí, último turno. Vale. Primeiro, a área sanitaria é Ourense, non é Verín. Vale. Os tratamientos, Rafa, por desgracia, como pasa noutros, hai nos que é moi bons en Galicia, pero hai outros que non hai nin en Galicia, hai outros hai nos que están en Alemania, outros están onde podes. Vale. A Asociación Española contra o Cancro loita polos seus asociados, pero neste caso é unha reivindicación que ten e que facemos nosa, como outras multas, non só esa. O señor subdelegado do Goberno pregúntalle á plataforma como foi a última reunión que tuveron con el, despois de meses esperando a recibiro, e co contento que saliu, dicindo a plataforma. Eso é a axuda que lle está dando o seu delegado. E o de retirar e votar por puntos, non. Porque esta moción é precisamente para iso. Se quitamos a reprobación do señor ministro, aunque sea unha honra, como dice, engorde o currículum político, teríamos que ter incluso, Rafa, ao mellor en vez de moción, ruegos y preguntas, meter ya reprobaciones directamente. Pero bueno, muchas gracias. Bueno, vamos a ver, alguna cuestión sobre isto. Eu, en primeiro lugar, aquí non... eu creo que o que planteaba neste caso o portavoz do Partido Socialista, eu creo que non o podemos admitir, efectivamente, ainda que originariamente fora, non podemos admitir, tal como están agora a situación, non? Ainda que inicialmente fora un tren, como vostede di, o que nós aquí o estamos pedindo simplemente que volva a deixarse o que había, é o que había. Entón, se hasta agora o había e era posible, por que se nos quita para ganar 10 minutos? É iso, non é dicir, non, é que de repente levantámonos e queremos 10 paradas máis. Porque alegamos non sei que historias. Non, simplemente decimos, se iso viña funcionando, se iso posibilitou unha maior mobilidade de comarcas que están alonxadas, se iso era bo en xeral para todo. Estamos de acordo, pero por eso non se pode utilizar o argumento de que isto non é un tren que conecta grandes cidades, porque entonces o seguinte punto será conectar Madrid con Coruña e con Vigo e deixar a Ourense xa sin nada, que tamén é a posibilidad, pois orixe en destino, e podemos terminar indo aí. Primeiro empezan na Gudiña e logo poden terminar, evidentemente, en Ourense. E entón sí que xa sería un problema tremendo, non? Que xo é. Bueno, eu, despois, respecto das reprobacións, eu creo que hai que, a ver, non estamos nos mesmos términos que estamos falando, ou sea, de outras épocas. Aquí non estamos reprobando a ningún compañeiro de aquí, nin estamos reprobando a nadie. Estamos facendo un xesto, que sabemos que é un xesto. Un xesto co mellor, este ministro que tanto lle gustan as redes sociales, o mellor hasta nos pon no mapa. Imagínese que lle ocurre retuitear ou atacarnos. Espera, non. A ver, que se lle ocurre? É dicir, é unha forma de chamar a atención, porque estaremos todos de acordo que esta situación, se non a manteñemos, esmorece. A xente, se non somos capaces dende as institucións de manter a tensión, de seguir pedindo, de seguirnos acordando, pois esmorece, porque ademais esas comarcas son comarcas embellecidas, son comarcas con
se me permiten, pouca capacidade de reivindicación, que se as deixamos solas, realmente, pois, as seguiremos facendo cada vez máis pequenas. E entonces nós, se facemos eso, non é nin dun punto de vista, evidentemente, aquí de reprobar a ningún compañero de corporación, nin a ningún persoa de equipo. Eu, francamente, ese tipo de cousas tampouco me gusta, máis alá de desaprobar as conductas, pero creemos que esta persoa, a Óscar Puente, que o reproban 25 veces no Congreso, tampouco lle vai pasar nada que o reproba da Diputación de Ourense, non? É nada, é por eso, non? Mais que nada, eu creo é a chamada de atención. Simplemente reconocemos que é unha chamada de atención que non aporta ao mellor demasiado a solución do problema, pero que pode ser unha chamada de atención o titular de que mostrar a fonda de discrepancia con esta cuestión. É nese sentido, nada máis. En 5 segundos, Sí. Perdone, señor presidente. Sí. Nós o único que queremos que deixar claro é que nós estamos a favor do punto 2 de que se volva a situación na que estábamos, pero de logo que intentamos dicir é que non é unha boa praxe para esta institución reprobar, neste caso o ministro, porque poderíamos reprobar ao Conselleiro de Sanidade pola situación da sanidade, o de Medio Rural polos incendios ou o de mobilidade. Pero non nos aporta nada. Bueno, eu entendo o plantexamento seu e ademais o comprendo como grupo, pero bueno, nós a postura queremos que o que lle engade a totalidade, o sea, o que realmente fai que a moción teña sentido, ou chame a atención, máis porque no punto 2 xa estamos de acordo, xa aprobamos moito, é o conxunto da mesma. Entonces, bueno, neste caso vamos a manter a mesma como está. Simplemente, non me gusta, resístome a traer aquí a cousas de outras administracións, pero que tamén eu tampouco podo calar os ataques ou as mentiras que se me fan efectivamente, neste caso, con toda a cordialidade, pero dende o grupo de DO. Solamente unha contestación que fora desto, pero calar é otorgar, e eu non podo otorgar, non? Mire, eu non estou de acordo co titular, se non me gustou o titular de que o Ourense sale da cola, solamente brevemente, pero teño que dicirlo porque senón estou otorgándolle evidentemente unha afirmación que é rotundamente falsa, non? Pero eu simplemente poño de manifesto por que dixen que Ourense salía da cola, non? Nos, primeiro, un dato moi importante. A Xunta de Galicia invirte nos seus orzamentos 1.733 millóns na provincia. 1.700. Se comparamos con calquera outra administración, xa me dirá onde estamos, os que temos 105, 115 millóns de orzamento e destinamos o 60, o 70% a personal a gasto corrente, que capacidade de inversión temos comparado con isto? Primeiro punto, non? Isto de que está abandonado, pois igual van a salvar 4 rampas mecánicas. A provincia, igual a van a salvar. Segundo, como di o seu amado líder, lo medible non é unha forma de falar. O seu jefe, vale, retiro, amado líder. Retiro, vale. Bueno, retiro. Venga, como di o seu jefe, lo medible non é opinable, non? E se hai un 9,3% de inversión, de suma de inversión, é unha suba moi importante, superior ao IPC, superior a todo eso. E despois, outra trampa que fixeron, que estamos á cola de inversión, claro, cando se colle en inversión total, home, claro, porque temos 3 veces menos población ou 4 veces menos población que a Coruña. Pero eu creo que tamén non debemos fazer, se collemos ese dato, efectivamente, exclusivamente, claro, estamos á cola, porque estamos á cola de población. Estamos á cola de población, só un segundo. Estamos á cola de población, pero se collemos o dato que tamén é importante, que é a inversión por persoa, que é moi importante, porque iso é como nos concellos. Se collemos solamente o dato de población a hora de repartir o cooperou, pois a situación sería completamente distinta a que temos agora mesmo. Agora mesmo, non? Solamente se colle o dato. Pero se collemos o dato de inversión por persoa, Ourense é a segunda provincia. É a segunda provincia, detrás de Lugo. Pero acortando cada vez máis, estamos a 50 euros cando estábamos moito máis abaixo. Estou falando de inversión en términos de renta, o sea, inversión por persoa.
E, polo tanto, estamos a 50 euros da provincia que máis recibe de inversión. E neso basaba eu de que hai unha mellora na cantidade, na subida do 9,8%, en que se atenden as grandes cuestións e en que, evidentemente, estamos en inversión por persoa de segundos e a 50 euros da primeira. Vale? Sí. Muchas gracias, señor presidente, porque realmente es difícil traer aquí mociones que interesen, que sean de la provincia. Y me acaba de dar usted una magnífica idea, que es traer los presupuestos de la Xunta de Galicia, cada uno hará un estudio de esos presupuestos y además podemos reprobar al presidente Rueda. Lo digo para no ponerme aquí ahora a debatir los presupuestos de la Xunta, pero que es una magnífica idea la suya, la de reprobar. Bueno, si quere traigos, non? Pero vamos a ver, aquí non vimos a debatir os presupostos de Ourense nin os presupostos de Galicia. Aquí vimos a contestar as afirmacións que usted fai. Eu contestei a afirmación que usted fixo. De acordo? Usted foi o que sacou ese tema. E entonces, como? No, aquí non vamos a traer nin os presupostos do Goberno Central, nin os presupostos do Concello de Ourense, nin os do Allarín, nin os do Pereiro. Aquí vamos a traer os presupostos desta Diputación, vale? Ahora, se usted me está achacando cousas, me está achacando a min en persoa, me está dicindo que eu estou facendo cousas como me dixo, eu contestolle con datos. Non, xa acabouse o debate, se parece, vale? Que estamos falando de outra moción. Bueno, dito isto, pois vamos a proceder á votación da mesma, vale? Venga, a favor? En contra? Abstención? Moitas gracias. Vamos co siguiente punto, que sería a moción neste punto do Grupo Socialista, o punto 8, para a mellora das condicións laborais e asistenciais dos Centros de Reforma Xuvenil e Protección a Menores da provincia de Ourense. Sí, ten a palabra Xerezada neste caso, compañero. Gracias, señor presidente. Bo día. Bueno, vanme a permitir que comparta con vostedes unhas líneas sobre a gravidade deste asunto que tamén vai na línea do que estamos tratando aquí, pero en términos de servicios sociais. Señoras e señores, poderían vostedes vivir con unha asignación económica de 7 euros diarios para cubrir as súas necesidades básicas? Serían capaces de traballar baixo mínimos intentando ademais loitar polos seus dereitos? Xa lle respondo eu, non. En Ourense contamos con 3 centros de reforma xuvenil e protección de menores de relevancia estratégica para Galicia: Monteledo, Montefiz e Montealegre, ademais de outros 8 centros ao longo da provincia de índole privada. Para facernos unha idea, Galicia conta con preto de 700 menores institucionalizados segundo datos do Ministerio de Xuventude e Infancia. Somos a 4ª comunidade do Estado con maior número de crianzas en instalacións desta índole. Malia ser un servicio público esencial, a Xunta encargouse de privatizalo de forma paulatina. A súa xestión está en mans de fundacións como Diagrama e outras entidades sen ánimo de lucro que se encargan de empregar a máis de 1000 traballadores nos case 80 centros de toda a comunidade. Desde outubro do 23, as traballadoras e traballadores dos centros de menores veñen denunciando unha situación de acentuada precariedade laboral, na que se ven comprometidos tanto os seus dereitos como a calidade da atención. Os sindicatos e patronais rexeitan de forma sistemática o 5º Convenio Colectivo Estatal de Reforma Xuvenil e Protección de Menores, que se aplicará no período 26-29, xa que estas aparentes melloras son de todo insuficientes e non se axustan ás necesidades da nosa comunidade nin da nosa provincia. Este convenio estatal non fixo máis que marcar un punto de partida, de base ou de chan, pero non de teito. É aí onde temos que centrar a nosa atención. Este marco mínimo de dereitos e salarios resulta totalmente insuficiente para garantir a calidade e continuidade dos servicios en Galicia. E así nos lo están amosando as diferentes manifestacións dos colectivos afectados. A Xunta de Galicia, como administración competente en materia de servicios sociais, é encargada da financiación e xestión dos centros e programas do sector. Ten a capacidade e a responsabilidade para actuar. En outras comunidades autónomas
demostraron que é posible implementar complementos autonómicos ou convenios propios que melloren os estándares salariais e as condicións de traballo, aumentando a estabilidade e calidade deste servicio público. A Xunta é a administración competente en materia de protección á infancia e á adolescencia. E isto non é unha opinión, é a lei. O Decreto 329/2005, a Lei 13/2008, o Decreto 192/2015, por poñer un exemplo, deixan claro que debe garantir unha atención integral, profesional e continuada. Pero a realidade é moito máis crúa. O sistema está debilitado, e non por falta de profesionais nin por falta de vocación, senón por un modelo de xestión privatizado que fixo o negocio da vulnerabilidade. Os centros da nosa provincia viven situacións límite, plantillas curtas, contratos precarios, salarios conxelados, sen recoñecementos de perigrosidade e quendas imposibles. Os traballadores reclaman cousas básicas, salarios dignos, corrección de ratios, contratación de personal de sustitución para cubrir baixas e permisos, melloras das instalacións e dotación de recursos materiais e didácticos. Definitivamente o que están reclamando son ferramentas para poder traballar dignamente. Temos que ter en conta que esta situación repercute directamente no sector máis vulnerable da poboación, os menores. Menores que son tutelados na súa maioría pola Xunta e que é deber de todos nós velar pola súa integridade e protección. O artigo 6 do Decreto 329/2005 di que os menores tutelados teñen dereito a un entorno estable, seguro e afectivo. A realidade é que hoxe temos menores que teñen necesidades básicas en cubrir. Temos programas educativos interrompidos, atención psicolóxica que non chega e intervencións que dependen máis da disponibilidade dunha empresa que do interese superior dun menor. Nos centros da provincia faltan recursos, faltan mans e falta implicación administrativa. E cando todo iso falta, o que sobra é risco. Risco de exclusión, de reincidencia e de pérdida de confianza nun sistema que debería protexer aos menores e non o está facendo. Pese á recente modificación do Decreto 21/2024, que reforza a capacidade inspectora da Xunta, ninguén está a controlar con rigor o que pasa dentro dos centros. Non se revisan contratos, nin ratios, e non se sanciona as empresas concesionarias que os incumpren. Cando os pregos se redactan enfocados nun único sentido, o económico, o que se recortan ademais de salarios son formación, persoal e servicios aos menores. A realidade é que este sistema está debilitado, e non por falta de profesionais ni falta de vocación, senón por un modelo de xestión privatizado que fai negocio da vulnerabilidade. Esta é a realidade nos centros de menores de Galicia e esta é unha realidade que parece que non queremos ver. A inacción da Xunta resulta alarmante e inaceptable. A súa conselleira de Política Social baixo a responsabilidade, a súa consellería, de Política Social baixo a responsabilidade de Fabiola García leva máis dun ano ignorando as peticións de reunión dos diferentes sindicatos, malia o apoio maioritario dos traballadores e o respaldo mesmo das patronais galegas á posible negociación dun convenio autonómico. A situación é tan grave que os traballadores convocaron unha folga para o próximo 6 de novembro que afectará a máis de 5.000 profesionais en toda Galicia, nos sectores de protección e reforma de menores, atención á discapacidade e escolas infantís. Isto non foi unha decisión que tomaron a lixeira. Isto foi o resultado de máis dun ano de ignorancia por parte da conselleira, que se negou sistemáticamente a reunirse cos representantes sindicais. A Deputación de Ourense ten a responsabilidade de visibilizar esta problemática e instar as administracións competentes a actuar con urxencia. Os concellos da provincia onde se sitúan estes centros adoitamos despregar permisos e coordinar servicios municipais, facilitando, en fin e ao cabo, a conciliación das familias e dos propios centros. A Deputación de Ourense, por ende, ten a obriga moral e política de alzar a voz e exixir á Xunta que asuma as súas responsabilidades. Por todo o exposto, este Grupo Socialista propón, primeiro, instar a Xunta de Galicia a recibir de inmediato aos representantes sindicais e patronais do sector de reforma xuvenil e protección de menores para negociar un posible convenio colectivo galego que dignifica as condicións laborais, salariais e sociais dos traballadores e traballadoras, garantindo salarios por riba do salario mínimo interprofesional que contemple ratias axeitadas, persoal de sustitución, a mellora de instalacións e dotación de recursos materiais e humanos suficientes nos centros da provincia de Ourense. E, por último, segunda, demandar da Consellería de Política Social que incremente o financiamento e control público dos centros de menores, priorizando a calidade da atención sobre criterios puramente economicistas e que garanta a máxima transparencia na xestión dos recursos públicos destinados a este servicio esencial. De momento, nada máis e moitas gracias. Gracias. Deo, teña a palabra. Buenos días. Gracias, vicepresidenta.
Los centros de reforma juvenil y de protección de menores cumplen una labor esencial y en ellos trabajan profesionales que sostienen, muchas veces con pocos medios, situaciones muy complejas. Hablar de sus condiciones no es solo hablar de sueldos, sino de la calidad de la atención que reciben los menores y del funcionamiento real de un servicio público sensible. Quien trabaja en estos centros lidia a diario con jóvenes que necesitan estabilidad y comprensión. Si no se les garantizan turnos razonables, equipos estables y recursos adecuados, es imposible ofrecer un acompañamiento coherente. Detrás de cada mejora laboral hay también una mejora directa en la atención y en los resultados. Estamos de acuerdo en que se impulse desde la Xunta un convenio propio, adaptado a la realidad del sector de nuestra comunidad, y que se refuerce el control público y la financiación suficiente de estos centros, para que no dependan únicamente de la voluntad de las entidades que los gestionan. Cuando se trata de menores tutelados o en procesos de reinserción, la Administración no puede limitarse a financiar, tiene que implicarse y supervisar. Y por todo esto apoyaremos esta moción, porque mejorar las condiciones del personal no es un gasto, es una inversión en estabilidad y en la calidad del propio servicio. Muchas gracias. Gracias. Bénega. Moitas gracias, vicepresidenta. Bo día a todos e a todas. Desde o BNG vamos a apoiar esta moción. Coincidimos plenamente ca exposición do Grupo Socialista e ca exposición do Grupo de Democracia Ourensana. Dito isto, decir que esta moción ten dúas patas importantes. Unha son a protección dos menores e outra a situación do persoal, que son como un guante e unha man, ten que coincidir plenamente e é o que non está a acontecer neste momento. Cando un neno ou unha nena ou un adolescente ingresa nunha centro de protección, centro de menores, como de reforma juvenil, como lle estamos a chamar, é o último eslabón da cadea para que entren nunha situación cando están en situación de desamparo. Con respecto á protección de nenos, nenas e adolescentes, decir que nos centros precisan un apoio educativo, psicosocial, seguimento escolar, formación en habilidades sociais, apoio e orientación das familias. Todo isto, sin un bo personal, non se vai a conseguir, como veremos máis adiante. Pero hai que lembrar que nos centros de protección de menores non só están nenos e nenas en edad adolescente, sino que tamén aparecen nenos en edad de menores de 6 anos. En Galiza, neste momento, como decía o Grupo Socialista, temos aproximadamente uns 700 que agardan en moitos casos familias de acollida. Pero, cando isto non é posible, estos nenos quedan institucionalizados e contamos neste intre aproximadamente uns 70 nenos que están institucionalizados e que probablemente pasarán a súa vida adolescente nun centro asistencial deste tipo. A vida diaria dun menor institucionalizado afecta ao seu desenvolvemento personal, que o que hai que engadir as razóns por as que foi separado ou separada da súa familia, que moitas veces son causas traumáticas. Moitos, xa digo, pasan a ser institucionalizados hasta a súa maioría de idade. Por lo tanto, é necesario manter un entorno seguro con atención persoal e completa, primando o benestar do menor para que ao saír teñan capacidades, estabilidade e ferramentas para un futuro con opcións e garante dunha vida laboral digna. Unha cousa que hai que contemplar moi en serio é o trato sanitario, sobre todo o cuidado psicolóxico. Neste intre existen innumerables, inmensas listas de agarda que o seguimento non ten regularidade. Como consecuencia, existe un gran retraso no tratamento do eido da saúde mental. Como decían os compañeiros, lembrar que todo isto que acabo de relatar é unha obriga da Xunta de Galiza. É preciso unha avaliación tendo en conta as necesidades reais e aumentar o orzamento destinado a estes centros de menores. Como ben expón a compañeira do Partido Socialista,
Moitos destes centros están residos, rectorados, por a Fundación Diagrama. Non se entende que unha poboación tan sensible como son os menores este resida por unha institución privada e non por a propia Xunta de Galiza, que a fin de contas é quen ten o tratamento destos xóvenes, están delegados á Xunta de Galiza. Entón, non entendemos dentro do BNG por que non se fala de un convenio propio, de un convenio galego para estes centros e para os seus traballadores, lóxicamente, e non pasan a depender directamente da Consellería de Sanidade, perdón, da Consellería de Políticas Sociais. Os traballadores e as traballadoras é certo que están en precario. Hai moitos que non chegan ao salario mínimo interprofesional, como se verá tamén logo na seguinte moción que presenta o Grupo Socialista, son salarios que están disfrazados con pluses que non deberían ir dentro do salario a cobrar, do salario neto, e se disfraza ese salario mínimo. Está claro que a Consellería e a Conselleira en particular, a señora Fabiola, non lle gusta recibir nin a sindicatos, nin a traballadores, porque son moitas as demandas que se ten feito e que a señora Conselleira non acepta a recibir. Fai algún tempo falábamos das familias do PROCAT, falamos máis adiante dos centros de discapacitados. Este caso, no que se solicita unha entrevista ca señora Conselleira e non é posible acceder a ela. Na seguinte intervención falarei máis do persoal e da situación na que se atopa. Entón, por lo tanto, deixo para a segunda intervención. Moitas grazas e hasta... Gracias. Ten a palabra polo Partido Popular a súa portavoz. Gracias, vicepresidenta. Bueno, bons días a todos. Dende o Grupo Provincial do Partido Popular, pois queremos deixar claro que compartimos a preocupación por garantir unhas boas condicións laborais e unha atención adecuada aos menores tutelados, que é unha prioridade, dende logo, para todos. Consideramos, ainda así, que a moción presentada polo Partido Socialista parte de plantexamentos imprecisos que atribúen á Xunta de Galicia competencias que son legalmente do ámbito estatal. É por iso que, por responsabilidade institucional, o noso grupo optará pola abstención, manifestando vontade de diálogo e compromiso coa mellora do sistema, pero sen asumir peticións que exceden da competencia do marco competencial da comunidade autónoma nestes momentos. Sobre o convenio colectivo. O convenio que regula o sector de reforma xuvenil e protección de menores é un convenio estatal negociado entre organizacións sindicais e empresariais, non pola Administración autonómica. Así o establece o Estatuto dos Traballadores e o cuarto convenio colectivo estatal de reforma xuvenil e protección de menores publicado no Boletín Oficial do Estado. A Xunta de Galicia aplica este convenio como fan todas as comunidades autónomas. Por tanto, non é posible legalmente negociar un convenio galego como solicita o PSOE nesta moción. Agora ben, e isto é importante, se é necesario que o Goberno de España revise e mellore o actual convenio estatal adaptando a realidade dos centros e as necesidades dos profesionais. O foco debe estar aí, en Madrid, onde se negocian estes acordos e non en Santiago, onde só se aplican. Por iso, o PP de Ourense considera que esta moción debería instar ao Goberno central a impulsar esta revisión e non responsabilizar a Xunta dunha competencia que non lle corresponde. Sobre o compromiso e o financiamento da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia leva anos incrementando o financiamento destinado a centros de menores, tanto públicos como concertados, mellorando as instalacións, reforzando equipos e ampliando recursos especializados. Compre lembrar que moitas destas melloras foron posibles gracias á aprobación dos orzamentos que, en este caso, o PSOE votou en contra. E tamén é certo que o Estado mantén unha débeda importante con Galicia en materia social, que unha mellor distribución dos fondos permitiría reforzar aínda máis o sistema de protección á infancia. Sobre a situación dos menores en Galicia, vostedes minten. E minten porque aquí están os datos do Ministerio de Infancia, Xuventude e Infancia. É fundamental desmontar a idea de que Galicia institucionaliza os menores. Os datos oficiais do Ministerio de Infancia, aquí están, amosan que Galicia é a segunda comunidade autónoma de España con mellores ratios de acollemento familiar, só por detrás de Asturias. Más do 60% dos nenos tutelados pola Xunta de Galicia viven con familias acolledoras, non en centros residenciais.
Só 3 comunidades superan o 60% deste ratio: Asturias, Galicia e Castela-A Mancha. Aragón non dá datos, por certo. O resto de nenos e adolescentes residen en recursos de protección da Xunta, unha rede de case 80 centros que dispoñen de máis de 870 prazas atendidas por profesionais altamente cualificados. Este modelo mixto, acollemento familiar prioritario e centros residenciais de apoio, funciona e está recoñecido como referente. Que medidas tomou a Xunta de Galicia para fomentar que haxa máis familias acolledoras? A Xunta de Galicia leva anos aprobando medidas innovadoras de apoio a estas familias que realizan unha labor esencial. Entre elas, incremento das compensacións económicas. Dende maio de 2025, as familias acolledoras perciben 425 euros ao mes por menores de máis de 3 anos. Antes eran 280. O acollemento de 1 a 3 anos tamén subiu a 425 e os nenos de menos de 1 ano a 600. Ademais, universalizouse a compensación do 100% das familias acolledoras, incluídas as de familias extensas. Recoñecemento de familias de especial consideración con prioridade de vivenda, educación, transporte e prazas en escolas infantís. Gratuidades e beneficios adicionais. Axudas máximas para os libros de texto. Comedor escolar gratuito, independentemente da renda. Descontos do 30% en residencias de tempo libre da Xunta en Panxón e no Carballiño. Asunción de gastos extraordinarios, logopedia, fisioterapia, odontoloxía, prótesis, etc. Acceso gratuito aos campamentos organizados pola Xunta de Galicia. O título de familia numerosa, Galicia neste caso ampliou o dereito a solicitalo cando o acollemento supera os 12 meses, equiparando a esas familias permanentes. Deduccións fiscais no IRPF por acollemento familiar. Dende o 2024 amplíase a todas as familias acolledoras, con independencia da duración do acollemento. Estas medidas aprobadas e grazas á Xunta de Galicia fomentan a estabilidade e que haxa un compromiso real coas familias galegas que fan unha labor fundamental como é o acollemento familiar. En conclusión, o Partido Popular comparte o fondo da moción no que atinxe a defensa dos dereitos dos menores e das condicións laborais dos profesionais, pero non pode apoiar un texto que atribúa a Xunta competencias que son do Estado. Esta moción había que dirixila ao Estado. Por responsabilidade e vontade de consenso, o PP de Ourense, como dixen antes, optará pola abstención, deixando claro que o foco debe poñerse no Goberno de España, que é quen pode revisar e mellorar o convenio colectivo. A Xunta de Galicia cumpre e mesmo supera os estándares estatais e aí están os datos en materia de acollemento familiar e protección da infancia, e Galicia é referente no apoio ás familias acolledoras con políticas pioneiras e datos contrastables. De momento nada máis e moitas gracias. Moi ben. Toca segundo turno, non? Empezamos logo, PSOE. Bueno, gracias aos compañeiros do Bloque Democracia Ourensana. Gracias, Patricia. Non se trata de decir as cousas que se fan ben ou que se fan mal. Aquí hai unha necesidade e é algo o que lle temos que poñer o foco de atención. A necesidade dos menores, a necesidade dos centros e despois as necesidades dos traballadores. Moi ben. Tamén a Xunta evidentemente fai cousas ben. Eu sou consciente de que somos a segunda comunidade autónoma con máis éxito de acollemento de menores, seino, pero tamén temos un gran número de nenos tutelados. Independientemente de que sean máis ou menos a cifra, o que temos que pensar é no seu benestar. É iso no que nos temos que centrar. E despois quero facer un inciso polo que dice que as competencias que non son da Xunta, as competencias dos centros sí que son delegadas ás comunidades autónomas. Nos o que lle pedimos, para que non se malinterprete, é que dentro do rango de actuación da comunidade autónoma que actúe, nin máis nin menos. Está claro que a comunidade autónoma non ten capacidade nin obligación de negociar un convenio colectivo. Eso non é o que decimos. Pero sí que un pouco por deber administrativo, moral, debería intentar negociar, polo menos, ou sentar as partes afectadas para que negocien. Porque en outras comunidades autónomas sí que se fixo, e foron modelos de éxito. Na Comunidade de Madrid fixeron un complemento de melloras autonómicas. Non é un convenio, pero foi un paso. En Baleares, en Valencia e en Navarra tamén. Pero aí aprobaron un convenio autonómico. Penso que nós tamén podemos ir na mesma línea. E independientemente deso, si a Xunta de Galicia considera que non é o seu papel, polo menos que medie
para intentar que este conflicto se resolva, nin máis nin menos, que os menores estén atendidos, que os centros estén atendidos e que os traballadores deixen de traballar en precario. Porque mentras nos estamos aquí discutindo isto, temos nenos pasando necesidades, temos traballadores traballando totalmente en precario, con que non chegan nin o salario mínimo, e máis, hai moitos traballadores que nin sequera van a poder acudir á folga do próximo día 6 porque xa están traballando baixo mínimos. E por conciencia moral teñen que quedarse a atender esos menores. De momento nada máis, gracias. Moitas gracias. Segundo turno de non bloque. Bloque? Sí. Moitas María. grazas, señor presidente. Sí. Bueno, dixen que iba a falar nesta quenda dos problemas que ten os traballadores e as traballadoras. Decir que hai un desleixo total por parte da Consellería, xa o dixen antes, e as principales dificultades que se atopan os traballadores e traballadoras, así como as equipas técnicas e resto de persoal, ten dous puntos fundamentales. Un é a extrema carga de traballo das equipas técnicas do menor, que aumenta a responsabilidade e a carga emocional para estas persoas. Lembrar a lei do 8 do 24 do 4 de xuño, os servicios sociais estarán dotados de medios para levar a cabo a súa función de xeito correcto, máis outras moitas cousas. É dicir, unha protección integral da infancia e da adolescencia fronte á violencia, entre outras cousas. O traballo dos traballadores, nunca mellor dito, debe de ser continuado para que os menores teñan ese grado de confianza, ese grado de aceptación que as persoas que están continuamente con eles e que as persoas que intentan facer da súa vida unha vida mellor. Isto moitas veces non é posible por a inestabilidade laboral e o continuo cambio de traballadores e traballadoras dentro das equipas técnicas e dentro desos centros de menores. O personal laboral muda continuamente. As categorías, en xeral, non son acordes que as responsabilidades e a especialización requeridos. Ten elevadas funcións administrativas, como as entrevistas dos propios adolescentes e nenos e nenas, procura de recursos para estos nenos, nenas e adolescentes, elaboración de informes para a Fiscalía e rexistro de datos en plataformas informáticas. Todo isto resta moito tempo para as funcións naturais que debe ter unha equipa técnica. Todo o anterior, unido ao desleixo polas persoas que forman parte do sistema, vai en detrimento da atención dos adolescentes, ou de nenos, nenas e demais usuarios deste sistema. Existen numerosas baixas laborais por causas de saúde mental entre o persoal. A insuficiencia crónica de medios e recursos sería outro punto a destacar dentro da precariedade laboral, posto que moitos nenos non poden acceder ao sistema de protección por o señalado anteriormente, porque os traballadores e traballadores non dan abasto a estas necesidades. As ratios non son adecuadas. Un traballador cada 10 nenos en quenda de noite e un traballador cada 4 nenos en diurno e incluso fin de semana. Que pasa? Non se contempla nesta ratio que unha persona poda faltar ao seu traballo por algo indispensable ou que poda ter unha baixa laboral. Subrayamos os 5 puntos que solicita dos que fala o PSOE na súa moción e volvemos a repetir por que a Fundación Diagrama maioritariamente é a que xestiona os centros, cando, ademais, na súa páxina, nas súas bases, destaca todos estes puntos que eu acabo de referenciar como puntos importantes para a saúde do menor e non se levan moi a cabo. Coincidimos en que ten que chegar a unha negociación dun convenio galego e que decirlle ao Partido Popular que non lle bote sempre a culpa ao Goberno Central, que moita ten culpa, non vamos a quitarlle a culpa que ten, pero que miremos un pouco para a nosa cercanía, que é a Xunta de Galiza, para a Consellería de Política Social e para a súa conselleira, a dona Fabiola, que, bueno, pois debería de atender
con máis premura as demandas que lle fan. Moitas grazas e nada máis. Moitas gracias. Patricia. Gracias, presidente. Bueno, nos aquí quero comentar neste caso, na segunda intervención, a nós sí que nos consta que o director xeral de Familia, que falou comigo, sí que falou cos sindicatos. Entón, bueno, é un representante deste caso da Consellería. O problema, lóxicamente, versa sobre as condicións vinculadas do persoal, que entendemos que eles entenden que non son suficientes, e o importante, lóxicamente, que eles estén ben para atender ben tamén os nenos que están en acollemento. Pero o que nos queremos decir é que é un convenio nacional. Entón, isto está aplicado en toda España. Por tanto, o normal sería que se instara, e a nós tamén nos consta que a Xunta de Galicia está facendo contactos co Estado para que melloren o convenio, porque entendo que tanto valen os nenos de Galicia como valen os nenos de Aragón como os de Cataluña. É dicir, que é un convenio que hai que mellorar a nivel estatal. Entón, si queremos que isto se aplique a toda España, para non facer diferencias entre comunidades, o normal é que se inste, neste caso, o Goberno estatal a que modifique o convenio. Neste caso, o Ministerio de Traballo, que é o que ten a competencia, está constantemente facendo modificacións, que vai ampliar o permiso por defunción e por outras cousas, pois tamén poden poñer o foco en mellorar este convenio. Entón, entendemos que nós non, xa dixen, nós imos a externos, porque entendemos que o problema de fondo é importante, reconocemos que é un sector sensible e que os nenos teñen que estar nas mellores condicións, igual que neste caso os profesionais, porque atenden situacións moi complicadas e a nivel emocional é moi duro este traballo, pero entendemos por eso que o foco está mal posto, é dicir, que a Xunta faga o que ten que facer e que cumpla coa lei, pero que en este caso o Goberno tamén aplique un convenio adecuado, co actualice, co mellore, para poder aplicar estas melloras non só a Galicia, senón a toda España. E por eso un pouco o que nos decimos. Ainda así nos abstémonos, por tanto, a vosa moción vai a seguir adiante e esperamos que o Goberno teña sensibilidade suficiente para tomar en serio este tema e o aplica a toda España, que ao final os nenos, da igual que sexan de Ourense, que sexan da Coruña, que sexan de Bilbao, necesitan atención e, desgraciadamente, cando teñen que ir a centros ou incluso a familias acolledoras con todo o amor do mundo, non deixa de ser unha situación dramática porque deixan de estar na súa casa e coa súa familia por diferentes circunstancias. Agradezo que se recoñeza os datos que neste caso eu facilitei, que son do Ministerio de Xuventude e Infancia, e efectivamente Galicia está á cabeza, neste caso detrás de Asturias, en acollemento familiar. É dicir, que se está potenciando que os nenos estén en ámbitos familiares que é moito mellor que en institucións. E, por tanto, sempre hai moito que mellorar, pero, dende logo, creo que aquí o foco está no Estado. Ainda así, nós mantemos o noso voto de abstención. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Algúnha intervención final? Non. Vale. Pois entonces procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? Vale, queda aprobada. Ben. Vamos co seguinte moción, neste caso a do número 9, moción do Grupo Socialista por apoiar o sector da discapacidade intelectual na provincia e reclamar un financiamento xusto e suficiente dos servicios sociais. A palabra... Vale, Xosé Carlos. Bo día. Moitas gracias, presidente. Pois ben, levo media sesión meditando sobre se pedir a reprobación da señora conselleira de Política Social. E creo que hai datos apabullantes para solicitalo, pero o Partido Socialista é coherente e, polo tanto, non o vai a facer porque o consideramos que non é o lugar. A situación dos servizos sociais en Galicia e a atención que reciben e perciben os usuarios e usuarias é moi precaria e incluso insuficiente, por non decir que absolutamente deficiente. Esta situación non só afecta ás persoas a nivel individual, sino que tamén resulta cada vez máis evidente cando falamos das asociacións adicadas á atención social. Un deses colectivos é o das persoas afectadas por discapacidade intelectual que están agrupadas en Fadenga, Plena Inclusión Galicia. Pois ben, esta federación agrupa 42 entidades que traballan a prol das persoas con discapacidade intelectual, representa 10.720 persoas nesta situación, a 7.332 socios e socias,
e 1.834 profesionais en toda a comunidade autónoma. Quero remarcar que a súa rede asistencial comprende 34 centros ocupacionais, 30 centros residenciais, 27 vivendas ou pisos tutelados, 15 centros de educación e 14 centros de emprego, configurando un tecido esencial para a inclusión e benestar de milleiros de familias. Esta moción é unha moción que presenta o Grupo Socialista na Deputación de Ourense, polo tanto queremos e quero mencionar como afecta esta situación na nosa provincia. Varias destas entidades prestan servizos indispensables en Ourense, garanten dereitos fundamentais e posibilitan a participación social efectiva das persoas con discapacidade intelectual. Nesta provincia operan 6 entidades federadas en Fadenga, ADO e Autismo Ourense na capital, Asfaval no Barco, Aspadisi no Carballiño, As Panas en Belle e a Peroxa e As Burgas en Barbadas. Dicir que entre todas atenden a 358 persoas con discapacidade intelectual, contando con 439 socios e socias e dando emprego a 160 profesionais e xestionando 294 prazas concertadas coa Xunta. É importante sinalar, ademais, que dúas destas asociacións, ADO e Autismo Ourense, operan sin ninguna praza concertada, o que agrava aínda máis a súa situación. Pois ben, a pesares do recoñecemento social e do seu gran traballo, o sector atravesa unha situación crítica que ameaza a súa supervivencia e con ela a continuidade dun apoio esencial para a nosa veciñanza máis vulnerable. Todas as entidades asociadas e federadas a Fadenga están a sufrir unha asfixia económica derivada do incremento dos custos salariais e do funcionamento, mentras os módulos económicos do concerto social que financian estes servizos permanecen prácticamente congelados. Pois ben, a aprobación do 16º convenio colectivo supuxo incrementos salariais do 10% para traballadores e traballadoras, ao que hai que sumar, ademais, unha inflación acumulada superior ao 10,5% e unha suba do salario mínimo interprofesional do 18,4% nos últimos anos. Fronte a este incremento real dos custes operativos, a Xunta de Galicia só propuxo unha actualización dos módulos do concerto social que oscila entre o 5,40% e o 7,88%, que resulta insuficiente para garantir a viabilidade de centros e servizos. Pois ben, quen asume precisamente esta diferencia, este gap dos custes e do concerto que ofrece a Xunta de Galicia? Pois recae directamente sobre as entidades e que estes colectivos non poden asumir sin comprometer a súa viabilidade. Hai que dicir que ata o luns a gravidade da situación levou as entidades a lanzar unha campaña baixo un lema contundente, moi contundente. A discapacidade intelectual en loita. Sin financiamento non hai futuro. Apoiada unánimemente pola Asamblea da Federación e o grosso dos municipios onde desenvolven a súa labor. Unha mobilización que evidencia a desesperación dun sector tradicionalmente comedido, que se viu obrigado a denunciar públicamente a falla dun financiamento xusto o que pon en risco os servizos esenciais, a estabilidade do cadro de profesionais que os sosteñen e a continuidade dos apoios para persoas con discapacidade intelectual e as súas familias. Incluso hai que dicir que a propia patronal do sector, a Edigal, chegou a advertir sobre a posibilidade real de peche de centros e a necesidade de entregar simbólicamente as chaves destes á Administración Autonómica pola imposibilidade de manternos baixo as actuais condicións financieras. E aquí abondo no que dixo a miña compañera Xeresade. Durante moito tempo a conselleira de Política Social amosou unha escasa vontade e moi pouco interese por atender as necesidades do sector ou non convocar unha mesa de negociación urxente reclamada por este colectivo. Xa van 2 colectivos que se atopan na mesma situación. Falta de escoita. É certo que o pasado luns Fadenga e a Consellería de Política Social chegaron a un preacordo que suspendeu as mobilizacións previstas. E, por suposto, recoñecemos que é unha boa nova, unha moi boa nova. Pero lembremos os feitos. Este acordo só foi posible pola presión social exercida durante semanas mediante a campaña promovida polos afectados. Sen movilización, sen apoio da sociedade, sen mocións como a que hoxe defendemos aquí, a Xunta de Galicia non houbera movido ficha. Pero mentras o acordo non se materialice en papel, mentras non este asinado e, sobre todo, mentras non se execute orzamentariamente, segue a ser unha promesa. E por esta razón a moción non só sigue vixente, senón que é máis necesaria que nunca, para reforzar a presión, para garantir o cumprimento e para deixar claro que a Deputación de Ourense vixía e exixe responsabilidade á Xunta de Galicia. O Grupo Socialista quere destacar
que o marco de financiamento estatal en materia de dependencia, todo tipo de dependencias, é idéntico para todo o Estado, polo que os datos que vou a mencionar deixan en evidencia a escasa importancia que a Xunta de Galicia presta a este colectivo. E agora voulle facilitar moitos datos a dona Patricia, que son precisamente do Inserso, da web do Inserso, que rebaten precisamente todo o que vostede di neste ámbito. Galicia é a cuarta comunidade autónoma con maior porcentaxe de financiamento da Administración Xeral do Estado, pero é 14ª en financiamento autonómico para estes colectivos. Galicia é a última en financiamento autonómico por persoa dependente. Galicia sitúase no 13º posto en aportación autonómica por persoa valorada de dependencia. E, ademais deso, só o 16,44% das persoas potencialmente dependentes en Galicia están valoradas. O 16,44% das persoas dependentes están valoradas en Galicia. O peor dato de todas as comunidades autónomas. Recapitule e analice o traballo da Conselleira de Política Social. Só o 16,13% das persoas potencialmente dependentes en Galicia reciben unha prestación efectiva, o que nos deixa no posto 16 das comunidades autónomas. Lembremos, creo que non fai falta lembralo, pero digo que hai 17 comunidades autonómicas en España. Galicia está no posto 9º en canto ao Produto Interior Bruto per cápita. Sin embargo, ocupa o 13º na porcentaxe da aportación autonómica sobre o Produto Interior Bruto galego. É dicir, por último, en canto a datos, que entre o 2027 e o 2024 a Administración 2021, perdón, e o 2024 a Administración Xeral do Estado elevou o seu investimento no sistema para a autonomía e atención á dependencia, a través dun plan de choque. Pois ben, pola contra, a Xunta de Galicia freou o investimento. E un último dato, isto foi tomando notas conforme surdiu este debate no plenario. Un último dato, saben vostedes en canto se incrementa a aportación da Xunta de Galicia no SAF para o ano 2026? Pois exclusivamente en 10 millóns de euros. En 10 millóns de euros, estando na posición na que estamos agora mesmo. Polo tanto, quedamos afogados todos os concellos, e aquí hai dous alcaldes, eu e o señor que está ali no público, que estamos na FEGAM. En todas as executivas da FEGAM falamos do SAF. Resposta de política social ausente, missing, perdida. Como dixen antes, son datos contundentes que poderían levarnos a pedir a dimisión da señora consellera de Política Social ou incluso a súa reprobación. Pero hai máis. Miren isto. Isto que publica a prensa hai uns días, que di Fiscalía abre diligencias por el cierre de la vivienda comunitaria en Xinzo, ao que hai que sumar a de Amoeiro, pois miren, que reflexión facemos sobre política social en Galicia? Eu me suscribo plenamente tamén a reflexión do compañeiro Bernardo sobre os respectos aos concellos por parte da Xunta e da Administración Central, pero aquí hai que recordar que o primeiro que ten que financiar o SAP, que é un dos asuntos de política social máis necesarios, é a Xunta. Moitas grazas. Gracias. Turno de intervención, sí. Democracia. Muchas gracias, señor presidente. Señor José Carlos, siento decirle que no estoy en absoluto de acuerdo con usted, porque no era el momento de traer esta moción. Y yo, claro, yo cojo y leo a responsabilidad en su moción, a responsabilidade de corrixir esta situación recae directamente na Xunta de Galicia e na súa Consellería de Política Social e Igualdade. Y luego sabemos que Fadenga y la Consellería de Política Social llegan a un acuerdo para poner fin a las movilizaciones por la discapacidad. Según explica Fadenga, en un comunicado, las entidades manifestaron su conformidad con los compromisos alcanzados, valorando positivamente los avances producidos y la voluntad de consenso mostrada por ambas partes para garantizar la continuidad y la estabilidad del modelo del concerto social. Habría que dejarlos, que hablen, que lleguen a sus acuerdos, y si luego, por cualquier causa, estos no llegan a buen puerto, pues podría volverla a traer aquí. Que, por cierto, yo no sé si el señor Bernardo o los del bloque nacionalista están de acuerdo con nosotros, que siempre estamos defendiendo que lo que tenemos que hacer es hablar de las competencias de la Diputación, que ya son muchas y que no las estamos haciendo del todo bien, por no decir bastante mal,
para que aún encima nos traigan estas cosas. Señor José Carlos, usted trae esto única y exclusivamente para hablar de política. Sácalo del SAF. Aquí se habló del SAF un montón de veces. Casi todos estamos de acuerdo. Tráigalo otra vez, diga, vamos a seguir debatiendo sobre el SAF, pero no traiga, yo creo que como le cayó de sorpresa que hayan llegado a un acuerdo, dije yo no, a mí nadie me quita de hablar en el pleno de la Diputación, pero le digo una cosa, en el pleno de la Diputación no vale para nada. Yo me guío por la filosofía de este humorista que dice, mira, si hay que ir, se va, si hay que ir a Madrid, yo voy, pero ir para nada, que es lo que estamos haciendo aquí, falar para nada, pero a usted le gusta, a mí no. Y entonces aún encima me viene y me lo lee todo. Bueno, a ver si no tengo que hablar en mi segundo turno, que se lo agradecería. Moitas gracias. Bloque. Moitas gracias, señor presidente. Bos días de novo. Bueno, nos pasamos dunha postura de pedir a votación por puntos a unha postura de abstención. Explico por qué pedíamos a votación por puntos. Antes de nada, para tamén afearlle un pouco ao Partido Socialista, que, como dice o meu compañeiro Puga, e lle dou toda a razón do mundo, parece que teñen esa coletilla de pedir financiación á Diputación. A Diputación non pode financiar absolutamente todo, e isto non é para que establecer unha línea de financiamento para a Diputación. Dito isto, vou explicar por que a abstención, por que cambiamos de apoiar o punto 1 a unha abstención. Pois por o que acaban de manifestar. Fadenga retirou, eu de feito pensei que iban a retirar a moción por o retiro de Fadenga de a negociación. Decir Fadenga, pero ustedes personalizan en Fadenga única e exclusivamente cando hai moitas máis asociacións que se ocupan da discapacidade. De feito, Fadenga forma parte de AEDIGAL, Asociación Empresarial para a Discapacidade e o Desenvolvemento de Galiza. É unha patronal galega da discapacidade. Pero non só existe a patronal galega de AEDIGAL, existe tamén INRED, que é outra asociación, outra patronal da empresarial galega da discapacidade. Cal é a diferencia entre unhas e outras? Pois que así como a primeira, a EDIGAL, agrupa asociacións máis grandes, INRED agrupa asociacións máis pequenas, que posiblemente son as que teñen máis problemas por esa pequenez, vale? Con respecto aos traballadores, non en atención, pero sí con respecto aos traballadores, porque son as asociacións sobre as que repercute ese aumento salarial que demandan os traballadores. Corrixir o diputado do Partido Socialista en decir que non houbo movilizacións, sí houbo movilizacións, posto que as furgonetas, entre outras cousas, de Fadenga se desplazaron a Compostela para manifestarse en frente da Consellería de Política Social. Volvemos a toparnos outra vez dúas patas como na moción anterior. Unha é ese concerto social e outra son as demandas dos traballadores que, aínda que aquí parecen non existir, sí que existen, son os que en este momento están loitando por un convenio digno, por un convenio galego tamén. Non se paralizaron as movilizacións nin a solicitud de melloras dentro do concerto social, que, por certo, según os sindicatos, a Consellería non está obrigada a seguir, a plantearse o seu cumprimento. Entón, o concerto social que conseguiu o aumento de cartos, por así decirlo, que consigue Fadenga, aínda que non se fixo público, os sindicatos creen que está entre un 7,5 e, vou non decir con datos, e un 8,5, cando a solicitude era dun 10%. A situación dos traballadores non é sempre a mesma. Vamos a facelo con exemplos e así van a ver perfectamente. As Panas pertenece
a Fadenga, está asociada a Fadenga. Neste momento, os traballadores e traballadoras de Aspanas ten os seus salarios actualizados, incluso por encima do salario mínimo interprofesional. Dentro dese salario, como xa adiantei na moción anterior, non están incluídos nin fines de semana, nin nocturnidade, nin os pluses varios que pode ter un traballador ou traballadora de un centro de discapacidade. Existen outras asociacións menores, como indiquei antes, na que os traballadores e traballadoras están por debaixo do salario mínimo interprofesional, aínda que aparentemente cobran o salario mínimo interprofesional, pero todos os pluses que acabo de decir para os traballadores de Aspanas, que non estaban incluídas no salario base, sí están incluídas nestas asociacións. Entón, existe unha diversidade enorme no tratamento de traballadores e traballadoras, co cual é necesario, porque, como dixen antes, son as asociacións as que repercuten o salario de traballadores e traballadoras, é necesario chegar a un acordo dentro dese concerto social obsoleto para aumentar a dotación económica por usuario ou usuaria de un centro de discapacidade. Volvemos tamén a facer a mesma pregunta que fixen antes. Por que non é a Consellería directamente quen se ocupa e quen asuma a xestión dos centros de discapacidade e non institucións privadas? Pois é fácil. Neste caso é unha pregunta con resposta. É unha cuestión de diñeiro. E o público nunca pode ser rendible, senón sostible. A Consellería aforra moitos cartos cando unha entidade privada, falábamos aquí fai algún tempo do Procat, pois isto é exactamente igual. Unha entidade privada, unha fundación, me dá igual se é entidade sin ánimo de lucro, ten unhas condicións leoninas especialmente para traballadores. En algún momento volveremos a falar do Procat por a baixa cantidade de diñeiro que reciben. E entón é unha forma fácil de aforrar diñeiro para a Consellería de Política Social. Volveremos sobre o tema e deixamos o final para a última quenda. Moitas grazas. Moitas gracias. Patricia Torres. Gracias, presidente. Compartimos, por suposto, a preocupación polas persoas con discapacidade e polo traballo das entidades sociais, pero a realidade está aquí. E isto que non publicou foi Fadenga, un comunicado de Fadenga dicindo que chegan a un acordo. Entón, un pouco para remitirnos aos feitos. A Consellería de Políticas Sociais e Fadenga, eu xa dixen na comisión que iba a haber unha reunión, reúnese o 22 de outubro para negociar. O 27 de outubro, Fadenga ten unha reunión con todas as entidades que agrupa e toman un acordo e fan público un comunicado oficial que no que dice: Fadenga, Plena Inclusión Galicia e a Consellería de Política Social chegan a un acordo que pon fin á convocatoria de movilizacións. Por tanto, suspéndense as movilizacións. Conclusión: se hai acordo e as partes están satisfeitas, que sentido ten debatir isto? Cando non somos coñecedores deste comunicado por parte de Fadenga, que, por certo, fixéronmo chegar diferentes entidades adscritas a Fadengas da nosa provincia, porque como nós os atendemos e os recibimos, inda que non é da nosa competencia, pero cada vez que necesitan algo, esta Diputación está para axudar, eles mesmos me trasladaron este acordo. Chegamos a acordo. Entón, unha vez recoñecido isto, estamos no grupo de voceiros e eu traslado. Esta moción entendemos que queda sin efecto, non hai resposta, escribolle por privado ao portavoz do Partido Socialista e dime que non, que se mantén. Decidín mantela igualmente, non entendemos moi ben, xo dixo tamén a diputada polo BNG e Democracia Ourensana. Entón, cal é o interese desta moción? O interés social ou o interés político? Porque entendemos que igual se lle desmontaron un pouco as bases e como ahora hai acordo, pois hai que vir agora falando de outros temas. Claro que son temas importantes, co SAF, dende logo que é un tema importante, pero non ten nada que ver con isto.
O SAF afecta, neste caso, as entidades locais. Que fixo a Xunta? A Xunta leva tempo negociando. Leva tempo negociando porque eu mesma estuve presente cando Eladio, neste caso o presidente de Fadenga, dice que levan negociando sobre este tema do concerto social en discapacidade. É dicir, non é que se chegara a un acordo agora por presión, levan todo o ano negociando. Pero a ustedes tamén lles pasa cando gobernan os seus concellos, que hai interventores e moitas veces non podemos facer o que nos dá gana precisamente porque hai que marcar un marco económico. Cal é o acordo? Que neste caso María falaba dun intervalo. A min o que me trasladan é o 9,5%. Ese é o acordo que se chega, incrementando a todos. Porque tamén se inclúen tamén os que son traballadores indirectos. Entón, en marzo, neste caso, implementase o concerto social e aumentase un 30% do financiamento das prazas. Agora, subíronse 7 millóns máis para novo convenio con afecto retroactivo. No 2026 vais a aplicar este novo acordo. E todo isto, tendo en conta que o Goberno de España, o que vostedes tanto defenden, sigue debéndolle cartos a Galicia, que non cumple. É que non cumple, señor Valcárcel, usted sabio. É certo que, supuestamente, a competencia é municipal no caso do SAF. Sí, aquí debatiuse varias veces e si efectivamente a competencia, sí. Pero a competencia, pero quen ten a responsabilidade de cubrilo económicamente é a Xunta e o Estado, e non o están facendo. A Xunta e o Estado, estou dicindo. É dicir, eles son os que teñen que cubrir o coste. En este caso, quen estamos pagando o plato roto somos as administracións locais. E esa é a realidade. Entón, se efectivamente o tema do SAF é un tema que se seguirá debatindo na FEGAN e demais, e esperemos que algún día chegan a acordo. De momento, os que estamos aquí pagando os platos rotos somos os concellos, pero que o Goberno non está participando no 50% que lle corresponde por lei. E estamos desviando xa o debate. Igual era ese o debate de vostedes. Porque realmente o tema aquí é o concerto social no ámbito da discapacidade. Non tiña que ver o SAF, pero bueno, xa cosa sacou a colación e menciona xente que está aquí. Fala do peche da Moeiro de Xinzo. Quen fan as inspeccións dos centros? Funcionarios. Non os fai a conselleira. A conselleira pode ir a visitar, igual que podo ir eu, o presidente ou vostedes, facemos unha visita institucional que está marcada e podemos ir ali e aparentemente todo está perfecto. Son os funcionarios que fan as inspeccións. Por tanto, non podemos poñer en duda o traballo dos funcionarios que fan as inspeccións, que me consta que son super rigorosos. E se fixeron estes peches é porque o merecían. Entón, non tampouco a Xunta pechou. Por tanto, eu entendo que aquí non podemos poñer tampouco en duda, neste caso, a conselleira, que ela non fai as inspeccións, dende logo que non. Entón, cando falan neste caso de que a Xunta forra cartos facendo a xestión externa, eu creo que non. Porque nós como Concello sabemos perfectamente que non é o mismo contratar o servicio de limpieza a nós cos nosos traballadores que ter que lle contratar a unha empresa que ten beneficio industrial, gastos xerais e ademais IVA. Tú pagas a un traballador e non lle pagas beneficio industrial, IVA ni nada deso. E tú, cando sacas un concurso para que che fagan unha xestión, tens que poñer esos costes a maiores. Por tanto, non é máis barato externalizalo. O que tamén é certo, e que cando falan do CAP, vayan preguntarle ás familias do CAP se están contentas ou non coa xestión. Que un traballador xestione, un funcionario xestione un centro, non quere dicir que sexa mellor ou peor o trato, porque en este caso son familias as que están pendientes. E, de feito, nestes centros todos que están dentro de Fadenga, o trato maiormente de xente, de familias que están por detrás. E constame que funcionan moi ben, porque a parte de empatía está aí. E, repito, nós non temos competencias a Diputación, pero a Diputación recibe a todas as entidades. Inda esta semana pasada estiveron aquí os das Burgas pedindo unha necesidade por parte deles para o seu centro e a Diputación de Ourense comprometeuse na seguinte modificación a axudalos. Entón, nos estamos facendo o que nos corresponde sen ter competencias e entendo que, repito, con isto que está aquí, esta moción non ten sentido e, por tanto, non podemos votar a favor de que se nos pida a nós algo que non é competencia nosa, porque a Diputación, dentro das súas posibilidades, está axudando as entidades sociais cando piden, e segundo, porque sai un acordo. Entón, que imos votar se sai un acordo.
Entendo que cando presentaron non había acordo, pero unha vez que o hai non ten sentido votar algo que mismamente non sacou a Xunta, sacou no Fadenga. Así que de momento nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Vamos co segundo turno de intervencións, empezando por os propoñentes. Grupo do PSOE. Bo día de novo. Moitas grazas, señor presidente. Don Rafael, eu creo que vostede non estivo atento ao debate ou á miña intervención. Eu dixen que sabíamos que había acordo perfectamente. Díxeno. Entón, non sei por que argumenta outra cuestión. Eu levo 3 semanas estando en contacto con Fadenga, co señor presidente de Fadenga, cos traballadores do Centro Ocupacional Las Burgas en Barbadás, co xerente, con outras persoas que están afectadas por esta problemática. Mire, eu, en relación a dona Patricia, teño aquí as estadísticas que ten ou un estudio que fixo Fadenga en relación precisamente á discapacidade. E cando falo de discapacidade non falo só de discapacidade intelectual. A discapacidade, o estudo está feito en relación a todo tipo de discapacidades. Pois ben, os datos que lle facilitei antes son reais, non son ficticios. Vostede agora pódeme argumentar 25.000 datos adicionais, pero os datos son os que figuran no inserso. Os datos que facilitei antes son os que elaborou un estudo elaborado por Fadenga e, polo tanto, son estudos feitos en base a datos reais. E aquí o marco financiero, como lle dixen antes, é o mismo para todo o Estado. A Comunidade Autónoma de Andalucía, a Comunidade Autónoma Galega, a Comunidade Autónoma de Extremadura, temos o mismo marco financiero para a dependencia. Iso tenlle que entrar na súa cabeza e na cabeza de todos nós. Digo con respeto da súa cabeza, non o digo con outro ánimo, pero resulta que as aportacións que fai a Xunta de Galicia son lamentables en moitísimos casos. Eu vou a reiterarme noutra circunstancia, que é a seguinte. Incrementamos, volvemos, porque SAF é dependencia, o SAF é dependencia, dona Patricia. Por eso saco este tema aquí tamén. Será de refilón, pero é dependencia. E é a dependencia que máis afecta aos galegos e galegas. Pois ben, aquí a Consellera de Política Social comprometeu Cafegamp un incremento ata chegar ás 17 euros no que é o importe hora no SAF, non vai ser así. Por que? Porque a Xunta incumpre sistemáticamente os seus compromisos. É dicir, con 10 millóns de euros non vai a poder incrementar o que é o importe hora do SAF para o ano que ven. Pero digo máis, dígolle a vostede, a Xunta de Galicia é a responsable das políticas sociais, non son os concellos. A Xunta de Galicia ten transferidas as políticas sociais e, polo tanto, son da súa competencia. O que si é certo é que ten que dotar de recursos tanto humanos, técnicos e económicos aos concellos. A partir de aí, a Xunta de Galicia que xestione co Estado, pero o primeiro responsable de atender as necesidades das políticas sociais, tanto no que dixen antes, recursos económicos, recursos persoais e recursos materiais, é a Xunta. Eso é o que se escapan vostedes. Pero digo máis tamén. A Xunta de Galicia aporta ao servicio de dependencia, ao sistema para a dependencia, moito menos diñeiro do que aporta o Estado. Vou remarcar, as dúas administracións teñen que aportar entre as dúas o 100%, pero a Xunta de Galicia ten que aportar mínimo o mesmo que aporta o Estado. E a día de hoxe a Xunta de Galicia non o está a facer, aporta menos diñeiro do que aporta o Estado ao sistema de dependencia de España. En este caso, de Galicia, pero sí, a Xunta de Galicia encheselle a boca desde o momento que ten uns orzamentos previstos para o ano 2026 no que fala de 800 millóns de euros de bonificacións para diversos colectivos. Pois saben vostedes a cantas persoas favorecen esos 800 millóns de euros que merman a recadación da Xunta de Galicia? Pois ben, favorecen a 140.000 galegos e galegas que representan o 4% da poboación nosa. E pola contra, con eses 800 millóns de euros, don Rafael, a Xunta de Galicia podería contratar milleiros de novos profesionais para a sanidade, podería aumentar moi considerablemente as prazas atendidas correctamente con bo financiamento na dependencia. Moitas grazas. Bueno, segundo turno. Democracia.
señor Valcárcel, no me lo tomo mal porque me da la sensación de que usted acaba de llegar hace poco. Y entonces no se ha dado cuenta de que aquí ya se ha debatido lo del SAF en muchas mociones y además, si cuento las que he tenido que debatir en el Concello de Ourense, casi me considero un especialista. Yo lo que le estoy criticando a usted, de buenas maneras, por supuesto, es que si usted trae una moción, a responsabilidade de corrixir esta situación es directamente de la Xunta de Galicia e su Consellería de Política Social e Igualdade e llegan a un acuerdo, ya están negociando, llegan a un acuerdo, retire la moción. Y si usted, por ejemplo, yo hago una cosa muy habitualmente y es que cuando se trae una moción que no me interesa demasiado o porque no tiene nada que ver con la Diputación, me voy por peteneras. Yo, porque no traigo la moción. Pero el que traiga la moción, por favor, que no se vaya por peteneras. Si usted quería debatir sobre esto, debate sobre esto. Pero si lo que realmente quería era debatir sobre el SAF, a mí no me importa. Es un tema que ya me gusta, estoy especializado en él. Entonces, lo que tiene que hacer es saber a lo que viene. Usted lo que viene aquí es a debatir. Y como le fastidiaron, hasta le fastidió que llegaron a un acuerdo, que es lo más triste de todo. Yo cuando dije, ostras, qué bien, han llegado a un acuerdo, por fin se solucionan las cosas, me puse alegre. Pero a usted parece que le fastidiaron. No, yo tengo que llegar allí y soltar mi rollo. Porque además es esto, hoy hemos estado soltando un rollo que como casi siempre no vale para nada. En fin, no sé si tenía que decirte algo más. Pero bueno, eso, que esto no tenía que estar debatiéndose ahora, porque a lo mejor, si no llegan a un acuerdo, sí que se podía volver a traer. Pero como usted quiera. Adiós. Venga, seguimos. Bloque. Bueno, vamos a ver, nas conversas que tivemos aquí agora parece ser que o Partido Socialista retira o financiamento por parte da Diputación, é correcto, e nos cambiaríamos o noso sentido de voto si incluyen dentro das peticións instar a Xunta de Galicia e a súa Consellería de Política Social e Igualdad a convocar con urxencia unha mesa de negociación co sector da discapacidade intelectual. Aí incidimos Fadenga e a Edigal, que realmente son o mismo, porque lembro que Fadenga é parte da Edigal, incluir a INRED, que é a outra patronal dos servicios de discapacidade, e, nesa mesa, incluir nesa mesa a INRED, e, por outro lado, a representación do sindical de traballadores. Aceptarían... se aceptan esa parte, nos votaríamos a favor. Vale, e logo, unha puntualización, que non quería entrar neste tema, pero é que Patricia me obliga a entrar. Das inspeccións teríamos moito que falar. Hai moitas residencias, Amoeiro e demais, Peroxa, o alcalde da Peroxa está aquí presente, que saben cando van a ser inspeccionadas. Dito por os seus traballadores, non me estou inventando nada. Non me estou inventando absolutamente nada. Os propios responsables da residencia avisan aos traballadores de que vai haber unha inspección. Entón, eu creo que unha boliña máxica destas de cristal non teñen. Sí. Non, que alguén, e non poño nomes, avisa de inspeccións. E os propios responsables das residencias avisan aos seus traballadores de que vai haber unha inspección. E non me estou inventando absolutamente nada. Nada. E eu creo que non estou dicindo nada que non se sepa. Vale. Fala vostede do Procat tamén, da residencia. Eu non digo que as familias non estén contentas. Espero que sí. Pero non podo decir o mesmo dos traballadores. E, de feito, costoulles atopar traballadores que quixeran traballar nesa residencia. Porque as condicións eran leoninas. A propia federación, falando de Fadenga e demais, se lles convidou a formar parte do Procat, para que foran eles quen xestionaran. Se negaron porque as condicións eran leoninas. O sea que eso implica algo.
E, repito, non quero seguir con este tema porque, bueno, pois en algún momento o mellor volvemos a traer a pleno. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Patricia Torres. Bueno, Xosé Carlos Valcárcel, quédame claro que esta moción non tiña ningún tipo de sentido social en estes momentos porque te centraches en falar do SAF. É que viñamos a falar supuestamente do tema do concerto social vinculado á discapacidade. Falaches todo o tempo do SAF e sí, vale, pois que vamos a aclarar. O SAF, competencia municipal e que ten que estar respaldado económicamente o 50% polo Estado e 50% por as comunidades autónomas. A Xunta non chega ao 40% en Galicia. E resulta que en outras comunidades, sabedes cales, claro, País Vasco e Cataluña, aí sí. Aí dalle máis, que será, porque será. Entón, pois, o do SAF é un tema moi complexo. Ademais, hai outra cousa, que efectivamente se paga a hora prestada, efectivamente prestada. E hai moitos gastos que non están incluídos, que tamén se deberían reivindicar a través da FEGAN, os desplazamentos, as baixas as horas que as persoas van a residencias e ingresos que non se poden dar novas altas, pero esas horas sí que se prestan por parte dos traballadores ou sí que se lle pagan. É un tema moi complicado, pero é que este tema do SAF xa veo aquí varias veces, e no noso Partido Popular votamos a favor de que se reclame unha mellora da financiación, pero en ambos sentidos, non só a Xunta, tamén o Estado, que é quen non está cumplindo ca aportación que lle corresponde. Nós simplemente votamos en contra desto, basicamente porque xa hai un acordo reconocido por quen era a entidade que máis reclamaba, que en este caso é Fadenga, un acordo que eles reconocen públicamente tanto na súa páxina web como envío a comunicacións de prensa e nas redes sociais. E contestándoche un pouco a ti, neste caso, María, si me dices que eso é así, de que as inspeccións son avisadas, entón hai un problema importante. E non creo que sea a conselleira que avise. Entón, se tú tendes información, pois debedes poñer en conocemento de quen corresponde. Se hai alguén que infiltra información, debedelo poñer, porque a min constame de xente que dirixe centros e non saben de cando van ser as inspeccións. Unha cousa son as auditorías, pero as inspeccións non saben cando son. Entón, aí hai alguén que, ao mellor, se está limitando. Se vos sabedes quen son, pois debedelo poñer en conocemento da Consellería para que tome as súas respectivas medidas no asunto, non? E o que tamén está claro, e eu dixo que xa como seres humanos, que se nós traballamos nunha residencia na que non se cumplen as condicións, os traballadores tamén teñen voz para manifestalos sin que teña que ser unha inspección a que o digan. Entón, se tendes probas, denunciadio onde corresponde. Nada máis e gracias. Sí. Sí, veña. Dona Patricia, o medo é libre para os traballadores. O medo é libre. Por suposto, eso tamén o penso eu, pero eles e elas non pensan o mesmo. A ver, vale. Se fora por eso, os propios traballadores de Amoeiro deberían denunciar. Vale. Cambiar agora o sentido, o debate. Creo que está claro que os instrumentos que hai para poderlo denunciarse así e se hai unha irregularidade de facelo. Creo que non hai, que somos suficiente maiores e tamén podemos asesorar políticamente a quen incumple a lei. Quedaría un último turno de 2 minutos para o proponente. Dona Patricia Torres, vostede ainda non me coñece ben. A miña sensibilidade social está moi por enriba do que o mellor algún ou algunha pode pensar. Esta moción ten todo o carácter social. Todo, porque aquí estamos a falar de persoas. Vostede mencionou que eu estaba a falar de política, estou a falar de persoas. E cando falo de persoas dependentes, falo aquí de Fadenga, falo de Esdigal e outros colectivos, pero que en Barbadás temos un colectivo afectado por esta situación, co cal eu estiven falando sistemáticamente durante 3 semanas, incluso ainda falei este mércores, o acordo foi o luns. Eu tiña este preacordo ás 14:34 minutos do luns, moito antes o mellor que vostede, ás 14:34 minutos, pero é certo que aquí trátase dun preacordo que aínda non hai ningunha proposta por escrito, non hai en papel,
dona Patricia. E, polo tanto, o Partido Socialista, este grupo, trae esta moción a este pleno e non a retira precisamente para seguir exixindo, e non só para eso, sino para amosar o noso apoio a esa campaña de Fademga, deste colectivo, porque é o que nos reclamaron, o noso apoio. E aquí está, posto en riba da mesa e cos nosos votos, cousa que vostedes sí que non fan, porque van a votar en contra. Piden na moción, se a lee de novo, apoio a esta campaña. E sin esta campaña que fixeron estes colectivos, non houbera sido posible este acordo. E aquí acabamos de deixar en evidencia varias veces a Conselleira de Política Social. Non se reúne ca xente, non se reúne con este colectivo que trasladou aquí Xeresade, non se reúne cos colectivos da discapacidade intelectual. Con quen se reúne? Mire, voulle dar un dato máis. Este alcalde dirixiuse á Conselleira de Política Social pedíndolle unha reunión no mes de agosto, estamos a finais do mes de outubro, en relación ao SAF, e isto é porque é o SAF, porque foi por aí, pero podía haber sido por outra razón. Ainda estou esperando a resposta da Conselleira. Entón, era un asunto urxente, pero tamén digo, hai concellos que xa están renunciando a atender servizos sociais, como pode ser o de Xermade, como ben dixo o señor Puga. Pero hai máis. E igual se encontra a señora Conselleira en breve con algunha sorpresa por parte dos alcaldes e alcaldesas de que non son do Partido Popular, porque se do Partido Popular non abren a boca. Na FEGAM non abren a boca. Non din nin mu. Entón, dígame como pode ser posible que cheguemos a un acordo a efectos de consensuar algo ca Consellería. E o presidente da FEGAMP está esperando a día de hoxe que haxa avances que o reúnen. Houve unha espera de 3 ou 4 meses. Home, por favor, e nós non reprobamos a ninguén, digo aquí. Nós non reprobamos a ninguén. Podíamolo facer por estes dous asuntos xa. Mais engadimos o SAF, mais engadimos o tema da Fiscalía. Podíamolo facer? Sí, non imos facer. Por dignidade e por ética. Moi ben, vamos a rematar. Mire, eu creo que esta moción nunca se debeu haber debatido aquí. Eu lamento que lle quitaran o titular e que non nos reconozca. E é así o tema. Mire, non nos van a dar clases de apoio aos servicios sociais, porque eu creo que sempre temos debatido aquí suficientemente, volvemos outra vez ao SAF, non quero volver ao SAF, pero quero volver a unha cousa, ustedes sempre se olvidan de que a Galicia lle deben máis de 2.000 millóns de euros ao goberno central na financiación do SAF. E con eso se arreglaría todo, E logo outra cousa que, desde logo, non lle podo admitir na miña condición de alcalde. Os alcaldes do Partido Popular reclamamos a financiación do SAF porque nos doen tantos concellos, os concellos, sin a FEGAN, en todos os sitios. Reclamamos a financiación. Mire, reclamamos a financiación do SAF porque nos doen os nosos concellos como a vostedes. Todo o mundo reclama, pero que non vai reclamar a financiación do SAF? Pero quen non o vai a reclamar? E dille un alcalde... No, acabou. No. E dille un alcalde que ten o SAF con a garantía de que é de prestación directa, que pouco lo teño. Entonces non nos veñan dicindo o que non é. Sempre estamos con SAF, sempre estamos con outra cousa. Aquí viñamos a debatir un acordo que por sorte se produciu. Falábamos dun 10%, cerraron un 9,5%, evidentemente está firmado e acabado. Deixémonos de darlle voltas a cousas que non teñen ningún sentido. Se queren ter outra moción por outra cousa, sí. Terminamos falando do SAF, do outro. Non. Vamos a falar, a moción era para isto. Isto está acreditado que houve acordo, está acreditado que está pechado. Pois deixémonos de eso. Ustedes teñen unha opción moi boa. Esta é unha cuestión de política social. Se non se cumple, teñen un grupo parlamentario en Santiago onde se debaten as cuestións de política social. Reclámano ali. É que o punto, se nos chegan ben reclamar 40.000 cousas, reclámano ali. É máxime cando hai un acordo. Se non se cumple, pois reclámano ali. Esteñen ali a conselleira para os seus parlamentarios interpelala directamente. Por que lle van mandar recados a través miña? Pero non teño ela directamente ali. Que teñen mecanismos e teñen compañeros que o poden facer directamente. Non, isto non se pode convertir, xa estamos... Bueno, isto non se pode convertir xa... Bueno, isto é moi breve, non, pero sempre estamos alterando todo. Se usted xa tuvo un turno de peche distinto dos outros... Bueno, veña. Dicen que non abrían a boca na FEGAM, literalidade. Bueno, peor mo pon porque é onde se reclama. Poden ver as actas. Bueno, peor mo pon, venga. Vamos a... Un segundo que se va a votar. Como?
A ver, sí, é verdade, a ver, que se vai a, como aí cambiaron que hai votos por puntos e demais. Quedaría da seguinte maneira para Vale. que o Partido Socialista me confirme. Na primeira, instar a Xunta de Galicia e a súa Consellería de Política Social e Igualdade a convocar con urxencia unha mesa de negociación no sector da discapacidade intelectual Fadenga, a Edigal e INRED. E, por outro lado, a representación sindical dos traballadores e logo actualizar suficientemente os módulos de concerto social para cubrir o incremento de custos derivados do 16º convenio colectivo, a inflación, a suba do salario mínimo interprofesional, garantindo a viabilidade das entidades e a calidade de servicios e estabilidade laboral. Non. Claro, pero o Partido Socialista acepta esa inclusión e nos pasamos de absternos a apoiar a moción. E no segundo punto, apoiar públicamente a campaña A discapacidade intelectual en loita, sen financiamento non hai futuro, impulsada por Fadenga, plena inclusión Galicia, suscribindo as reivindicacións de entidades e familias. E a partir de aí se anularía e comprometerse a Diputación hasta fondos autonómicos. O Partido Socialista acaba de aceptar. Aceptamos. Pero que me perdo, señor secretario, informe sobre a legalidade desta emenda. Sí, no, neste caso trataríase dunha emenda in voce que formula o Grupo do BNG que acepta a súa tramitación ao Grupo Socialista. Entón votaríase en primeiro lugar a emenda e logo a moción. Nosa postura está clara, o sea, que voten ustedes o que consideren. Non sei. Votamos e aceptamos nosa voten a emenda. emenda, sí. A tramitación de emenda. Vale, primeiro. Sí. Vale, nos votamos a favor. Cando diga o señor presidente que haxa que votar. Sí. Bueno, pois veña, votamos a emenda. A favor? Nos en contra? Por o contido profundo da moción. Abstención, vale. Ahora votas a moción. A favor? A moción, perdón, sin incluir as enmendas, entón, porque foi rexeitada. Votos a favor. Non. A abstención de DO. Como que está empatada? Ahora votamos a moción. Moción, venga. A favor? Perdón, un momento máis. En Barbadás, no meu concello, ao que se acepta a emenda por parte do grupo que propón a moción, se acepta é eso que se vota. A ver, Xosé Carlos, vamos a ver, Xosé Carlos. A ver, acaba de informar o señor secretario. Entonces, por favor, respetemos o que informa o señor secretario. No seu concello se habrá o reglamento que permite o que queira, aquí acaba de decir o señor secretario que tal. Por eso mandei falar el. Vale? E o señor secretario dixo que hai que votar primeiro a emenda e logo o demais. Simplemente explicar que o regulamento seguramente sexa diferente. O de Barbadas é aquí precisamente a tramitación das enmendas. A regulación actual vende unha proposta do Grupo Socialista e do Grupo do BNG. Pues eu non digo nada, claro. Veña, a favor da moción. En contra? Bueno, vota o que teñas que votar. Claro. Vamos a estar aquí media hora para saber o que hai que votar. E abstención os demais, venga. Queda rematado este punto. Bien, siguiente. Vamos co punto 10, a moción do BNG solicitando a paralización do proxecto de instalación dunha macroplanta de biogar no concello de Xunqueira de Ambía. Ten a palabra o representante do bloque. Bueno, bo día.
O biogás e o biometano son fontes de enerxía renovável obtidas a partir da descomposición de materia orgánica como subos gandeiros, esterco, residuos agrícolas ou mesmo restos da industria alimentaria. Estas plantas, as de biogás, ofrecen unha serie de oportunidades. Unha fonte de enerxía renovável, apoian a reducción de gases de efecto invernadeiro, poden permitir unha xestión de excedentes de xovos en explotacións con elevadas cargas gandeiras e ao mesmo tempo un aproveitamento enerxético de autoabastecemento. Pero tamén supoñen un problema de riscos potenciais, alto investimento inicial, logística de aporte a materia prima, aceptación social, incerteza da viabilidade económica e posibles problemas ambientais e contaminantes. Así pois, as plantas de biogás poden ser unha oportunidade, pero tamén unha ameaza. Ameaza, especialmente cando nos referimos a macroplantas ligadas exclusivamente a un obxectivo puramente especulativo e comercial. Oportunidade cando nos referimos ao aproveitamento no ámbito local e para autoconsumo de pequenas plantas ligadas a un reducido número de explotacións gandeiras. Unha vez declaradas estas xeralidades, vayamos coa información da que dispoñemos con respecto á planta que a empresa biofertilizante Xunqueira da Ambía SL, do Grupo ENCE, pretende implantar entre os núcleos de Brandela e Bustelo, no concello de Xunqueira da Ambía. Principais datos do proxecto. A planta ocuparía 170.000 metros cuadrados de superficie. Prevese o tratamento de 166.000 toneladas anuais de residuos, boa parte deles considerados sandats de categoría 2, que estos abranguerían tamén os sandats de categoría 3, que son os de maior contaminación olfativa, procedentes de matadoiros e subproductos animais. Esta contaminación olfativa será especialmente agresiva, segundo a tendencia dos ventos predominantes na zona, cara a parroquias de Xunqueira da Ambía e tamén Sandiás. O proxecto contempla a circulación de 50 camións diarios, o que representa un impacto evidente na mobilidade e no tráfico rodado da zona. Estimase un consumo anual de 3,5 millóns de litros de auga extraídos de captacións propias, que, ainda sendo un consumo moderado, falta por determinar a afectación aos manastiais e non ofrece garantías claras sobre a súa disponibilidade nin efectos. O proxecto admite unha provisión máxima de 10 empregos directos, pero producirá máis de 36.000 toneladas ano de fluentes, 33.000 toneladas ano de fertilizante líquido, que isto merece un capítulo aparte, este fertilizante líquido, e 30.000 toneladas ano de fertilizante sólido. Producirá importantes niveis de intensidade de ruido tamén nos núcleos máis achegados á planta de procesado. Así pois, destes datos podemos concluir que se trata dunha macroplanta de produción de biogás ou biometano, e isto implica unha dimensión exclusivamente comercial, sen que permita supoñer moito beneficio para a comarca da Limia, especialmente para os povos e veciñanza directamente afectada. Para maior e mellor información, aínda que non figure no proxecto presentado pola empresa, convén indicar que a zona escollida para ubicar físicamente a planta de biogás é lindeiro coa zona cepa, de especial protección de aves. Mais que lindeiro, podemos dicir que está cortada a machada a parcela onde se pretende poñer esta planta respecto do que sería a zona cepa. É unha liña recta que corta a propia zona. E despois, hai que decir tamén unha cousa, que esta zona colindante onde se pretende establecer esta planta establecía na zona tampón recoñecida na sentencia da Xusticia Europea a partir do tema do encordo das conchas. E segundo nos aseguran as persoas que viven ali, é moi común en época de chuvias que esta parcela quede asulagada. Non é por nada, pero chámanse veigas, e a xente cando lle chama veigas é por algo habitualmente. Polo tanto, zona inundable con risco de filtración de produtos contaminantes, dixestato e augas residuais. De feito, parte da parcela está recollida na propia documentación de configuración hidrográfica como zona inundable en Q10, é dicir, con un retorno posible a 10 anos vista. Aquí teríamos esa imaxe que reflexa fielmente que parte da parcela sería inundable en Q10, é dicir, que cada 10 anos podería inundarse e, lóxicamente, non semella que unha planta deste tipo sexa moi razonable metela nunha zona inundable. Ademais, toda a parcela está en zona EDAS, que é a zona de protección de augas subterráneas. Este asunto da xestión de augas e líquidos lixiviados produto do proceso de produción de gas é un tema importante,
pois, segundo describe a empresa promotora, serán utilizados como biofertilizantes, esa parte de efluentes. Cuestión esta rexeitada polo sector agrario na comarca, posto que así nos lo comunicaron os propios regantes que tuveron comunicación por parte da empresa de que lles achegaba estas augas para que eles a usaran, xa que, como é sabido, estamos nunha zona con altos valores de nitróxeno e os líquidos resultantes do proceso productivo conteñen moi altos valores de nitróxeno e fósforo, o que contribuiría a maiores problemas na xa de por sí problemática zona vulnerable a nitratos que está en proceso de declaración. Compre deixar claro que as plantas de biogás en ningún caso supoñen a eliminación de nitratos nin fosfatos. Eso foi o primeiro que sai nos medios de comunicación. Que suerte que isto vai evitar esta problemática, xa que o proceso de produción de biogás xera unha parte líquida con alta concentración de nitróxeno e unha parte sólida disestata composto tamén en boa medida de nitróxeno fosfato. Cabe reseñar a este respecto que no proceso de metanización só un 5% de nitrato se elimina para a produción de biogás. O 95% do restante vai ao disestato, se xa líquido ou sólido. Por lo tanto, non é esta unha solución para a declaración da zona vulnerable de nitratos na comarca Limia, que ao final esta é o responsable da contaminación de acuíferos ata o encorro das Conchas. Para abordar esta situación, dende fai varios anos, levamos exixindo que a Xunta de Galiza poña en marcha a súa integridade o plan da Limia. Si se recordan vostedes, os que estaban aquí no anterior mandato, fora un acordo por unanimidade deste plenario que aínda a día de hoxe sigue no caixón. O pasado venres 10 de outubro tivo lugar unha xuntanza de veciños e veciñas afectados na que se nos transmitiu as seguintes inquedanzas. Foi por parte deles cara a nós que recollimos as súas inquedanzas. Posible desvalorización das vivendas e fincas da contorna, impacto nos recursos hídricos e a calidade do aire, incerteza sobre o destino das augas residuais e do disestato, o subproduto que queda tras a produción de biogás a día de hoxe sen regulación específica en Galiza, dúbidas sobre a viabilidade económica real do proxecto e os beneficios para o municipio, e temor a que a planta abre a porta a chegada de máis que proxectos similares como xa pasou noutras zonas do Estado. Voulles dar un dato. No capítulo 9 do estudio de impacto, no apartado 922, a promotora aclara que unha das causas de escoller este emplazamento é que se agarda escasa conflictividade social. Creo que agora mesmo xa deben de estar pensando que eso non estaba ben escrito, posto que en Xunqueira da Envía e os concellos da contorna, sinalamente Sandiás, que queda xusto pegado tamén a este entorno, sí que existe rechazo social á instalación desta planta. Dentro dos acordos que propomos está instar a Xunta de Galiza a inmediata elaboración dunha normativa reguladora das plantas de biogás e a súa implantación en Galiza, ao igual que se ten feito en outras comunidades autónomas, como acontece, por exemplo, con Castela e León, que tamén goberna o Partido Popular, e mentres esta non este en vigor se proceda á paralización da tramitación administrativa do actual proxecto. A segunda sería solicitude de ampliación de prazo de alegacións en un mes desde a publicación do proxecto Memoria Técnica para permitir que todas as persoas a título individual e ou colectivo podan estudiar a posible aceptación do proxecto e realicen as oportunas alegacións. E isto pídese porque ata unha semana máis tarde de salir no DOGA non era posible acceder a esa información por parte dos usuarios que intentaban entrar na páxina da Xunta de Galiza. Terceiro, que os servicios xurídicos e técnicos da Diputación de Ourense elaboren alegacións fronte a este proxecto e na defensa da veciñanza afectada. Cuarto, que desde a Diputación Provincial non se financien con fondos ni recursos materiais humanos propios e instalación de macroplantas de biogás ou biometano. E quinto, elaborar un programa de formación e difusión, especialmente na comarca da Limia, sobre as oportunidades favorables que poden representar as pequenas plantas de biogás asociadas ao ámbito local e ligadas a unha ou varias explotacións agrogandeiras e agrarias, priorizando o autoconsumo desa enerxía producida. Despois seguiremos no segundo turno. Nada máis. Moi ben, moitas gracias. Grupos, Democracia. Muchas gracias, señor presidente. Es una pena que esta moción venga en último lugar. Primero porque yo ya estoy cerebralmente cansado. Soy una persona muy limitada. Mi cerebro funciona como mucho 3 o 4 horas al día. Lo demás es todo inercia. Y yo estoy cansado. Y además esta fue una moción que a mí me interesó mucho. Creo que es muy importante y muy preocupante porque es entre tenemos que desarrollar
industrialmente más Galicia o al contrario, nos quedamos como estamos. Y cuando la leí, lo primero que me vino a la cabeza fue, wow, joder, el bloque siempre con el no. Siempre con el no. Y la verdad es que es cierto. Pero bueno, como me tengo que llevar bien con ellos por si alguna vez los necesitamos, me molesté en leer las dos partes. Bueno, pues a ver, y gracias a Dios, siempre lo digo, ahora conseguir información es bastante fácil. Estuve viendo muchos vídeos de Francisco Valladares, que es un científico que trabaja en el CSIC, el Consejo Superior de Investigaciones Científicas. No sé si vosotros lo conocéis o no. Bueno, es prácticamente el que más salía sobre plantas de biogás. Y realmente él os daba, en muchos aspectos, os daba la razón. Pero eso no quiere decir que yo os la vaya a dar. Como dice Valladares, no os la tengo que dar. Por ejemplo, mirad, aquí en vuestra moción cuando ponéis, pero también suponen problemas y riesgos potenciales. Alto investimento inicial. Hombre, eso no es un problema. Essence es su empresa subsidiaria o lo que fuera, pues que se gasten el dinero. Cuanto más se gasten, casi mejor. Porque probablemente hagan una planta mejor. Logística y aporte de materia prima. Bueno, pues como cualquier otra empresa. Aquí en esta zona no va a tener problemas para conseguirlo, creo yo. Aceptación social. Hombre, si los asustamos, probablemente a mí me dicen, oye, pues vamos a meter ahí una planta de biogás, ¿la queréis o no? Y venís vosotros y me soltáis el rollo que soltáis aquí, con toda la buena intención, me quedo con las ganas de, oye, mira, no se lo puedes poner a Luis Menor que me cae peor. Pero incierta viabilidad económica, hombre, no creo que tampoco tengan aquí problemas, pero... Y luego, posibles problemas ambientales y contaminantes. Esto es lo más preocupante, porque estamos cansados de que en Galicia siempre nos pongan las industrias más contaminantes, las que menos beneficios dan, las que más nos perjudican, y tenemos ejemplos extraordinarios. La celulosa de la ría de Pontevedra, que la he vivido desde niño, me parece uno de los mayores asesinos de medioambientes que ha habido. Por cierto, creo que al final se le renovó. No fue Feijóo el que renovó eso. Bueno, eso. Bueno, son todos iguales. ¿Y qué iba a decir con esto? Y luego está. Bueno, conclusión. Entonces, uno de los mayores problemas es el de los olores, ¿no? Y de las plantas. Lo primero que me interesó saber era si todas las plantas de biogás, las macroplantas de biogás, hay que diferenciar entre plantas de biogás y macroplantas de biogás, si son todas iguales, no. Hay mucha variedad. Entonces, no sé si vosotros ya sabéis qué tipo de tecnología va a traer esta planta de biogás. Te lo hago como pregunta, si me respondes me gustaría. Y luego ellos mismos afirman que va a funcionar sin olores. La compañía defiende que el modelo de instalación está diseñado para operar sin emisiones de olores. Para ello, las materias primas se almacenan en naves y depósitos cerrados. Va explicando todo el sistema, ¿vale? He mirado si lo que dice la empresa es cierto. Sí, es verdad que hay macroplantas de biogás que pueden funcionar prácticamente sin olores. Y la cuestión es, ¿sabemos realmente cuál es la que nos van a colocar o van a intentar colocar aquí? Y luego, vuelvo a decir, me parece un tema tan complejo que todo lo que digamos aquí no debería de llevarse a cabo. Gracias. Moitas gracias. PSOE, sí. Gracias, presidente. Pois case empezaría por a última frase que dixo Rafa, que é un tema moi complexo. A verdade que cando un se embude desto entende algo máis do que entende algo, pero, bueno, seguramente non estaremos en condicións finais de estar ao tanto de todo isto. Un sistema moi complexo. Eu, sobre a moción que trae o BNG, quixera discernir dúas cousas. Unha, o argumentario, e outra, o punto de resolución. E o punto de resolución falaremos máis tarde, pero si no argumentario eu creo que hai algunhas cousas que non se ciñen estritamente á realidade, non? O sea, ou polo menos hai que matizadas. Cando fala que a planta ocuparía máis de 170.000 metros cuadrados de superficie, non é así. A parcela sí ocupa ese 170.000 metros cuadrados, pero a planta en sí vai ter 17.000 metros cuadrados. É dicir, moi por debaixo do 20% de superficie que podría construir. Cando fala
de que se prevé o tratamento de 166.000 toneladas anuais de residuos e boas parte delas considerados Sandar 2 e incluso Sandar 3, clarificar que en ningún momento se vai a tratar, por lo menos pon aí, o Sandar 3. É dicir, pone moi claramente que no regulamento 1069/2009 establece as categorías de residuos. E o código LER que identifica, digamos, o tratamento que van facer aquí nesta planta, que é moi claro, o 02, 01, 06, se refiere única e exclusivamente aos sanguis do. E en ningún momento se van tratar cadáveres ou resto de animais xa que non entran dentro dos códigos LER admisibles nesta planta. Entón, tamén creo que debemos clarificar nese caso. Indudablemente, hai 50 camións diarios, sí, indudablemente, pero tamén hai incidencia cando fala de que se representa un impacto, digamos, moi evidente. Bueno, estamos falando de que ten un impacto do 2% sobre o viario actual, non? O sea, máis concretamente, falan de que sería un 0,44 na 52% de incremento e fala dun 17 na nacional 525. E tamén se nos dice que o consumo anual de 3,5 millóns de litros de auga, sí, evidentemente, pero especifica moi claramente tamén que é debido ao uso en oficinas, vestuarios e aseos. É dicir, non se consume auga de red para a limpeza de instalación ou para diluir os sustratos, xa que dentro desa instalación se recircula unha gran cantidad de auga que se xenera a partir da fracción líquida de entrada para evitar ter que consumir auga potable para estes usos. Sobre os empregos, pouco máis que añadir. Fala de 10 empregos directos, pero tamén fala de entre 75 e 100 indirectos. Tampouco creo que debemos minusvalorar, digamos, a creación destes empregos. Pero, bueno, creo que sería, neste caso, o impacto pequeno. E cando nos falan do fertilizante líquido e de fertilizante sólido que falaba Bernardo, claro, un dentro dos conhecimentos que ten isto, pero cando se embulle dentro do proxecto, nos dice que todas as corrientes líquidas de la planta que falo en castellano porque así está no proxecto. Todas as corrientes líquidas de la planta que pueden presentar suciedade son tratadas en la planta de tratamiento para evitar cualquier vertido. Los efluentes generados han sido depurados, han pasado por una centrífuga, una flotación DAF, posteriormente una filtración y, por último, un proceso de ósmosis inversa, que separa un concentrado de un permeado. Y el permeado, que es resultante, que se llama efluente, tiene un caudal aproximado de 36.000 metros cúbicos al año, que es agua útil para el riego. Sobre o tema do acústico e dos olores, pois non, falamos perfectamente que está, en principio, parece que o teñen solucionado na planta, en principio, nos falan incluso nos falan bueno, da Rosa dos Vientos, mediante o modelo WRF, que nos dice hacia onde vai a dirección do vento, o alcance das mismas, sobre os núcleos de población máis cercanos, que estamos falando que o núcleo de población máis cercano está a 1 km 200 metros. E así. Entonces, claro, a nós nos ofrece isto serie de dudas no respecto, non nos puntos de acordo, que agora vamos a analizar os puntos de acordo, pero sí no argumentario que hai algunhas pequenas discrepancias con respecto ao que pon o argumentario. Indo aos puntos de acordo, o segundo punto, totalmente admisible, xa nos parece perfectamente, que a ampliación do plazo de alegacións en un mes, indudablemente, hubo aí unha disfunción que se publicou unha semana máis tarde no boletín, entonces nos parecería hasta certo punto lógico que se ampliara ese plazo. O punto 3, que os servicios jurídicos e técnicos da Diputación Provincial de Ourense elaboren, se consideran oportuno, as alegacións frente a este proxecto. Recordemos que estamos en período de alegacións, recordemos que estamos nunha exposición pública dun impacto medioambiental, é dicir, que non pasa nada todavía, estamos todos en disposición de facer as alegacións oportunas. Cuarto punto, que da Diputación de Ourense, só faltaría, non se financien este tipo de proxectos, só faltaría, cando estamos chorando os cuartos por outro lado. E o quinto punto, elaborar un programa de formación e difusión, especialmente na comarca de Limia. Bueno, eu creo que na comarca de Limia xa todos deberían ter esta información sobre as plantas de biogás pequenas, o biometano, etc. Pero nos
causa un pequeno problema o punto número 1. E dicimos por qué. É dicir, cando se fala de instar a Xunta de Galicia a paralización do proxecto, claro, non podemos instar a Xunta de Galicia a que faga algo contra a lei, é dicir, algo irregular. Neste momento, sí é verdade que non hai unha lei específica para as plantas de biogás, de biometano, que tamén reclamamos o Partido Socialista no Parlamento galego, pero sí está amparado por a Lei de Fomento e Implantación de Iniciativas Empresariales de Galicia, concretamente no Impacto Ambiental Integrado e concretamente na Lei 5/2017, de 19 de outubro, no seu articulado 27, entre o 27 e o 30. Entón, está amparado pola lei. Eu creo que nós non podemos instar a Xunta de Galicia a ir contra un articulado, contra unha lei. Entón, neste caso, estando de acordo co resto dos puntos, o que lle propoñemos ao Bloque Nacionalista Galego é, no primer punto, é parar o párrafo donde pon Galiza. É dicir, que quedaría instar a Xunta de Galicia a inmediata elaboración dunha normativa reguladora das plantas biogás e a súa plantación en Galicia. E parar aí. Porque creemos que tú un proxecto empresarial que podes estar máis ou menos de acordo, pero tú non podes paralizar porque sí, senón en base a uns informes medioambientales ou informes posteriores. De momento, máis nada. Moitas gracias. Moitas gracias. Partido Popular. Moi boas, de novo. Primeiro, a mí hai unha dúda que me surge principalmente, bueno, xa sabíamos que iba a ser no momento que hai unha planta, xa unha macroplanta, unha gran planta, Altri non, Ence non, bueno, o discurso de sempre, e a regularización. Rafa, teño aquí, despois doucho, vale, porque esta exposición pública está, non este solo, son 8 tomos como este, vale, eu collinos porque a min personalmente interésame moito por formación, entonces collinos, impriminos, estuvenos estudiando en parte porque non me deu tempo. Outra parte, estuve tamén consultando e asesorándome. Primeiro, unha cousa que me surxe unha dúda. O BNG trae unha moción contra unha planta de biogás que vai a producir, en cambio a planta, o proxecto é unha planta de biofertilizantes. O proxecto non é vender o biogás. O biogás, a maioría do proceso vai ser que se forme, vai ser para reutilización, para aumentar a temperatura no digestato, que teñen que estar a unha temperatura de entre 40 e 45 grados para funcionar. E o negocio de ENCE vai ser vender o biofertilizante. Eso que despois vamos ao supermercado, vemos as botelliñas que van nas casas para botarlle. Antiguamente facíamolo na nosa zona, sobre todo na miña, usábamos un nitramón, o famoso 15-15, que era nitrógeno, lógicamente, é un mineral, non, o nitrógeno non é un mineral, perdón, é un elemento químico que non se destrue, non se vai destruir nunca, como todos os demais. A única forma de destruir un elemento químico é unha reacción nuclear. Entonces, esta planta non vai a eliminar o problema da limia. O problema da limia, esta planta, vai a tratar, no mellor dos casos, 160.000 toneladas, non? A produción da limia de purines son 1.800.000 solo en porcino. Non chega nin o 10%, solo en porcino. Despois temos o problema do apícola e temos o problema do vacún. Vale. En total estamos chegando casi a 3 millóns e vamos a tratar 100.000. Ustedes suxere facer unhas mutas. En vez de facer unha, que neste caso farían falta 15, porque teñen un radio de actuación de 15 kilómetros, facer 15 ou 20, está propondo facer unha cada pouco. O sea, vamos a plantificar plantitas por aí cada 7 ou 8 kilómetros. Ponemos unha ou menos, porque hai que ver a tal. E non é só da Limia, é na provincia inteira. Outra das cousas que dice é o 5% que se retira. E que o 5% máis non é por lei. Usted non sei, se sabe, ou lle sona, Meirama, Endesa, as Pontes, que hubo que retirar, cerralas, porque a contaminación por óxido nitroso que supera o 5%, non se pode emitir á atmósfera. Por eso, o único que se pode retirar por combustión é menos do 5%, igual que vai nos coches. Menos do 5% de contaminación en óxido nitroso. Vale. Chegamos a produción, agora estamos falando do impacto, por exemplo, dos coches.
dos camións. A vía que está, na que está ubicada ten un índice medio de tráfico pesado de 60 vehículos. Cor 50 que dicen ustedes que van a ampliar, subiríamos a 110. No polígono industrial de Allariz son de 380. Entonces pechamos o polígono industrial de Allariz porque hai un impacto de vehículos moito maior. Non ten sentido. O polígono de San Cibrao ten 2.700. 2.700 camións diarios. Eso é impacto. 110 camións. Poderemos estar vigilando, xa que son unha vía provincial, de que non se estropee ou se estropea por mal uso, por carga excesiva, que para eso está a Guardia Civil de Tráfico, se lle poden reclamar concentracións. Nos acordos que trae, o de instar a Xunta a inmediata elaboración dunha normativa, xa lle explicou Álvaro perfectamente, está recollido noutro tipo de normativa. A ampliación da alegación do plazo de alegacións. Non é que se vai ampliar o plazo de alegacións, sale a exposición pública de novo. Ence retirou o proxecto e volve a sacalo a exposición pública de novo, porque dudan, como xa pasou, de que se hai unha ampliación se interprete mal, entonces retira o proxecto e sacas unha nova tramitación, co cual vai estar un mes para que fagan todas as alegacións que ustedes queiran. Lógicamente, a Diputación vai estar vigilando e vai ver o proxecto, porque seremos órgano competente, seguramente teamos afección e vai a vir os servicios técnicos e xurídicos desta casa, como a maioría dos proxectos ambientais que pasan por aquí, na provincia. Somos órgano competente, temos que emitir informe. O mellor informe é para decir que nós non temos competencia, pero vanos a presentar. O que non vamos a facer é, por os servicios xurídicos e tal, deste proxecto e de todos os proxectos que haxa na provincia, ademais, solo, en este caso, para presentar alegacións en contra ou a favor, tendo en conta que usted está dicindo que hai unha contestación veciñal. Depende de con quen fale, porque eu estuve cos veciños tamén, e can xente de Xunqueira, e a min falan ao revés, que están moi contentos de que baixe unha planta que non vai a producir olores. Como decía Rafa, naqueles anos que el viviu en Pontevedra e había un olor, Ence producía 119 millóns ppm de olorosos naqueles momentos. Ahora mesmo está producindo 0,04. El foi de pequeno, a min tócame na actualidade ir moito por ali, e hoxe en Ría é moi raro que haxa unha pequena olor. É máis, a maioría dos olores veñen da planta que teñen ao lado, que non é a depuradora de Placeres. A contaminación da auga. A auga que vai a verter ou que pode verter, que como ben dixeron, é como a que estamos tratando, que nos deron o premio ao do Ruauga, que vale para deronnos un premio a nivel nacional do CONAMA, e veu o rei, estuveron aí a exministra Garmendia para darnos un premio polo tratamento das augas, que van a salir cunha concentración maior na depuradora, aquí van a salir con menos. Pero é máis, hai tecnoloxía que ten Ence, neste caso, que diseñou para reutilizar e pôr a auga en grado destilado, en grado reactivo, auga destilada, para poder meter a auga sin ningún tipo de contaminantes. Lógicamente vai haber efectos secundarios, vai haber elementos secundarios non, elementos principales neste caso, que son os biofertilizantes, pero que ese é o negocio, porque na nosa zona temos un problema con contaminación de nitratos, pero hai outras moitas partes de España e do mundo onde fan falta os nitratos, como antiguamente aquí facíase ou faise calcificación cas famosas calizas de calfensa. Vale. Que non financiemos con fondos propios nin recursos de plantas de biogás, non sei, pero eu creo que a Diputación de Ourense ten a competencia en algunha depuradora e, según a lei, vamos a ter que facer pequenas plantas de biogás nas depuradoras como está ahorita e que sean totalmente independientes. Non vamos a facer grandes macroinversións, non temos esos cuartos, como ben dixeron, pero as plantas pequenas vamos a ter que facer autosuficientes energéticamente e temos que tratar de facer plantas pequenas de biogás nas propias depuradoras, como teñen todos os demais. Elaborar un programa de difusión, como xa tamén comentaron, eu creo que a xente, a estas alturas, sobre todo os afectados, deben estar o suficientemente informados. E hai información, porque ademais a información, que información quere darlle? Facemos un curso que elevamos técnicos dun lado,
ou facemos un curso político para polos en contra, porque hai xente a favor e xente en contra, pero os datos son os datos. E cando falaba do profesor do CSIF, que tuve a suerte de conocelo fai moitos anos, as plantas de biogás funcionan e no territorio estánse facendo. E en Castilla e León, ahora mesmo estánse facendo, ademais, non con Sandach 1, con Sandach 2, porque fai pouco, no Concello, creo que é presidente da Diputación de Zamora, e non tuvo este problema, que en Trabazos montouse unha planta de biogás, onde se tratan residuos gandeiros e residuos de industrias alimentarias. Están producindo ese biogás, e non tuvo este problema. Pero claro, Ence, Altri, eólica, solar. Tamén temos outra solución. Quitamos os porcos da Limia, cerramos as explotacións todas e xa non hai problema. Gracias. Gracias. Vamos co segundo turno de intervencións. Iniciamos con bloque. Ao final o que non me aclararon é se está ben que isto sexa xusto pegado á zona cepa da Limia e en unha zona que se inunda. Porque ao final poñer unhas fosas onde vas a botar puríns e despois van sair augas con nitróxeno en unha zona que a auga vai pasar por riba, home, non sei, eu a verdade que cando vin o proxecto de partida pareceume un sitio sinceramente descabellado. E despois algunha cousiña máis. Bueno, xa ven a forma da parcela, é ben curiosa, é unha parcela que se adaptou á zona do comunal dali. E, efectivamente, como lles indicaba anteriormente, é unha zona que no propio proxecto pon que se inunda en parte, vamos, lo supón o proxecto, non o estou inventando eu. Eu lime as 800 páxinas, algunhas páxinas un pouco por riba, porque tamén era información prolixa. Por certo, Sandach 2 sí que fala aquí animais e parte de animais que moveron sen ser sacrificados, ovocitos, embriós, aves de curral, mesturas, pero non digo que non haxa que usalo, fíxese que ao mellor, efectivamente, hai que traballar cos Sandach 2 que vamos a facer. Debe falar con os veciños en Xunqueira, o bando do Concello de Xunqueira, o señor Gavilanes debeu falar con outros veciños e dixo a cousa non vai ben, vamos a facer que queiran sumarse ás alegacións. Ao mellor son, como vostede dice, a favor. Non sei, non me acaba de cadrar o conto. E despois, respecto ao que decía, efectivamente, hai un dato que a min foi o que máis me sorprendeu do proxecto, e digo abertamente desde o primeiro momento, porque fala de 24.000 toneladas ano de compost peletizado, nada que decir, efectivamente eso pode ir a algún sitio. Despois fala de 36.000 toneladas ano de fluente final depurado e 23.791 toneladas de fertilizante líquido. Por certo, se fan un pequeno cálculo, verán que os depósitos que falan para o efluente final depurado fan unha conta de que na Limia non pode regarse durante 4 meses. Depende do ano. Este ano houve algo máis de tempo, porque senón os depósitos eses non chegan e a auga vai empezar a saírlles para fora. É facer unha conta, tampouco fai falta moito máis. E falan en concreto do fertilizante líquido, que eso foi algo que me chamou muitísimo a atención, porque claro, non vai haber residuos. Eu é que isto levo fai un ano vivindo, porque a planta de coeses está a 150 metros da casa da miña avó, en Lugo, que ás veces tes mala suerte e tócanche. E entón acabas empezando a estudiar as cousas con algo de tempo. E esa planta de coeses saben por que se parou? Porque a Confederación Hidrográfica dixo que os vertidos que había non podían ir a un regato, porque non cumplían a normativa. Neste caso, como non vai haber vertidos, por que fertilizante líquido, proba e baja? Claro, é que ese é o tema, saben? E saben que só hai unha planta autorizada deste tipo en todo o Estado. Decía vostede que ali va a ser a fórmula. Pois a fórmula vai ser a fórmula máxica que teñen, que lles deu pola resolución 107E 2023 de 4 de abril o do director de Servicios de Economía Circular e Cambio Climático do Goberno de Navarra a unha empresa que se chama Valle do Dieta SCL. Recoméndolles que vayan a Valle do Dieta SCL, non á páxina deles, que é espectacular, senón a todo o que sale de Valle do Dieta SCL con condenas do Tribunal Superior de Justicia de Navarra, non sei cantas denuncias, non sei cantas sancións, e agora que lles acaban de tirar o proxecto de poñer esa granxa de Valle do Dieta SCL a incrementar a 7.200 vacas. Bueno, pois a clave deste proxecto é que
haxa unha autorización como a que fixo o director xeral de Servicio de Economía Circular e Cambio Climático de Navarra para que Biofertilizantes Xunqueira funcione en ese mismo modelo. É dubidoso, é a única que hai en España. Xa lle digo que en Navarra sei que non funciona moi ben. Algún problemilla lle deben de ver. Búsqueo, como decía antes o compañeiro, agora a internet é a veleche. Outro dato que me sorprendeu, que viña no proxecto, e lo pono Biofertilizante Xunqueira e Inerco. El ámbito del proyecto no es coincidente con ninguna zona vulnerable por contaminación a nitratos. E dixen, hostia, a ver se está en outro sitio. Pono aquí, non o poño eu. Claro, dixen, seguramente equivoqueime de sitio e resulta que Xunqueira non queda na limia e agora movímola de sitio. Poñeno eles, non o poño eu. Hai, claro, e despois, efectivamente, un efecto positivo moderado sobre a aceptación social. Eu, de verdad, non sei con que veciños falou vostede, pero a eles foronlles a ofrecer as augas para o regadío. E sabe que dixeron? Que as meteran donde puderan porque eles non querían esas augas. Polo menos cos regantes que falei eu. E despois fixeron unha valoración ambiental do proxecto e a valoración ambiental do proxecto feita pola propia empresa dá un menos 29. Eso normalmente non é bueno. Pero bueno, oiga, e iso que fixeron eles, se chego a fazer eu, que non son proclive. Por iso lles digo que, ao final, a cousa ben non debe de ir. Tomar unhas medidas para os cheiros, que, por certo, os cheiros é verdade, os de Xunqueira non son os peor parados. Esta é a rosa de ventos e aos que lles vai máis é por de Sandiás. Piñeira de Arcos por aí, ao mellor, teñen algún problemilla máis que o propio Xunqueira. Pero, bueno, non é o sitio, nin o modelo. Sí que é verdade, eu defendo plantas pequenas de biogás ligadas ás propias explotacións. Hainas en Galicia, están a funcionar. Ganxa de Sanceda, os famosos yogures ecolóxicos, ten unha planta de biogás e non pasa nada. Está ligada á propia explotación. O que decimos, efectivamente, fíxese, non é que non se fagan pequenas plantas, que vostede decía que había que facelas ligadas. Vale, aquí falamos de macroplantas. E estou de acordo co que decía o compañeiro do Partido Socialista. Eliminemos esa parte, de que diga que mentras non este en vigor esa lei se procede a paralización administrativa. Vale, quitemos eso, pero elaboremos a normativa, porque ahora mismo dase unha paradoxa. Dentro do propio proxecto tamén o poñen. Esta chamémoslle fertilizante, biogás, como vostede queira, esta planta non pode estar situada ao carón dunha granxa, porque a granxa ten puríns, e entón ten que guardar unha distancia da granxa polos puríns que ten a planta. E, sin embargo, pode estar situado ao lado dunha casa. Estamos mal da cabeza. Sinceramente, o sea, como pode non existir esa legislación e non creala? Non podo continuar. Nada máis. Moitas gracias. Sí, me matou. Acabouse o tempo. Non, acabouse o tempo. Si é suficiente, sí. Creo que xa está claro. Venga, seguimos. Democracia. Muchas gracias. Sí, yo también estoy de acuerdo con el portavoz del PSOE, Álvaro, del primer punto, ¿no? El punto, solo ese. Sí, yo... ¿Y todos los demás? ¿De acuerdo? Bueno, lo miramos ahora. ¿Y qué os iba a decir? A mí me quedan todas las dudas del mundo, lo siento. Porque es verdad que los vecinos se quejan, pero... Perdón. No, a ver, nos quedan las dudas. Mira, dices que los vecinos se quejan, algunos se quejan, otros no, y cada vez hay menos vecinos. Es que estamos... A ver, yo soy un gran defensor de la naturaleza y del ecologismo, pero tampoco podemos ir contra el futuro. Yo prefiero que aquí nos trajeran otro tipo de industrias, pero te voy a decir una cosa. Todas las cooperativas, organizaciones profesionales y sindicatos agrarios se han posicionado a favor del biogás y de los fertilizantes mejorados. Actualmente en Europa ya funcionan 1.678 plantas de biometano y más de 20.000 plantas de biogás. En España están funcionando solamente 15 plantas operativas.
Y no sé si sabes que en Cataluña se va a abrir la mayor planta de biogás de España, que comenzará a construirse en el año 2026. A ver, es algo que va a haber, que se va a hacer. Es cierto que el Francisco Valladares dice que era muchísimo mejor que que fueran plantas pequeñas de biogás. Pero, ¿y si estamos equivocados? Entonces, yo creo que lo mejor sería esperar, intentar que la Xunta de Galicia elaborara una serie de leyes y luego esperar que las cosas vayan mejor, pero es que también hay que reconocer que vosotros tenéis un pequeño problema y es que viene el lobo, que viene el lobo, que viene el lobo. Y claro, no soy muy de fiar. Entonces, si no fuerais siempre tan negativos, probablemente yo hubiera confiado más en vosotros, pero desconfío demasiado. Venga, gracias. Gracias. PSOE. Sí, ante nada, primeiro unha pequena aclaración. Cando falaba Bernardo da zona inundable, si é certo que a parcela está en zona inundable, pero tamén non é menos verdade que pon que na parcela que está ubicada ao noreste é onde van aí instalados os módulos fotovoltaicos, é onde se mantén a vegetación e evita esa construcción de edificios, é dicir, onde se construyen realmente os edificios, onde van os digestores, a compresión e demais unidades, non existe posibilidade de inundación, según recolle a Confederación Hidrográfica. Dito isto, e máis alá dos datos, a verdade é que nós, ou por menos creemos, que existe unha percepción optimista sobre o despregamento do biogás e os numerosos beneficios ambientais e sinerxias coas industrias locais. Ben certo que mediante un uso próximo á produción e a contribución á economía circular. E tamén o impulso que pode supoñer en zonas de reto demográfico avanzado cara a unha transición enerxética xusta e inclusiva. Pero tamén é verdade que necesitamos unha planificación integrada e territorial que non existe neste momento por parte da Xunta de Galicia e con carácter previo a esta norma. E, por lo tanto, nós defendemos a aprobación urxente dun plan galego de xestión combinada e integrada das explotacións gandeiras e das plantas de biogás, por suposto. E que teña como mínimo que conten con unha capacidade de carga do chan agrario, que coordinen o aproveitamento dos residuos, coas necesidades agronómicas dos solos e tamén que permitan que o biogás sexa unha solución ambiental e non un novo problema. Porque, señores, recordemos que a Limia necesita medidas específicas, non parches normativos. Témolo tratado neste plenario moitas veces. E todos coñecemos o grave problema de contaminación do envase das Conchas e a Xunta, no eido das súas competencias exclusivas en materia de saúde pública, non está a facer absolutamente nada e sigue sin facer absolutamente nada. E a Xunta, dunha vez por todas, debe actuar con responsabilidade e adoptando medidas específicas e urxentes para tratar todo o purín xerado nesta comarca, integrando o biogás tamén como ferramenta de xestión sostible e peche do ciclo. Regulación sí, pero con criterios adaptados ao noso territorio. Non podemos exportar macrofábricas de outros lugares, como pode ser Castela e León ou Aragón ou Cataluña, que teñen outras dimensións. En estas plantas temos que garantir a distancia mínima, a limitación da capacidade máxima, a distancias máximas para trasplantes de residuos e a restricción ao tránsito de vehículos pesados e tamén a regulación, por suposto, obrigatoria da xestión do disestato. En definitiva, creemos que o futuro do biogás en Galicia pasa por un modelo de proximidade, descentralizado e vinculado ao territorio, e non por importar modelos alleos ou crear concentracións industriais que poden xerar rexeitamento social. Se o Bloque finalmente decide admitir, pues votaremos a favor. Perfecto. María. Gracias. Gracias. Hoxe só fago darse gracias, Rafa. Gracias por sacar a planta de biogás de Tarragona, porque é a planta de Ence, é a planta que vai ser, esta vai ser posterior a ela e vai ser unha planta igual que esta, porque é o mesmo grupo a que acabas de nombrar en Tarragona, das 15, que é unha planta tamén de biofertilizantes. Nos, lógicamente, estamos de acordo en o que dice Álvaro, en que haxa unha regulación, pero non en paralizar. Nos podemos estar de acordo en algún outro punto, como son, bueno, hai varios que poderíamos estar de acordo.
Entonces, nos o que decíamos sería de votar por puntos. Pero ten que aceptar o... Vamos a ver, para intentar chegar a un acordo, no nome do noso grupo, si aceptan a votación por puntos, propoñemos o seguinte para poder votar a favor das dous. No primeiro punto coincidimos co PSOE en se retira ese punto, vale? Isto votaríamos a favor e ir. No segundo, eu pido que se retire no sentido de que vai haber lugar unha nova exposición. E non ten ningún sentido de ampliar cando estamos de acordo que vai haber unha nova exposición. Na nova exposición xa estará todo, o sea, darase o plazo correspondiente, non? Que eu creo que en todo caso é unha cuestión de plazo e quedouse de que vai haber unha nova exposición, co cual iníciase de cero. Vale, pero... Non é... A ver, eu entendo o que vostedes din, pero que a min Ence non me dixo nada. Ou mellor vostedes teñen unhas capacidades que nós non temos. Vostedes saben que Ence vai... Bueno, pois dicimos que mantemos eso, salvo que houbera unha nova exposición. Claro. De acordo? Añadimos eso, vale? Sí. Venga. Que no terceiro, que os servicios xurídicos e técnicos da Diputación e tal elaboren as alegacións fronte a este proxecto na defensa da veciñanza adecuada. Se corresponde ás competencias. Evidentemente, quero dicir, defenderá os servicios fagrano de acordo con as súas competencias. Sí. Si queren, incluso aclaramos. Vale, eso estamos de acordo. E dentro das competencias, añadindo dentro das competencias da Diputación, vale? Engadindo eso. Na cuarta, que dentro da Diputación Provincial non hai ningún problema, non vamos financiar isto. Ok, vale? En a quinta, en elaborar un programa de difusión especialmente na comarca, eu creo que non lle corresponde á Diputación. Nós podemos colaborar ca difusión, pero non cargarnos con elaborar un programa de difusión. Por lo tanto, que se elabore un programa de difusión por parte da Xunta, dos concellos ou tal, colaborando con nós, pero non elaborarlo nós. Se lles parece así, pois eu creo que pode haber un acordo. Vale. Turno de peche, sí. Solamente un dato, porque traía aquí tamén o tema de que cada vez quedaban menos veciños. Fíxese vostede o que poñen. Aí tamén non pisaron o territorio. Analizada la evolución de la población de los diferentes municipios considerados en los últimos 6 años, la población de todos los términos municipales considerados, excepto la de Allariz, se ha visto reducida. Por su parte, los municipios con mayor porcentaje de paro son los más poblados, es decir, Xinzo e Xunqueira, de Ambía. Home, se Xunqueira de Ambía nos adiantou, entereime onte, eu pensei que tiñamos máis población. Claro. Quen? Sí, no, xa digo, todos menos Allariz están en descenso, desgraciadamente, pero vamos. No demais, de verdade, eu creo que non é o sitio, o sea, porque do que falamos cos veciños, eu a verdade é que nunca me fixara nesa zona, pero eles dicen que sí, que eso todos os anos encharca. Entonces, claro, un sitio que encharca non é o sitio para unha planta deste tipo. E nós, neste caso, non decimos non ás plantas de biometano, o sea, hai outras veces que podemos estar máis en non, pero en este caso decimos non a macro plantas de biometano. A de Lugo era de 80.000 toneladas, aquí iban poñer o pé da casa da miña avoa. E agora acaba de haber outra baixa en Lugo tamén, que fíxese vostede, que o tema é que, claro, estamos falando de plantas que están por envío do 80% de financiamento europeo. Por eso ahora mismo tamén salen como choupís, son tan golosas. De feito, ali estaban falando de facer esta, e ao mesmo tempo facer outra en Casnalova, que está a menos de 5 km en liña recta, e outra nos Blancos, e choupís, de verdade, o sea, unha cosa. E ao mellor eso é moito mellor. E, claro, e o mellor é moito mellor empregalo nas pequenas nas explotacións e darlle os fondos para que esas granxas, esas explotacións xeneren o seu propio recurso, non? E en canto ao que decía Cataluña, un apunte. Se busca vostede tamén vai ver que efectivamente aí están con máis plantas desde fai máis tempo, aí tiñan un problema bestial de nitratos, e o que están a facer ahora mismo é ver que demo fan co dixestato, porque traballaron coas plantas e agora teñen un problema serio co dixestato, de que facer co dixestato. Eso pode ver vostede tamén en internet. Se me permite, simplemente para... Os acordos serían así, se estamos todos... Está a Xunta de Galiza a inmediata elaboración de unha normativa reguladora das plantas de biogás e a súa implantación en Galiza. O segundo sería solicitar a ampliación de plazo, como está, salvo que houbera nova exposición pública. O terceiro sería que os servicios técnicos e xurídicos da Diputación Provincial de Ourense elaboran alegacións durante este proxecto de defensa de veciños afectados dentro das súas competencias.
que desde a Diputación non se financien, eso xa quedamos en que era tal cual, e despois solicitar a elaboración dun programa de formación e difusión por parte da Xunta de Galiza, neste caso entendo, especialmente na comarca Limia, sobre as oportunidades favorables que poden representar as pequenas plantas de biogás asociadas ao ámbito local. Pois nos dámola por aceptada nestes termos. Sí, votámoslo así, si lles parece a todos ben. Perdón, es unha emenda de informe, señor secretario. Sí, entendo que habría que votar primeiro a emenda de supresión que formula o Grupo Socialista, despois a emenda de modificación que formula o Grupo Popular, e finalmente... Finalmente o texto como queda. O texto tal cual. Vale, pois veña. Veña, a emenda do PSOE, a favor todos. Bueno, xo, a emenda nosa. Yo texto emendado. Todos a favor. Venga. Moitas gracias. No, quedou claro. Sí, esta non era tan difícil. Bueno, vamos a pasar ao turno de rogos e preguntas, que temos algunhas por escrito, a ver se somos capaces de rematalas o máis rápido posible. Se queren non lelas enteiras, non fai falta que lean, Eu contestolle, faga un resumen, digo eu, por non ponerse que lelas todas enteiras e tal, eu fago un resumen, eu contestolle. Pero bueno, empezamos na primeira que teño unha pregunta do PSOE, vale, sobre a colección etnográfica de Olegario Sotelo Blanco. É primeiro que teño por orden que me deran. Sí, non vou ler toda o que é a exposición de motivos, simplemente dicir que aí atrás fixemos unhas preguntas ao respecto desta cuestión sobre a creación do museo, e agora, pois, houve unha serie de declaracións por parte da Diputación, e simplemente, pois, nos din que aclaremos esta situación, e por eso traemos as seguintes preguntas. Pode o Goberno Provincial explicar a contradicción existente entre a afirmación de que non consta que haxa fondos da Fundación Sotelo Blanco cedidos á Deputación e a existencia verificada de pezas do museo en poder desta corporación? Despois, vámonos á segunda, xa non a leo, vou á terceira, que é importante. Vai ao Goberno Provincial retificar públicamente as manifestacións que cuestionan a credibilidade das afirmacións do señor Olegario? E a cuarta, que actuacións concretas vai desenvolver a Diputación para dar cumprimento aos compromisos adquiridos mediante o convenio asinado 11 do 17, ratificado pola Xunta de Goberno 14 do 18, así como os acordos do Pleno do 16 do 11 e do 26 do 6 do 18 respecto ao Museo Antropolóxico de Castro Caldelas, garantindo a apertura ao público, a correcta catalogación e a conservación das pezas, a localización das 3 bibliotecas desaparecidas e o respecto ao patrimonio cedido pola Fundación Sotelo Blanco. A ver se somos capaces de darlle un poquinho de orden a todo isto, que hai algunhas cuestións que convén aclarar. En primeiro lugar, efectivamente, eu contestei conforme a documentación que había aquí, e agora vou aclarar, efectivamente, conforme a documentación e o informe que me fixeron os área de cultura, o que, eu tiña recente documentado. Efectivamente, unha vez que xurde este debate, efectivamente, constatamos que efectivamente hai pezas non depositadas. Agora explicarei por qué, pero sin ningún tipo de documentación, inventario, nin nada, por ninguna das partes. Entonces, para dar resposta, indico cal é a situación xurídica ou a situación de convenios que hai, e logo, efectivamente, cal podría ser a solución, porque eu entendo que aquí é a solución. Primeiro, efectivamente, faise referencia a un convenio de 17, que é un convenio por 2 anos, prorrogable por unha que está totalmente caducado, que ninguna parte pediu a súa prórroga ou a súa renovación, co cual non temos unha base xurídica, xa que é un do 17, xa digo que en todo, no peor dos casos, estaría no 20 caducado. No mellor dos casos, prorrogando. En segundo lugar, hai un informe de valoración da colección de bens inmobles de 236 pezas feitas a principios do ano 23, feita neste caso por Manuel Mandianes Castro, pero ca finalidade de ser alugada, que é o que decíamos, non doada, ca finalidade de ser alugada a Diputación. Certificación de titularidade dos bens inmobles que lle corresponden a este museo, unha proposta sen asinar
dun contrato de aluguer con opción de compra da Fundación Sotelo Blanco a Deputación do 24 de 1 do 23, contrato sin asinar. Ese contrato que... tendo en conta o anterior, pois aparecen as seguintes cuestións. Efectivamente, no Pazo de Vilamarín están almacenadas sen ningún tipo de documentación, inventario, albarán de depósito ou calquera outra circunstancia que acredite a súa procedencia, caixas de cartón onde se pode ler escrita a man, nas súas solapas, C. Movilla, literatura C. Clavel, revista C. Clavel e biblioteca C. Sotelo, non? Estas caixas pertenecen á biblioteca xa que me indican que no Concello de Castro Caldelas non dispuñan de espacio para elas e por iso pediron que se depositaran no Pazo de Vilamarín. Se estas caixas pertenecen á biblioteca do Legario Sotelo Castro, Claudio Movilla ou Costa Clavel, na cláusula segunda do punto 3 das obrigas, neste caso, da Fundación Sotelo Blanco, sinálase que a doación destas bibliotecas é o Concello de Castro Caldelas, non a Diputación. De acordo? No Pazo de Vilamarín hai algunha outra cousa tamén, unha cadeira de montar, unha cadeira dun escritorio, bueno, algunha outra cousa elí tamén. No edificio do Concello de Castro Caldelas, coñecido como a Casa de Fariñas, están almacenadas tamén diferentes pezas, pero esta dirección, a Diputación, non ten ningún acceso libre a ese inmoble, porque esta dirección non posee chave. Cada vez que se vai a facer algún tipo de actuación ali, pídeselle ao Concello de Castro Caldelas, co cual non temos a responsabilidade, evidentemente, nun edificio deste tipo non temos a responsabilidade agora mesmo da custodia, non? Hai algunha cuestión, parece que no Museo de Viño de Ribadavia, é Xunta de Galicia, por lo tanto, non sei, non vamos a entrar. Concretamente, tamén no Concello de Castro Caldelas está o tanto de movimentos de pezas da Fundación Sotelo Blanco, tendo incluso un espazo no Toural onde se recollen as pezas, non? Ben, técnicos, isto hasta aquí un pouco a dispersión e a falta de documentación. Técnicos funcionarios da Diputación de Ourense fixeron xa 2 visitas ao centro que dispón a Fundación Olegario Sotelo en Santiago de Compostela para organizar e coordinar o traslado das pezas que lle corresponderían da cesión á Diputación se finalmente se firmara o convenio que non iba a ser, desde logo, e así os expoñemos, e eu direi logo, nos términos que les querían, da lugar con dereito a compra. Pois corresponderían a cesión á Diputación de Ourense, polo que se podría activar, é dicir, se chegáramos a un acordo, evidentemente estamos en condicións de poder facer ese traslado. Todas aquelas pezas que de algún xeito fora das canles registradas e documentadas puderon ser trasladadas da Fundación Sotelo Blanco de Santiago de Compostela a dependencias da Diputación, como acabamos de indicar, sen documentación, sen inventario ou albarán correspondente por parte da Fundación Sotelo, poden ser analizadas e postas a disposición da Fundación Sotelo Blanco para a súa reposición, se así o desexa, ao museo de origen ou establecemento dunha canle oficial, evidentemente vou facernos cargos dela, pero de acordo con unha canle oficial registrada, documentada e inventariada. De acordo? Non como hasta ahora, que está en principio porque o Castro Caldelas non ten sitio, non? Efectivamente, daqui xa hai cuestiones que pode falar xa directamente por cuestións xa directas. Esta dirección, este presidente, reuniuse con o Olegario Sotelo Blanco o día 3 de xuño deste ano, do 25. O Olegario e familia e outras persoas que viñeron con ele. E transmitimoslle efectivamente que esa proposta que non estaba asinada e que se pretendía novamente, que foi a resposta que eu dei, por iso entendo que non teño nada que rectificar, porque esa resposta que eu lle dei de que eles nos propoñían asinar un alugueiro, non unha cesión altruista, unha donación, que obriga a nos, evidentemente, de colaborar a súa musealización. Non. A proposta que se nos fixo é unha proposta de alugueiro anual con opción de dereito a compra. A opción que non está contemplada en ningún destas actuacións actuacións semellantes por parte da Deputación en ningún dos casos, se nos aconsellou por servicios xurídicos, efectivamente da mesma non aceptalo neses términos. Nos o que lle propuxemos é unha cesión ou unha donación, efectivamente, sin ningún, como se fai habitualmente, nos asumila, depositalo no museo no que xa
a Diputación fixo obras no local que ten o Concello de Castro Caldeira, nos que nos cedeu a Xunta, sendo que a Diputación fixo obras de rehabilitación, de mantemento e demais, e facelo así, e para o seu funcionamento otorgarlle unha subvención nominativa anual para gastos de funcionamento. E aí é onde estamos. De acordo? Por lo tanto, o que hai que non está documentado, se se quere recoller, se recolle, se se quere canalizar, se canaliza, pero os términos do acordo serían os que se fan en calquera acordo, é dicir, unha cesión á Diputación, ou unha donación á Diputación evidentemente xa remataría, ou terminaría de rematar a condicionamentos, que creo que está prácticamente incluso amueblado, o lugar onde está, e daría unha subvención para a súa para unha subvención nominativa para a financiación da exposición da misma. De acordo? Isto é como está. Ahora, se se insiste na cesión no alugueiro con opción de compra, pois eso, non nos lo desaconsellaron e non hai nada que non o aceptaríamos, co cual non hai ningún problema, todo o que está ali a nombre da tal, podemos recoller e leválo para onde estimen, evidentemente, acreditando a súa titularidade. De acordo? Hago o seguinte xa. Sí. Bueno, nada, respecto a esta, simplemente, pues, debido á preocupación que a pregunta que acabo de facerse, que non lo poden pasar por escrito para trasladarlle tanto ao artista como a veciñanza que tiña en quedanza neste tema, sobre todo da vila de Castro Caldelas. E a segunda pregunta, a Diputación de Ourense mantén presenza nas redes sociais, Facebook, Instagram, X e YouTube, co propósito de informar sobre as súas actividades institucionais. Determinadas publicacións de carácter institucional aparecen ocasionalmente etiquetadas ou reseñadas tamén na conta do Partido Popular de Ourense, o que suscita interrogantes sobre a separación entre comunicación institucional e comunicación partidaria. Polo exposto, o Grupo Socialista formula as seguintes preguntas. Cales son os criterios que segue a Deputación de Ourense para decidir cando unha publicación institucional nas súas redes sociais debe ser etiquetada, reseñada ou colaborada tamén na conta do Partido Popular de Ourense? Existe algún protocolo normativa interna que regula a etiquetaxe e colaboración das publicacións institucionais da Deputación en contas de partidos políticos? En caso afirmativo, cal é o seu contido e características? Terceira, considera o Goberno provincial que esta práctica respecta ao carácter institucional que deben ter as comunicacións da Deputación como Administración Pública ao servicio de toda a ciudadanía ourensa? Moitas gracias. Moi ben, pois tamén lle contesto. Isto é máis esencial. Aquí a única publicación na que se etiquetou a partidos políticos, a todos os partidos políticos con representación, foi a relativa á mesa de incendios. Están etiquetados todos. Todos. Etiquetáronse, nese caso, na finalidade de darlle unha maior difusión, se se consideraban, porque evidentemente un pode aceptar ou non a colaboración. Pero foi feita ca única finalidade de que unha mesa acordada por todos e onde é de acceso libre se pudera evidentemente dárselle maior difusión para que chegara máis xente se se consideraba. Insisto, o etiquetaxe obedeceu a ese motivo e co ánimo de chegar a máis xente. Non hai ninguna outra publicación da Deputación de Ourense na que se etiquete a ningún partido político en particular. Foi a de todos, e me remito á publicación. E despois, se terminaron ustedes, teño un ardo bloque. Sí, un ardo bloque. Bueno, vaya por adiante, que vou intentar contestar, pero vayan por adiante, que estas preguntas están... Eu lle pediría un poquinho, neste caso, de colaboración cos compañeiros da Diputación, porque nos matamos moitas veces en aras a contestar, meteronas onte fora de plazo. Entonces, bueno, pues, eu algunhas creo que llas podo contestar e ellas contesto para non andar reproducindo máis cousas. Pero estas todas foron metidas fora de plazo, vale? Entón, creo que tampouco temos tempo suficiente de facer estas preguntas, moitas das cuales son claras. Venga. Pedimos disculpas por eso. Nada. Taquillas comerciais intelixentes. As taquillas comerciais intelixentes destinadas para o comercio rural de Ourense nas comarcas de Carballiño, Allariz, Maceda, Limia e Baixa Limia continúan sen funcionar a pesar de estar instaladas. As preguntas que facemos ao respecto é cal é o motivo e cando se prevé que estén operativas. Lle daremos a resposta da área correspondiente por escrito, pero de todos modos decir que efectivamente que se realizaron, hai avances da última pregunta, realizáronse probas iniciais de funcionamento da mesma, no terceiro trimestre puxose en funcionamento o aplicativo que integrará estas taquillas.
Unha vez testado este aplicativo que enlaza as taquillas co Merkenplas de xeito interno, está previsto desenvolver unha fase piloto no último trimestre deste ano 2025 para realizar probas de xeito xeral. Para isto seleccionarase, dime, a comarca do Carballiño, pero debido a anomalías seleccionarase a comarca do Carballiño, pero debido a anomalía das taquillas retrasouse a posta en funcionamento. Unha vez dispoñamos da data de funcionamento, retomarase a reunión cos comerciantes a maior brevidade posible para poder iniciar as probas previstas durante o período de 15 a 30 días aproximadamente. O cual pasa, non? Finalizado este período, unha vez analizadas e solventadas as posibles incidencias que poidan xurdir, estenderase o funcionamento a todos os comercios locales que teñan interés en empregar estas taquillas, a vez que se indicará os períodos de probas nas taquillas instaladas no resto das comarcas, na que a día de hoxe estáse seleccionando os establecementos que participaron nelas. Correcto. De acordo? Unha información máis detallada ya dámosle por escrito. Fago a última pregunta que temos por orden, vale, que é un rogo, realmente, sobre a traumatoloxía. Facíase público recentemente que os médicos de familia terán prohibido derivar a traumatoloxía a maiores de 65 anos a partir do 1 de novembro por un protocolo dos Sergas. Rogamos que a Diputación de Ourense interpele os Sergas para reverter esta situación que se vai a dar cos maiores de Ourense. Moi ben, pois é un rogo que recollemos, pero eu seguimos dicindo o mismo, eu creo que deben facer ante a institución correspondente que é o Sergas, non? Teñen instrumentos para facelo, non obstante, trasladarémolo. Vale. Mais? Teño unha pregunta, e a maiores un rogo que nos surdiu, que si se pode contestar agora ou se pode plantexar ben, se non, pois queda para outro. A pregunta ten que ver co transporte metropolitano, porque xa pedíramos algún tipo de aclaración ao presidente da Deputación sobre a situación que se estaba dando unha vez que se reformularon as liñas do Concello de Ourense, e fixemos tamén esa mesma pregunta no Concello de Ourense para saber e intentar entender en que fase poderíamos entrar co tema do transporte metropolitano. O certo é que nos pareceron contradictorias ou polo menos que non coincidentes as explicacións do presidente da Deputación e do alcalde de Ourense. En resumidas contas, como non temos nada claro eso, despois solicitamos por escrito a convocatoria á Deputación Provincial dunha nova mesa técnico-política para a posta en marcha dese servicio metropolitano para avanzar no tema, non? Non tivemos resposta, por lo tanto as preguntas son se vai convocar esa reunión e cando. Bueno, eu creo que antes, xa lle aclaramos, pero isto eu creo que xa se aclarou no anterior pleno, ou por menos en alguna pregunta, pero, no obstante, vamos a ver. Despois da última reunión, cando houve os cambios nas liñas, efectivamente, primeiro falamos, evidentemente, nos preguntamos ao Concello de Ourense como afectaban as novas liñas ao aquel plan inicial que tiñamos. Bueno, díxonos un pouco de palabra, con algunha... por escrito non, porque tampouco se foi pedida, que en principio non afectaban sustancialmente, como moita unha e demais. Ben, logo falouse, en todo caso, quedamos de que se aclararía porque as liñas están sufrindo cambios. E como están sufrindo cambios, non sabemos se realmente van a quedar así, vai haber un cambio máis ou demais. Bueno, ese foi un plazo que quedou. Na outra parte, mandousenos a outra segunda parte, era que se nos mandou unha proposta económica sin desglosar, e que nós, en principio, non nos parecía normal, non? Entonces, o que lle pedimos, efectivamente, por un escrito que se enviou hai 8 de días, está enviado por escrito, efectivamente foi un pouco eso, que se nos contestara, xa por a mesma vía, efectivamente, cales eran, como quedaban definitivamente as liñas, e, por tanto, se aquel mapa de extensión de liñas era factible ou non, e en segundo lugar, pois que se nos aclarara o tema, que se nos disgregara ese coste que se poñía un pouco a tanto alzado, que se nos disgregara para poder evalualo, en o seu caso, evidentemente, leválo á mesa. Eu entendo que mentras non se nos conteste, al ser 2 puntos, teñamos esa documentación, tanto referente ás liñas como referente, no seu caso, ao coste, non vamos a facer nada esa reunión. Por eso non se convocou. Estamos pendientes de que o Concello nos conteste ese escrito que lle enviamos, xa digo, hai 8 días.
En todo caso, señor presidente, hai un terceiro actor de por medio, que é a Xunta de Galiza, que tamén se comprometera a reorganizar nos concellos limítrofes as rutas en función deses puntos de encontro, non? Bueno, para non entrar en máis debates, non é exactamente eso mesmo o que dixo o alcalde de Ourense, porque o alcalde de Ourense dixo que xa tiñan claro que esos puntos que iban ser 8 puntos de remate de liñas e que, por tanto, a Deputación que os tiña clarísimos. Entón, eu o que digo é, agora fíxose por escrito, será mellor agardar, reiterar a Xunta os acordos que figuraron na acta da última reunión e ter unha seguinte reunión, non digo que teña que ser xa, pero non esquecernos para telo o máis axiña posible e intentar avanzar. Estamos de acordo. Eu sigo dicindo que, efectivamente, ante esas discrepancias, nos mandamos unha comunicación escrita para que se nos conteste, pois, efectivamente, o que nos están dicindo, que creo que non habrá ningún problema, se son 8 puntos, creo que faltaba un, porque eran 9 inicialmente, se non recordo mal, e creo que faltaba unha liña que non se podría agora executar con nova liña de transportes, se non recordo mal, pero podeme equivocar nunha, Entonces, nas demais, eran esos 2 puntos. Primeiro, si son 8 ou 9 as que se siguen manteñendo ou se perde unha, por outra parte, que se nos di efectivamente o coste económico. Con eso, evidentemente, pasámoslo a Xunta de Galicia, se estamos de acordo. Se non estamos de acordo, que vamos a pasarlle a Xunta de Galicia? Se os primeiros que temos que estar de acordo somos nós. Vale, perfecto. Iremos correndo logo ahora a 500 metros a pedirlle que canto antes contesten a ese escrito. Vale. Tenos aí en frente, se queres, xa pode levar o recado. O escrito teino na... No, farémoslo nós que temos boas pernas. Un rogo ten que ver co edificio que é propiedade da Deputación na Rúa, no Concello da Rúa, que está en moi mal estado. Non sei se se fixo algunha actuación, pero, bueno, en todo caso, de non facer nada, insistir que aquel sitio está ese edificio está nunha situación moi complicada antes de que nos teñamos que tirar dos pelos. Perfecto, queda acollido. Vale? Venga. Vale, para as dúas que temos son unha por mor da Covid foron reiterados os faladoiros onde representantes dos 4 partidos con representación no pleno debatíamos sobre as accións e propostas para Ourense, dende aquela semella que xa se podían ter recuperado e que un ente público como a CBTVG, ahora a CESAG, debería estar, entre outras cousas, para facer un debate sosegado e aberto sobre as propostas do representante da ciudadanía. As preguntas son fixos algunha xestión da Deputación para recuperar os faladoiros e se foi así que a resposta recibiu. E o rogo que xa o traslado rogamos se reiteren as interlocucións precisas para recuperar estes faladoiros, porque se fixo algo non tuvo éxito, está claro. Bueno, nós temos que decir que dende, por lo menos, este equipo de goberno, esta presidencia non tiña conhecemento para nada destes faladoiros, ou faladoiros do que este fala, e nadie non lo preguntou a toda a data. A mí non me preguntou, digo, estou falando desta dirección e que nunca nos preguntou nada hasta o día da data. Entonces, bueno, pois eu non fixemos ninguna xestión hasta a toda hora. Eu, en todo caso, digo, se isto é na Compañía de Radio e Televisión de Galicia, pois que fagan a petición correspondente ali, non? Digo eu. Non obstante, trasladamos, e tampouco temos ningún problema. Vale, pero eu, dende logo, presidente, primeira noticia neste mandato, por lo menos, de que existiran este tipo de faladoiros. Eu nunca tuve ninguna... Ni nadie me ofreceu, ni nadie me reclamou. Vale. Bueno, ahora sí. Venga, queda rematado.